Moi bo día, señoras deputadas, señores deputados, e todos os que nos acompañan neste salón de plenos e os que nos siguen a través da retransmisión que se vai a realizar desta sesión plenaria ordinaria da Deputación de Ourense, que conta cunha orde do día con 21 puntos, e dado que existe quórum suficiente para o inicio do desenvolvemento da sesión, comezamos co desenvolvemento da mesma. O primeiro é a aprobación das actas das sesións anteriores correspondentes ás extraordinarias do 16 de xullo e 28 de agosto de 2019. Sí, hai que dar a palabra. Sí, señor presidente, unha cuestión de orde, simplemente. Hoxe que se celebra o Día da Folga Mundial polo Clima, nos queremos que sería caído realizar unha declaración institucional, se o ten a ben toda a corporación, en nome do que sería, neste caso, a Corporación da Deputación de Ourense, unha declaración institucional de emerxencia climática. Teño un texto que está recollido a partir de outros lugares nos que se fixeron declaracións semellantes, nomeadamente, neste caso, un texto baseado no que se fixo na Comunidade de Castela-A Mancha. Eu teño a dispor, se o secretario, se vostedes, se o mesmo, calquera outra persoa lle parece ben darlle lectura e poderlo aprobar, pois sería unha, bueno, aceptar, mellor dito, isto tampouco é... Moi ben, pois eu propoño que lle dé traslado aos voceiros dos grupos, que o estuden durante o desenvolvemento da sesión, e como remate da mesma, se procede, leeríamos como declaración institucional. Perfecto. En canto á aprobación das actas das sesións anteriores, se non hai ningún pronunciamento ou cuestión que comentar, dámolas aprobadas por unanimidade. Así é, pois moitas grazas. E o punto segundo, di a aprobación da conta xeral da Deputación Provincial do Instituto Ourensán de Desenvolvemento Económico, do Consorcio Provincial do Servizo contra Incendios e Salvamento e do Consorcio de Augas de Valdeorras correspondente ao exercicio 2018. Ten a palabra a señora interventora. Ben, coa aprobación da conta xeral líquidase o ano 2018, desde o punto de vista económico, someterase ao pleno antes do 1 de outubro, é dicir, estamos en data para que antes do 15 de outubro este en poder do Tribunal de Contas. Moitas grazas. Intervencións dos grupos. Non hai intervencións dos grupos neste punto. O Grupo Socialista pide intervir. Ten a palabra. Sí, bon día a todas e todos e moitas grazas, señor presidente. En base ao que dice a lei, conclúe a interventora no seu informe da conta xeral que esta non se debe limitar a ser un mero trámite que teñen que pasar as entidades locais para cumplir unha obriga formal de render contas e é un mecanismo que pon de manifesto a xestión realizada nos aspectos económicos, contables, financeiros e patrimonial, ademais do orzamentario. Totalmente de acordo co que dice a interventora no seu informe, a conta xeral é a radiografía final da xestión levada a cabo polo equipo de goberno e ten a función de informar, pero tamén a de control nunha doble vertente, control dos cidadáns e control dos grupos da oposición. En este caso, señor presidente, a vostedes, que presumen de ideas, de capacidade de xestión, de ir por diante, os números non os deixan quedar en bon lugar. Presentaron vostedes un orzamento inicial de 80 millóns de euros e fixeron ao longo do ano modificacións orzamentarias por valor de máis de 29 millóns de euros. En total, un orzamento final de algo máis de 110 millóns de euros. Bueno, pois só executaron vostedes 79,9 millóns de euros, é dicir, o 72% do orzamento. Non é unha bagaxe como para sacar moito peito. Miren, temos unha provincia na UBI. Fai poucos días presentouse o informe Ardán e para Ourense é demoledor. De 53 comarcas nas que dividen Galicia, clasifican as comarcas polo valor engadido bruto xerado e nos últimos 5 postos están 4 das 12 comarcas da provincia de Ourense, Viana, Baixa Limia, Terras de Tribes e Terras de Caldelas. Entre as 20 últimas hai 8 comarcas da provincia de Ourense. É un dato que saliu estes días nos medios tamén, no Oriente Ourensán, na última década perderonse 26 aulas de educación infantil, cunha reducción do profesorado de máis dun 22%. Non dou máis datos, son datos demoledores, territorio, poboación, envellecemento, índices de natalidade, emigración, etc. Esa é a situación do Ourense que está máis alá deste Ourense. E mentres, vostedes deixaron nas arcas de deputación máis de 30 millóns de euros sin executar, é dicir, un 28% do orzamento final. Que lles vou a contar que vostedes non saiban? Non me vou a estender máis nestes aspectos, pero seguro que teremos máis ocasións ao longo desta legislatura para falar deles. Para rematar, quixera apuntar uns datos tamén sobre a execución do orzamento do INORDE do ano 2018, que tamén forma parte da conta xeral.
Orzamentaron vostedes 2.555.934 euros, incluídas as modificacións orzamentarias pertinentes. Quitando os gastos de persoal e os gastos fixos, destinaron vostedes a inversión ou actividades propias da razón de ser do Instituto Ourensano de Desenvolvemento Económico 916.000 euros, é dicir, de cada 3 euros invertiron un, e os outros 2 foron para o aparato da organización. Pero se retiramos da ecuación as subvencións a concellos e a organizacións sin ánimo de lucro, o INORDE, cunha infraestructura que ten un coste de máis de 1.600.000 euros, xestionou directamente uns 600.000 euros. Para un ente que naceu para dinamizar e promocionar a nosa provincia, pobre bagaxe tamén. Tampouco dá para sacar moito peito. Dito isto, e aínda que non son os nosos presupostos nin é a nosa liquidación, o que realmente se trae a este pleno é un documento técnico elaborado polos técnicos da Casa, aos que, por certo, quero felicitar, porque sei da dificultade, complexidade e laboriosidade que implica a confección do mesmo. Polo tanto, dado que non se está a aprobar un documento político, o Grupo Socialista vámonos a abster. Moitas grazas. Moi ben, se non hai máis intervencións, sí, Grupo Popular. Perdón. Gracias, presidente. Bos días, señoras e señores deputados e demais persoas que hoxe nos están a seguir neste pleno importante para a nosa provincia. E antes de nada, permítame que, en nome propio, por suposto, do grupo que represento, que felicite a don Abel Caballero, refírome ao alcalde de Vigo, por a súa recente elección como presidente da Federación Española de Municipios e Provincias, órgano moi importante para os que creemos no municipalismo e nos gobernos provinciais, e, por suposto, ao noso presidente, don Manuel Baltar, que de novo repite como membro da Xunta de Goberno desta federación, xuntamente con outro presidente ou presidenta, non recordo agora, da provincia de Palencia. Tan só dos presidentes da Diputación, un é o de Ourense. Nora vou aos dous, espero que o seu vou facer na defensa dos intereses dos municipios e dos gobernos provinciais sea productivo para Galicia, especialmente para Ourense. Nora vou aos dous. E dito isto, o tema que nos ocupa, que non tiña pensado intervir, pero visto, como se di, o speech de don Ourentino, que algo lle deberon decir, que tiña que decir algo, e ao final acabou dicindo que isto é un documento técnico, non é outra cousa, elaborado por os técnicos, os que felicitou eu tamén, e a súa labor. E quero recordarlle que esta conta xeral foi dictaminada no seu momento por a Comisión Informativa correspondente, foi publicada como é menester 15 días e 8 máis para presentar alegacións, suxerencias e demais, nada se presentou nin por o seu grupo nin por ninguén. Entón, sorpréndeme a que veña hoxe pois, a falar de execución presupuestaria e de todo iso, que aconsellolle, permítame que yo diga así, que de paso que felicita aos técnicos lle pregunte por cales son as razóns deses porcentaxes de execución aos que este se referiu, que non vou entrar aquí porque non se trata do debate para iso. E dito isto, pois sí, é a nosa conta xeral, por suposto, e, como tal, a dictaminamos favorable no seu momento, conta cos informes favorables dos técnicos, como non podía ser de outro xeito, e, por suposto, que a vamos a aprobar. Nada máis. Moitas gracias. Moi ben, pois se non hai máis intervencións, sométese a votación este segundo punto, aprobación da conta xeral da Deputación, do Instituto Ourensán de Desenvolvemento Económico, do Consorcio Provincial do Servizo contra Incendios e Salvamento e do Consorcio de Augas de Valdeorras correspondente ao exercicio 2018. Votos a favor? Votos en contra? Non hai. Abstencións? Queda aprobada. Moitas grazas. Pasamos ao punto 3, que é a delegación na Deputación Provincial do exercicio das competencias de recadación en vía executiva da taxa pola limpeza de terreos e soares, da taxa pola subministración de auga e do imposto sobre construcións, instalacións e obras do municipio de Celle. Ten a palabra o señor secretario. Bo día a todos e a todas. Doulle lectura ao ditame da Comisión Informativa de Facenda e Economía en relación con este asunto. Nesta comisión, co voto favorable do Grupo Popular e da Democracia Ourensana e as abstencións do Grupo Socialista, do Bloque Nacionalista Galego, de Ciudadanos, Partido da Ciudadanía, ditaminouse favorablemente a adopción por parte do Pleno o seguinte acordo. Aceptar a delegación de competencias efectuada polo Concello de Celle a favor da Deputación Provincial mediante acordo de 28 de abril de 2019 para a recadación executiva da taxa pola limpeza de terreos e solares, da taxa pola subministración de auga e do imposto sobre construcións, instalacións e obras nas condicións recollidas no acordo de delegación do Concello de Celle
sendo, en todo caso, de aplicación as seguintes condicións xerais. En primeiro lugar, o contido da delegación abranguerá o exercicio de todas as facultades necesarias para a realización da recadación en vía executiva, ditando todos os actos administrativos necesarios para a xestión dos ditos procedementos, incluída a emisión da providencia de constrinximento e a resolución dos recursos administrativos contra os actos de recadación executiva. En segundo lugar, para o exercicio da competencia delegada, o Concello deberá remitir as oportunas certificacións de descuberto do tributo ao que se refira. En terceiro lugar, a taxa a satisfacer polo Concello pola prestación do servicio de recadación en vía executiva será o 100% da recarga de constrinximento que debe pagar o devedor tributario, conforme establecido no artigo 6b da Ordenanza Fiscal Reguladora da taxa de prestación dos servicios de xestión, inspección e recadación da Deputación, e a Deputación deducirá da transferencia do importe recadado a cantidade correspondente á taxa liquidada, sen prexuízo da súa notificación na forma prevista no artigo 9 da Ordenanza Fiscal. A presente delegación, por último, estará vixente a partir do día seguinte da súa publicación no Boletín Oficial da Provincia durante un prazo de 4 anos, prorrogándose tácitamente por períodos de 4 anos e ningunha das partes amosa expresamente a súa vontade en contra, comunicando a outra cunha antelación non inferior a 6 meses á data sinalada ou a de calquera dos períodos de prórroga. Moitas gracias. Alguna intervención? Se non hai, entón, sométese a votación esta delegación de competencias. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada. Moitas grazas. Pasamos ao punto 4, que di expediente de modificación dos créditos orzamentarios e das bases de execución do orzamento do exercicio 2019 mediante suplementos de crédito e créditos extraordinarios número 4/2019. Ten a palabra a señora interventora. Ben, a modificación de créditos extraordinarios e suplementos de crédito por 8.593.000 euros responde ao que na memoria está explicitado e, ademais, no informe da intervención, onde se detallan unha a unha as subvencións nominativas e as modificacións orzamentarias de cada unha das aplicacións orzamentarias. Moitas grazas. Intervención dos grupos. Cidadáns, ten a palabra. Bos días a todos. Moitas gracias, presidente. En primeiro lugar, tamén estender esas felicitacións do compañeiro do Partido Popular Plácido, tanto ao alcalde de Vigo como ao presidente da Deputación de Ourense. Dende logo, é un honor, seguramente para eles, poder estar na Federación Española de Municipios e Provincias, e para nós, como deputados, sexamos ou non do mesmo partido, tamén debemos recoñecer ese posto na Federación Española. En canto ao tema da modificación de créditos de 8.593.000 euros, como xa dixe na comisión informativa, Ciudadanos entende a necesidade de que teña que existir subvencións nominativas, non? Logo está canto é o porcentaxe do diñeiro do orzamento que se pode repartir de maneira nominativa. Polo que eu puiden ver, me alegrei ao recibir a documentación, posto que vin unha necesidade pendiente que había coa asociación por el Estea, cos cales estuve reunida por petición deles, e tamén, lóxicamente, ver axudas como 40.000 euros para comprar unha furgoneta para a asociación Asfaval, que tamén era moi necesaria. Polo tanto, eu concordo en que ten que existir subvencións nominativas. Creo recordar ou contar que en total repartuse a 71 concellos dos 91 menores de 20.000 habitantes. O que agardo é que teña ben o grupo de goberno, tanto Democracia Ourensana como Partido Popular, que nas vindeiras modificacións de créditos, por se atenda as necesidades de outros concellos que teñen proxectos encima da mesa e que non se atenderon nesta modificación de créditos. Xa adianto que o meu voto vai a ser a abstención. Moitas grazas. Benega, ten a palabra. Sí, bo día a todos e a todas. Prometín ser breve, así que vou non ser. Respecto á modificación orzamentaria de 8.593.994 euros que ven prevista para hoxe, vou lles ler o que se aprobou neste salón de plenos os días 25 de setembro e 29 de decembro de 2015, no que ten que ver ca Ordenanza Xeral de Subvencións da Diputación Provincial de Ourense e o Plan Estratégico de Subvencións da Diputación Provincial de Ourense do INORDE para o período 2016-2019. Evidentemente non as vou a ler completas, senón simplemente uns pequenos parágrafos que me gustaría destacar. No tocante a Ordenanza Xeral de Subvencións da Diputación Provincial de Ourense, o artigo 6, procedimento de concesión de subvencións.
A Deputación Provincial e os seus entes públicos dependentes tramitarán e concederán as subvencións exclusivamente a través dos seguintes procedementos. Apartado A. O procedimento de concorrencia competitiva, que será o procedimento ordinario de concesión. Dio aquí. A partir de aí, vou a irme ao Plan Estratégico de Subvencións da Deputación Provincial de Ourense, aprobado por este Pleno, que no apartado 2b di así: xa que logo os principios xerais en que se concretará a acción de fomento desta administración serán principalmente os seguintes: igualdade, entendida como a non discriminación ou marxinación de cidadáns, administración ou sectores; solidaridade, entendendo a acción social como expresión da xusticia social, a redistribución e a actuación dos recursos de forma equitativa e a discriminación positiva; transparencia, como a vontade desta Diputación por ter informados os cidadáns e entidades locais das súas políticas de axudas e subvencións e de asignación dos recursos públicos; garantía de bo funcionamento, regulando os requisitos, baremos obxectivos, competencias, mecanismos de participación e de control e avaliación e control das subvencións concedidas. E se me vou a páxina 4 do BOP de Ourense do 5 de febreiro de 2016, onde aparece publicada este plan provincial, tamén di así: o punto primeiro, Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos municipais e da rede viaria provincial. A través deste plan canalizaránse a maior parte das subvencións destinadas a investimentos municipais relacionados cos servizos mínimos obrigatorios establecidos no artigo 26 da Lei de Bases de Réxime Local, así como as subvencións para investimentos relacionados con outros servizos municipais. Ademais, o plan, se así se acorda, preverá a posibilidade de que os concellos, en situación de insuficiencia orzamentaria, destinen parte da subvención a amortización da súa débeda ou os gastos correntes relacionados cos servizos mínimos obrigatorios. Non sei se fai falta que diga moito máis. No apartado 8, donde fai referencia ás subvencións nominativas a concellos para o cofinanciamento de investimentos municipais, aparece a seguinte referencia: con esta liña prevese acoller determinadas demandas que non teñan encaixe noutras liñas ou formas de financiamento. Voulle facer un pequeno resumen do que vamos a aprobar hoxe, porque seguramente se vai a aprobar. Datos do Concello da provincia de Ourense inferiores a 20.000 habitantes, con menos de 20.000 habitantes, 91 concellos. 31 deles gobernados por PSOE, BNG ou independentes. Nesta modificación orzamentaria, 18 non reciben absolutamente nada. 59 gobernados polo PP. Hai 3 que non reciben. O 54% da poboación recibe o 14% das axudas. O 46% da poboación recibe o 94% das axudas. Non sei se isto se corresponde co espírito da ordenanza e do plan estratégico que acabo de ler. Sinceramente, parecen incompatibles. Poderíamos tamén falar de outras subvencións, como as acollidas a fomento do deporte. Mentras distintas institucións desta provincia levan o traballo farragoso de solicitar polo cauce de concurrencia competitiva para obter 1.000 euros, outras teñen a fortuna de ser tocadas pola man dos deuses e conseguir todas partidas superiores aos 3.000 euros. Ven nesta modificación. Ou os 150.000 euros para ampliar unha residencia da Fundación Sarrosendo, ou os 270.000 para convenios coa Xunta de Galiza. Entendo que isto é para, efectivamente, para tractores desbrozadoras e cousas así, pero é curioso porque despois aparecen tractores desbrozadoras tamén directamente para os concellos, en algún caso. Ou os 300.000 euros para os lobos e cordeiros, bo título para o que estamos a falar. Aquí sei que hai lobos e cordeiros. Para sair nos títulos de crédito, se hai sorte. Bueno, hai unha que me parece, decía eu, nunhas manifestacións que fixen os medios escandalosas. Hai unha que é unha innovación total do proceso administrativo. Voulle a ler. Con cargo a aplicación orzamentaria 450-12/76601
sei que é o Concello de Xinzo de Limia, pero, aínda que sea un concello agora mesmo gobernado polo Partido Socialista, non deixa de ser singular. Cooperación provincial a concellos subvencións. Prevíase unha subvención nominativa nos orzamentos da Diputación Provincial de Ourense do exercicio 2019 ao Concello de Xinzo de Limia para a zona deportiva en Alameda Outoral, por importe de 35.000 euros. En base á solicitude telefónica do día 6 de setembro de 2019 polo Concello de Xinzo, proponse o cambio de finalidade da subvención. O sea, unha chamada telefónica vale para mudar un proceso administrativo. É algo a ter en conta. Visto anteriormente reflexado, e como xa se fixo no seu momento o Gerardo, o deputado provincial do Partido Socialista, que solicitaba unha velación de todas as subvencións nominativas cando foran solicitadas, e eu solicitei a maiores o proceso administrativo que conlevaban, posto que supoño que haberá un proceso administrativo para cada unha delas, solicito formalmente aos servizos de Secretaría da Diputación Provincial un informe sobre o cumprimento do Plan Estratégico de Subvencións, a Ordenanza Xeral de Subvencións da Diputación Provincial de Ourense e a Lei 38/2003 Xeral de Subvencións e a 9/2007 de Subvencións de Galiza, así como o Real Decreto 887/2006, Regulamento da Lei Xeral de Subvencións. Prego os respaldos do resto dos grupos da oposición, singularmente do Partido Socialista, xa que isto dará como resultado a suma de máis dun terzo dos diputados deste pleno e, polo tanto, a obrigatoriedade de emisión deste informe. Esta petición, por suposto, tamén a farei no apartado dos presupostos de 2020. E atendendo o que reflexan as normas ás que facía mención anteriormente, gustaríame que dito informe se entregara aos grupos a maior brevidade posible e, conforme a él e os criterios que se desprenden da citada normativa, se replanteen os criterios de reparto e se constituya, como xa solicitei na Xunta de Portavoces, unha comisión que regule un novo sistema de cooperación entre a Diputación e os concellos da provincia, incrementando os infradotados plans de cooperación provincial co remanente de tesourería e conquerindo un mínimo de 25 millóns de euros para a cooperación concellos-diputación que permitan aos concellos ser maiores de idade para decidir as súas actuacións. Nada máis e moitas grazas. Moi ben, Democracia Orensana. Non fai uso do seu turno. Grupo Socialista. Moi ben, moi bo día a todos e a todas. Vaya por diante o compañeiro do BNG que, dende logo, a petición que lle fai ao Grupo Socialista para solicitar ese informe que conte con nós, dende logo. Non vai haber ningún tipo de problema. Entre outras cousas, porque nós temos un pensamento similar ou prácticamente o mesmo, porque a verdade é que isto, aínda que semella que sempre é o mesmo debate, porque eu xa asistín aquí a multitude de debates neste mesmo eido, pois a verdade é que cada día é máis escandaloso, non? Ademais, leo o compañeiro do BNG algo que para nós creo que é fundamental, é que, aínda que o Grupo Socialista está en contra de judicializar a política, eu creo que probablemente chegou o momento de que isto ocurra. E digo porque o que acaba de ler é o motivo suficiente para que isto se leve á xusticia. O que acaba de ler o compañeiro é totalmente en contra do que é un reparto equitativo ou en contra do que significan as subvencións nominativas ou facer modificacións orzamentarias que son extraordinarias por motivos obvios. E isto non son nin motivos obvios, nin son extraordinarias, son cacicadas. E, polo tanto, as cacicadas hai que denuncialas. O temos dito por activa e por pasiva, pero é que, ademais, estamos fondamente preocupados. Estamos fondamente preocupados por unha situación. Todo o mundo sabe que o señor presidente ten como número fetiche o número 7, e incluso aquí se ten cuadrado orzamentos, modificacións e demais con ese número. Pero, bueno, hoxe xa vamos no número 8,5, que digo eu, se este señor xa se lle ocurre algún día que o número fetiche sexa o 100, porque, claro, non chegaremos ao mellor a ter 100 millóns de orzamento para, mellor dito, de remanente para facer estas modificacións, pero se os chegamos a ter, líbreme Deus destas cousas, non? Pode parecer unha broma, pero é que a broma é o que vostedes fan sistemáticamente. Despois estou
Tamén bastante preocupado porque o señor portavoz do Partido Popular, que representa precisamente o contrario que son as formas de facer política, non vostede, senón vostede é a representación do que ocorre nesta Diputación. Vostede é o portavoz do Partido Popular e, polo tanto, era o que máis recibía sempre destas modificacións. Estou preocupado porque o señor Plácido perdeu o primeiro posto. E depois lle explicarei por qué. Porque Avión xa o supera a vostede, aínda que ora non este aquí Antonio. Seguramente o pago porque non este aquí, este é o novo alcalde de Ribadavia. Seguramente ese o pago, non? É moi probable, porque vostedes semellan sempre facer ese tipo de pagos aos servicios prestados, non? Sí, damoslle a cabeza, pero a realidade son os números. Entón, isto que tiña que ser unha cuestión extraordinaria, que nadie nega, que ten que haber unha discrecionalidade a veces por o señor presidente ou por o grupo de goberno para facer fronte a certas cuestións, como digo, extraordinarias ou que non se prevén, pois é xusto o contrario nesta casa. Ademais, vamos a ser serios. Vamos a ser serios. Vostedes hoxe é a contradición do non goberno, dun goberno malo, dun goberno cacique, dun goberno que fai o contrario ao que é un bo goberno. E voulles decir por qué. Vostedes hoxe, que alardean sistemáticamente de traer os orzamentos en setembro e de ser os primeiros, porque o único que buscan é que ese señor que está aí, impasible como sempre, busca o titular de que en setembro somos a primeira corporación provincial que aprobamos os orzamentos, de que nos vale? Se o mismo día que facemos isto para sacar ese titular, traemos unha modificación do ano anterior de 8,5 millóns de euros. E sei o que me vai respostar o portavoz do Partido Popular. Vai a decir que non o fixeron antes das eleccións. Claro, antes das eleccións o venderon. O venderon, sí, foron vendendo os alcaldes ou aqueles que lles interesaba. E agora, aqueles que resultaron non beneficiados nas eleccións e que perderon o goberno do seu signo político, pois xa non lle damos o que lle habíamos prometido. E iso tamén é demostrable. Outra cacicada máis. E, polo tanto, isto non vai de que o señor Plácido sexa do Partido Popular e sexa o portavoz. E o señor, que aínda que non este aquí, alcalde de Verín, como non é do Partido Popular, leve 0 euros e Muiños leve a cantidade de 337 euros, ou 337.000, perdón, se foran 337, non? Entón, eso é un escándalo, porque estamos falando de a vila que ten máis habitantes desta provincia, se non estou errado, e, polo tanto, sí, creo que sí, se non é, será Carballiño, que, non, Barco creo que non, polo que me dixo o compañeiro. En todo caso, é igual, porque, mire, é Barbadás, é Celanova, porque, ora, claro, Celanova non ten goberno do Partido Popular, e despois diremos algunha outra cousa, que supoño que o meu compañeiro dirá nos propios orzamentos. Pero a radiografía desto todo se plasma no seguinte. Miren, porque donde hai papéis e números, como dice outro, calan bocas. O que recibe é que isto é así. O que recibe os concellos do Partido Popular nesta modificación son 6.720.000 euros. O Partido Socialista, os gobernos que teñen a desgracia para esta casa de ter un goberno, non para os ciudadanos, pero sí para esta casa, de ter un goberno dun alcalde do Partido Socialista, 662.000. Do BNG, querido compañeiro, 81.000 euros. 81.000 euros. E independentes 133.000. Esta é unha radiografía bastante lamentable, pero se vamos aos datos, ademais por número de habitantes, que é o que decía antes, por eso nós insistimos no do plan único, claro, a cada habitante de concellos gobernados por o Partido Popular lle corresponden 73 euros por habitante. A cada
habitante que goberna un regidor do Partido Socialista lle corresponden 14. E os do BNG lle corresponden 20, porque evidentemente son menos concellos. Pero isto, como digo, é un escándalo. E é motivo, señor Caride, é motivo, digo a vostede porque evidentemente entende xudicialmente moito máis que a min, é motivo de unha denuncia. E creo que vostedes que viñeron aquí a cambiálo todo, viñeron a cambiálo para peor. Porque esta modificación é a máis escandalosa dende que eu estou aquí, e mire que levo tempo. Por lo tanto, vostedes non aportaron nada novo. O único que fixeron é aportar o sustento de algo vello e que ainda encima se está facendo moito peor que a nunca. Por qué? Porque teñen o sustento de quen os están parando nesas cacicadas. Por lo tanto, para nós, xa digo, é un escándalo e podíamos entrar en moitas outras cuestións. O temos dito moitas veces. Hai fundacións que a mellor fan servicio á cidadanía, pero hai moitas outras. Pero sempre son beneficiadas as mesmas. Nos propoñemos que ao mellor aquí se cree unha especie de carnet ou de tarxeta ou chámenlle como queiran para que as persoas que teñen que pagar por entrar na Fundación San Rosendo, porque hasta donde eu sei pagan, e pagan bastante, pois que teñan o beneficio tamén do que lle damos entre todos, porque nesta casa estamos lle dando sistemáticamente, e polo tanto, hoxe son 400.000, compañeiro do BNA, pero aquí xa se ten asistido ao que non está escrito. Eso sí, sempre en concellos do Partido Popular, nunca en concellos de outro signo político. Por tanto, vostedes non poden decir o contrario, ainda que ora defendan o indefendible, que seguramente o van a facer, e eu os vou escoitar moi atentos, a ver se desta vez me sorprenden e teñen uns argumentos, o señor Plácido dalle risa, diferentes aos que utilizan sempre, non? Xa sei que me vai dicir que fixeron un gran exercicio económico e por eso se pode facer isto. Non, si é todo o contrario. Si o fixeron moi mal, porque si fan un orzamento en setembro e quedan cartos para facer isto e sempre o fan, así, por que? Porque aprobamos uns orzamentos que son papel mollado, quedamos ben ante certos sectores, non o gastamos e despois repartimos a dedo o que sobra, e sobra sempre, cada ano vai sobrando máis, porque o máis importante é que sobre máis para repartilo de forma caciquil. E esa é a realidade, e non hai outra. E, polo tanto, como o debate non se gaña ao levantar a man despois, porque, evidentemente, vostedes, sustentados por outro grupo que viña aquí a cambiar todo isto e non o cambia, pois, evidentemente, teremos que cambiar noutros lugares, porque vostedes van a levantar a man co apoio de Democracia Ourensán e van seguir a facendo as mesmas cacicadas sistemáticamente, ano tras ano, día tras día e mes tras mes. Por que? E remato xa, porque seguramente no ano 18 se fixo en marzo, se non recordo mal, a primeira modificación. Pero no ano 17 xa se fixo en xaneiro. Creo recordar, Elvira. Por lo tanto, eu non sei para que vimos a aprobar un orzamento en setembro. Volvo a insistir, é que é un tema moi importante. E, por suposto, eses informes que nós vamos a apoiar para que se pidan van a aclarar cousas. Van a aclarar cousas para que aconteza o que teña que acontecer. E despois, seguramente, se nos acuse de judicializar a política, de non sei que, en fin, do que vostedes acostuman a facer cando non teñen razón. Pero a realidade é que, volvo a insistir, os nenos, as nenas, os homes, mulleres, persoas maiores, de todos os concellos desta provincia, teñen os mesmos dereitos, voten a quen voten. E non pode ser que vostedes lle usurpen esos dereitos ás persoas que non votan ao Partido Popular. E o fan sistemáticamente. E iso é un delito.
e non se pode permitir. De momento, nada máis e moitas gracias. Grupo Popular ten a palabra. Gracias, presidente. Antes, nunha reunión previa con os meus compañeros, decía que casi podíamos pôr un audio e os que levamos aquí algún tempo, como dice o señor Gómez Pérez, pois claro, casi nos repetimos. Cada un ten o seu discurso e, evidentemente, eu entendo que sea así. E antes de empezar o meu argumentario propio, ya nome do grupo, evidentemente, señor Varela, a verdade é que me deu a entender que vostedes non cogobernan en Xinzo, porque dixo gobernado por o Partido Socialista, digo, se xa empezan a ter problemas ou non, non sei, sorpréndame. Non, todavía non. Bien, alégrome, que eu alégrome por os veciños de Xinzo, para que haxa un goberno unido e que iso redundará en beneficio dos cidadáns, o que eu me sinto moi unido tamén. Que sexa así. E iso da chamada telefónica xa ve que malignos somos. Xa ve que malignos somos. Supoño que a señora alcaldesa o agradecería. E, por certo, me recordaban aquí que en algún momento fixeron vostedes do Concello onde é concelleiro. Recorde. Xa que hai que acordarse de todo, do malo, do bo e do regular, de todo. E non só do malo. E logo, pois, sorpréndeme unha vez máis que aquí se fale de muiños. Eu estou moi agradecido a todos porque hai que falar sempre de muiños. A verdade é que aquí alábame moito, e logo alá no meu concello, pois dice o seu representante. Por certo, quero lle recordar que despois de moitos anos todavía sigue sendo militante do Partido Popular. A ver se algún día lle aconsellan que cambie, porque sigue sendo militante do partido, despois dun mandato e medio. Pero, bueno, ele sabrá, e vostedes tamén, que se lles vale todo, non? E allí dicen que non fago nada. Entonces, a ver se se poñen de acordo e, por lo menos, aproximan o discurso. Ya non digo que sea igual, pero que o aproximen. E logo tamén me sorprende, señor Gómez Pérez, que siga identificando a poboación co goberno ou co color político do goberno de cada concello. É dicir, en Ribadavia gobernase para todos, en Muiños para todos, en Xinzo para todos e en Verín tamén. Ou acaso as inversións que facemos nos concellos só son para quen nos vota? Serán para todos, digo eu. Eu, cando vou a Ribadavia, disfruto de algo que se fixo na súa época. E usted, cando ven a Muiños, tamén. Digo eu. Pero, bueno, que manía, non? Pero, bueno, hai que soster o discurso. E eu xa vou a falar das nominativas, pero parece que dan aquí que non executamos o 100% do presuposto querendo facelo para logo ter un remanente e poder distribuílo. Hombre, mire usted, logo vamos a falar do presuposto do ano 20 e van subvencións nominativas. É dicir, o que facemos agora podemos facer despois. Non sei a que se refiren vostedes. E os que teñen experiencia de goberno deben saber, e o direi tamén, que executar o presuposto ao 100% é totalmente imposible. E menos se se aproban os presupostos cando hai que aprobalos, antes de, e non como algúns concellos que os prorrogan eternamente ou os aproban a fin de ano. Pero, bueno, iso é un apunte. E o que nos ocupa, é evidente que traemos hoxe aquí este expediente, un máis, consistente na autorización dos suplementos de crédito e concesión de créditos extraordinarios por importe de casi 8,6 millóns de euros financiados mediante os recursos procedentes do remanente de tesorería do ano 18, como aquí xa se dixo unha e outra vez, para gastos xerais. Compre lembrar, unha vez máis, e o teño que facer, que liquidamos o orzamento do ano 18 cun remanente de tesorería de 24,5 millóns de euros, o máis grande da historia desta Deputación Provincial. Algo teremos que ver, aunque para algúns iso é horrible. Este resultado de tesourería, para nós, é a clara consecuencia dunha xestión seria, rigurosa, eu diría que impecable, que deixa a esta institución en moi boa situación financeira. Se vostedes, algúns si o deberían ter, tivesen unha ampla experiencia de xestión, saberían que é prácticamente imposible, e me sorprende que algún alcalde ou exalcalde o diga, é prácticamente imposible cumprir o 100% dun orzamento. De aí este remanente de tesourería que, seguindo con esa rigurosa xestión a que me refiro, nos permite colaborar financeiramente con máis proxectos e servizos en toda a provincia. E digo en toda a provincia porque nós, lonxe de localismos, temos unha visión integral de provincia. Parece ser que aí non coincidimos nada, polo menos nos discursos. No pasado mes de marzo, no mandato anterior, xa trouxemos a este pleno, xa se dixo aquí, unha primeira modificación de crédito por un importe superior aos 8,3 millóns de euros,
onde, sen dúbida, destacaba unha partida de 2 millóns de euros destinada ao Plan de Mellora de Estradas de titularidade provincial, por certo, dobrando a cantidade nun principio asignada para ese fin. Unha primeira modificación de créditos que, como unha proba máis da nosa rigorosidade, non incluía a ningún concello, a Agás, Vilamartín de Valdeorras, curioso, a petición, aunque eu sei por qué, a vostedes tamén, a petición de Petín para unha finalidade moi concreta. E non incluímos a ningún concello por estar ás portas dunhas eleccións locais, as verdadeiramente próximas aos cidadáns. Non lle bote vostedes a malicia, senón terei que decir aquilo de palos e no remas, señor Gómez Pérez. Se o hubiéramos aprobado éramos malignos e como non o aprobamos somos tamén. Entón dígame como había que facer, que seguro que mo di. Evitando así calquera lectura interesada, partidista e electoralista do gran traballo que estaba a facer o grupo de goberno. Xa ven vostedes, a nós non nos deu por aquilo dos plenos sociais, a outros sí lles deu por os venres sociais. A verdade é que, teño que reconocelo, somos algo pardillos. En todo caso, o que somos é rigurosos e serios. O entendan ou non. E agora casi nos volven a chaflar este novo trámite convocando novas eleccións. O fixo o presidente de todos, o seu secretario xeral. Aínda que os grupos do Partido Popular e Democracia Ourensana, agora sí, estimamos que urxe responder ás demandas e peticións que chegan tanto ao presidente da Diputación como aos deputados, peticións que, por certo, son valoradas e priorizadas, analizando as súas posibilidades económicas e técnicas. Os case 8,6 millóns de euros que presentamos agora ao Pleno divídense, e teño que dicilo para información de todos, incluso dos que nos escoitan e nos están vendo, divídense, como digo, en suplementos de crédito con 7,2 millóns de euros para gastos de investimento en subvencións a concellos, reparación de vías municipais, actividades culturais e recreativas e adquisición de patrimonio cultural, e tamén acción social e participación veciñal. As subvencións a concellos acaparan a contía máis elevada, casi 6,7 millóns de euros a repartir entre 69 concellos e tamén a entidade local menor de Verán. Concellos, por certo, de todos os colores políticos, de todos. De xeito, diríalle, señor Gómez Pérez, non perda nin vostede, nin os seus compañeiros tempo nos mesmos e manidos argumentos de sempre. Como dixen hai un momento, nesta casa recíbese a todos os alcaldes e alcaldesas, a todos que queren vir, sen distinción, para escoitar as súas necesidades e dentro das posibilidades económicas e técnicas tratar de ofrecerlles algunha resposta. Mire se se escoita a todos que hasta os escoitamos telefónicamente, señor Varela. Se aquí non hai máis concellos dos que estén gobernados por vostedes, tampouco os hai do Partido Popular, xa se dixo aquí, teñan por seguro que tamén será porque non tiveron a ben solicitar a colaboración da Diputación Provincial, ben en persoa ou ben por escrito. Algúns políticos, e isto conviña que o tuvéramos todos en conta, algúns políticos aínda non se enteraron de que o orgullo non mestura ben co benestar da veciñanza. A ver se o pomos en práctica. Engadir tamén que neste capítulo de suplementos de crédito para gastos correntes destínanse 751.000 euros distribuídos en cooperación cos concellos, fomento do deporte, desenvolvemento empresarial, actividades recreativas e culturais e acción social, ademais, en pequena cuantía, de retribucións básicas. No tocante aos créditos extraordinarios, consígnanse 256.000 euros para gastos de investimento en medio rural, cooperación provincial e fomento do deporte, mentras os gastos correntes contan cunha partida específica de 200.000 euros para colaborar ca Universidade de Vigo. Precisamente este é un dos créditos extraordinarios máis destacados dos que figuran neste expediente, que, por certo, son aqueles que non se poden demorar ao exercicio seguinte e non existe no orzamento crédito adecuado para eles. Como dicía, os créditos extraordinarios máis destacados son 5 convenios coa Xunta de Galicia con concellos, 4 deles para a adquisición de tractores desbrozadoras, como dixo o señor Varela, 170.000 euros, adiántolles que o ano que ven haberá outro, e outro para a redacción de plans de emerxencia pola seca, que, como saben,
a Xunta de Galicia publicou unha orde fai uns meses para que os concellos pudéramos redactar plans de emerxencia pola seca. Evidentemente, houbo poucos que o solicitaran, e digo poucos, non sei se porque era o verán ou porque houbo despiste, e logo se critica que non nos axudan e hai que fazer os deberes a tempo. Adiantolles que, sí, como me dice que o meu compañeiro, van a publicar outra orde, pero a Diputación consigna 100.000 euros no ánimo de estar aí para tratar de colaborar na porcentaxe que teñan que aportar os concellos que decidan facer estes plans de emerxencia. Teño que destacar tamén que entre a Universidade de Vigo e a Deputación Provincial de Ourense existe un compromiso para o desenvolvemento do Observatorio do Medio Rural na provincia de Ourense por un importe de 150.000 euros, ademais de outros 50.000 para a DER Localis, cantidade destinada á organización do Congreso Nacional sobre a Administración Local para informes sobre corporacións locais e Observatorio Integral dos Concellos e Deputacións. Para actividades culturais e recreativas e outras subvencións a empresas privadas, concédese a cantidade de casi 102.000 euros a la región para a divulgación cultural dos foros que organiza este grupo de comunicación e que, digan o que digan, son de especial relevancia e importancia para a nosa provincia. E, por último, indicar que nos vixentes orzamentos non existía crédito para o Consorcio da Ribeira Sacra e, polo tanto, consideramos que debemos dotar con 25.000 euros a partida destinada a ese fin, dada, creo que non o podemos discutir, a enorme importancia estratégica que ten a Ribeira Sacra para o turismo na nosa provincia. En resumen, esta é a proposta do Goberno provincial, na que, na medida do posible, tamén non hai que dicir, atendemos todas as peticións recibidas, ou casi todas, unha vez valorada, iso sí, a súa viabilidade económica e tamén, como non, a súa viabilidade xurídica e económica. E isto, de momento, é o que lles teño que dicir. Nada máis, moitas gracias. Segunda quenda de intervencións. Cidadáns, ten a palabra. Moitas grazas. Nada, simplemente, como xa dixen no apartado anterior, a veces eu creo que xa entramos a discutir outra vez o tema de si municipalismo ou provincialismo, non? Ao ser deputados provinciais e deputadas provinciais entendemos que respetamos unha institución como é a Deputación e, polo tanto, nós non temos aquí o modelo portugués, que os fondos estatais van directamente aos concellos e os xestionan directamente. Un concello como de Montalegre que xestiona un presuposto, un orzamento de 24 millóns de euros para 12.000 habitantes, non? Estamos noutro modelo completamente distinto, sería xa a nivel estatal, si hai outros partidos que consideran que deben existir outro tipo de normas ou de modelos de financiación ou de estructuras políticas, estructuras institucionais que poidan estar no medio entre os concellos e o Estado ou non estalo, non? Creo que esa discusión non é para ter nesta institución e, aparte, entendo que calquera que estamos aquí sentados é porque entendemos que respetamos a institución. Xa o dixe no antes, a Plácido lle saen 69 concellos, a mí me saían 71, por aí anda a cousa, non? Sí que é verdade que hai concellos de todas as cores. Eu lle pregunto ao concelleiro do Carballiño si está contento coas axudas que van nesta modificación orzamentaria, incluso aos compañeiros do Barco de Valdeorras, a alcaldesa de onde son eu concelleira de Xinzo de Limia, do diñeiro que se aporta, e, sobre todo, todas aquelas asociacións sociais e culturais que van a recibir diñeiro, sí, de maneira nominativa, pero entendo que moi necesario e moi urxente. Como xa dixen tamén na miña toma de palabra anterior, considero que quedaron 20 concellos nos que non recibiron ningún tipo de axuda e entendo a obrigatoriedade do grupo de goberno de asistir a eses 20 concellos nos vindeiros meses e poder levar a cabo esos proxectos que sei, por exemplo, o Concello de Allariz, que ten proxectos enriba da mesa do presidente da Diputación, estou segura de que terá ben a retomalos e leválos a cabo próximamente. O mesmo que dixen a xente, o meu voto vai ser a abstención porque entendo que hai que ser coherentes en política e así vai a ser o meu voto. Moitas gracias e nada máis. BNG, ten a palabra, cando queira. Bueno, pois a verdade é que vostede fixe unha velación exhaustiva de cara onde iban os fondos, pero
agardaba que me respostara a proposta que trasladei da Ordenanza Xeral de Subvencións e do Plan Estratégico de Subvencións. Debe estar ben o que dixen, porque sobre eso non fixo mención. E a partir de aí é que pouco hai que falar, porque evidentemente a institución provincial non debería de incumprir as propias normas que se dá a si mesma. Ese case incumpre, porque sinceramente, se con esta liña de subvencións nominativas di aquí, con esta liña prevese acoller determinadas demandas que non teñan encaixe noutras liñas ou formas de financiamento. De todas as que hai aquí, de todas as que van nesta modificación, conto cos dedos das dúas mans, cales non terían encaixe nunha liña de concorrencia competitiva, ou non concorrencia competitiva, pero sí concorrencia. A partir de aí, que quere que lle diga? Eu, efectivamente, son concelleiro en Allariz. E sei, e non creo que o presidente me vaya a negar, que en 2016 o anterior alcalde do Concello de Allariz lle trasladou unha serie de propostas, incluso algunhas sobre vías da propia Deputación Provincial, que están pendentes, estamos falando de 2016, algunha subvención nominativa tamén, sobre un tema para nós importante, como o Festival Internacional de Xardís. Hai aquí acordos que van a 50.000 euros para algún museo da provincia, que eu non nego a súa importancia, pero seguramente non chega nin a quinta parte de visitantes co Festival Internacional de Xardís, coa dinamización económica que iso supón non só para Allariz, sino para a provincia. Parece algo de interés supramunicipal. E, desgraciadamente, a pesar de que daquelas sí que se deron boas palabras ao señor alcalde, pois, desgraciadamente, eso non tuvo materialización. Pero vou máis alá. Ao final volvemos ao mesmo de sempre, que o que tiña que haber era un plan claro de subvencións, donde non hai problema en vir aquí e falar co señor presidente e solicitarlle o que vostedes consideren oportuno, pero non parece o sistema lóxico tal cual aparece nas ordenanzas. Eu non digo de outra forma. O mellor tiña que aparecer na ordenanza, hai que pasar por xunto do presidente. Que conste que hai veces, e a mí tamén me consta, que se teñen realizado bastantes chamadas aquí para ter reunións, tanto o anterior alcalde como a actual alcaldesa, e a dificultade, entendo que será por unha dificultade de programación, de as múltiples actividades que ocupan a presidencia desta Diputación, desgraciadamente, é unha cita complicada. Pero, bueno, non vou a eso. Para min o importante neste punto é que se cumpla o que xa está en riba da mesa. E vostede non entrou aí. Entendo que será porque eso non se está cumprindo. Nada máis e moitas grazas. Democracia Orensana, ten a palabra. Sí, bons días a todas e a todos. Bueno, non quero eu distorsionar o contido do debate, realmente trasladar fora nestes momentos o que realmente importa, que é o contido da modificación orzamentaria, pero sí quería facer un par de manifestacións ao señor Ignacio Gómez, porque penso que teñen bastante interés en culpabilizar unha e outra vez a democracia orensana de que as cousas, pois, o que non muden, o que non cambien, o que non vayan tal como a vostedes lle interesa. Di vostedes que nos vimos aquí a cambiar as cousas, e ao final non cambiamos. E vostedes a que viñeron, porque realmente 2 de 25 non é un número de diputados suficientes como para poder cambiar as cousas. E saben vostedes perfectamente que vostedes pudieron, se hubieran chegado a algún tipo de acordo connosco, estar aí, cambiando as cousas, según din ustedes. Saben vostedes perfectamente que a Democracia Orensana é un partido municipalista da cidade de Ourense e non vai vir a Diputación a estragar un acordo favorable para os intereses dos cidadanos por facer política de Robin Hood. Por lo tanto, penso que debe quedar bastante claro de aquí no sucesivo que excusan de estar presionando continuamente a Democracia Orensana, porque a Democracia Orensana sabe perfectamente cal é o contido do seu pacto, sabe perfectamente o que din os, non se dice nun apotecma, nun viejo apotecma xurídico latino, pacta sunt servanda, os pactos son para conservar, e máis alá de cuestións nas que podamos estar ao 100% ou non de acordo, ou podamos ter profundas diferencias, decir, nós estamos nun proxecto político da cidade de Ourense e ese proxecto da cidade de Ourense fai que na Diputación teñamos que
acordos de desenrolo económico, acordos de colaboración que son importantes. Mudar as cousas se fai desde as dúas perspectivas, desde a política, pero tamén desde a xurídica. Falaba usted ao principio, e me remitime como xurista, a posibilidade de ir ao xulgado. Bueno, ben, nós tenemos un concepto de judicialización da política, entendendo por tal as actuacións nos tribunais de orden penal, non necesariamente. É dicir, hai un órgano que é o Tribunal os xulgados do Contencioso Administrativo, nós tamén usamos en outros tempos, sí, se vostedes entenden que hai unha serie de subvencións nominativas que vulneran algún tipo de disposición, saben cales son os procedimentos adecuados. Entonces, tampouco hai que ter medo ou dicir, vou a ir, bueno, pois hai que tomar as iniciativas. Mais alá deso, bueno, pois entendo que nós, insisto, non estén unha e outra vez acusándonos de ser cómplices do Partido Popular, porque as cousas son como son, e foron como foron, e as negociacións que se fixeron no seu momento, aí están. Non saben pactar, como non supo pactar o señor Pedro Sánchez en Madrid. O que sucede que en Madrid nos abocaron ás novas eleccións e aquí, como non se pode, porque a legislación en materia de régimen local non o permite, conduxo o que conduxo. En calqueira caso, o que se pode dicir e afirmar aquí públicamente da miña enorme satisfacción e a do meu partido do acordo que acadamos e do que estamos traballando na nosa cidade de Ourense e da colaboración que está tendo a Diputación Provincial connosco, a través desta modificación orzamentaria ou a través dos orzamentos que logo debatiremos, comentaremos por que a cidade de Ourense, ou me tendrán que explicar por que a cidade de Ourense queda ao marxen dese proxecto, desa modificación desa emenda que presenta o BNG, donde evidentemente se pretende deixar fora da axuda da colaboración provincial a propia cidade de Ourense, que representa o tercio de toda a población provincial. Grupo Socialista. Bueno, empezo por o final, que sempre vou. Gracias, señor Caride, por caer na trampa, entre comillas, de facer que vostede entre no debate, porque nos acaba de clarificar unha serie de cousas que é o que buscábamos. No primeiro non entra, no segundo entra, esa tamén é unha das experiencias que dá a política. E sabía que o iba a facer, por eso o fixemos. E cai nunha cousa que teñen que saber todos os ourensáns, todos. Vostedes sustentan un goberno provincial para defender solo aos cidadáns da provincia. Ou, perdón, da cidade. O acaba de dicir 3 ou 4 veces. O sea que vostedes son un fraude para o resto dos cidadáns desta provincia. Sí, é así. Vostedes só miran por os intereses de vostedes e do seu concello que gobernan. É o único que acaban de decir. Por lo tanto, é bastante lamentable a súa forma de entender a política nesta casa, porque vostede ao final sustenta, xa digo, un goberno que ten que ser para todos os cidadáns, con esa equidade. Mire, nós xa estábamos aquí, antes de que estuvera eu, antes de que estuvera vostede, seguiremos estando, pero vostedes non van volver a estar, polo menos que as siglas de DO. Eso yo van decir os ciudadanos e yo están dicindo xa na rúa, porque esas cousas que sustentan, isto que sustentan é xusto o contrario ao que decían fai 3 meses. E, polo tanto, eso non se perdona en política. E falando de judicializar, que non lo diga vostede, que ese señor o levaron moitas veces ao xulgado ou a outros, home, e agora se abraza con el, outro día nunha comida, é bastante curioso. Cando menos é curioso. E, polo tanto, a nós non nos tembla o pulso. Claro que non, cando temos que vir aquí a defender o que non se pode facer. Evidentemente. Sabe por qué? Porque nós, cando estuvemos aquí, eu xa estaba aquí, nós tuvemos que denunciar ao anterior presidente por unha cuestión que ao final foi condenado e o fixemos. E fixemos outras cousas, claro que as facemos. Pero é que non queda outra, porque o que se teria que arreglar aquí non se arregla, volvo a decir. Nós estamos en contra de judicializar a política. Estamos a favor de facer outras cousas, pero non se arregla. E non se arregla, sabe por qué? Porque vostedes sustentan ese tipo de actuacións. E digo yo con pesar, porque fai pouco estaba aí detrás escoitando todo o contrario, ou vostedes estarían dicindo o que estou dicindo hoxe. Eso é así. Por lo tanto, gracias por entrar no noso debate. Tamén empezamos a ver unha cousa. Este goberno ten 3 portavoces. E iso é algo que tamén non é que nos preocupe, pero tamén xa o podíamos esperar.
Señora portavoz de Ciudadanos, mire, falaba vostede dos cambios que teñen que producirse no Estado con respecto a algúns grupos políticos. Bueno, o seu, o que pasa que muda de criterio cada 2 días, o seu, unha das cousas que decía, que lle decía a estes señores, basicamente, é que tiñan que desaparecer as diputacións. Sí. Entón, home, os coitamos todos os ciudadanos deste país. O que pasa que agora dicen outras cousas porque xa están con eles. Entón, dígallo vostede aos dirixentes do seu partido, non aos nosos. Por lo tanto, é o único que lle teño que decir. Nós falamos do que significa isto, non de outras cousas. Non estamos aquí para debatir o que se pode facer no goberno do Estado. Señor Plácido, anotei con profundo entendemento ou procurei poñerlle entendemento a cousas que dixo. Primeiro, sempre recurre a eso, non? Fala de Muiños do noso portavoz, de que si sigue tal. Bueno, vostede foi ou militante ou simpatizante ou estuvo co Partido Social. Sí, o sabemos todos. Estuvo un xiro bastante notable. Sí, o sabemos todos. Por lo tanto, a veces esas cousas poden acontecer. Ao mellor, como teñen relación, ao mellor se fixeron un cambio. Digo, a modo de anécdota, porque eso non era a cuestión que nos ocupa. O que nos ocupa das cousas que falou vostede. Vamos a ser serios, porque este tema o é. Mire, que vostedes teñan 24,5 millóns de remanente non é horrible, como vostede dixo. Non é horrible. Sabe o que é horrible? O que é horrible é a forma de repartilo. Iso é o que é horrible. Por lo tanto, non é un problema de que se fagan as cousas ben ou mal porque se aforren cartos ou se faga unha boa xestión económica, que xa lle volvo a dicir, nin é así tampouco, porque aproban eso justamente para facelo así. O que é horrible, volvo a dicir, é que repartan eso desta forma. Mire, vostedes falaban, eu falo de ano natural, cando falan de eleccións, cando falan de tal, falo como nas temporadas de fútbol, non? 18-19, 17-18. Pois isto, mire, as modificacións, tomei a molestia de facer isto. Bastante traballo dá porque hai que encontrar algunhas por aí que son así un pouco extrañas e que veñen repartidas en folios distintos, porque claro, como son do mesmo concello, pois teñen as que intentar tapar un pouco. Mire, dende abril do 18 a setembro do 19 se fixeron modificacións. E a anterior, que foi en abril, nos dá un saldo do seguinte. Para que nos fagamos unha idea do que estou dicindo, señor Caride, que nesto non é hasta vostedes que hasta defenden o da cidade, hasta é un escándalo para vostedes, que por certo decía, lle preguntaba ao compañero do BNG, por que non incluyen a Ourense? Sabe por qué? Porque pon a lei de bases de réxime local. Sí, que hai que defender os concellos, basicamente, para eso están as diputacións. Home, non nos lo diga aos que somos alcaldes humildes e que fomos alcaldes humildes e que tiñamos que sacar adiante con humildade os recursos dos veciños. Sí, e despois falaremos de outra cousa que xa verá vostede. Pero mire, Avión, con esas modificacións, recibe 549.000 euros. Con esas dúas modificacións. 549.000 euros. Muiños, non é que eu teña obsesión con Muiños, que va, non é eso, é que son 536.000 euros, Plácido, non, así, xa non botar nin as contas porque é moi fácil, e iso non é que ti sexas mellor alcalde co alcalde de Verín, nin eres mellor alcalde que moitos alcaldes do Partido Socialista, non, é que estás sentado xustamente e defendes a veces o indefendible e por eso estás no top 10, como dirían os outros, destes números. E esa é a realidade. E estes son números, que non son contos. Monterrey, que tamén ten algo que ver con esta casa, o señor alcalde recibe 437.000 euros. Claro, Cortegada, que non tiña que ver, pero ten, verdad? Ahora recibe 474.000 euros. Claro, aquí que premiamos?
Entón, vostedes falan do que queren ou queren que nós falemos do que vostedes queren? Porque ese é o problema. Non queren falar desto. Volvo a decir, porque isto é unha forma caciquil de entender unha administración. E a peor, neso sí que son o número un, a peor de toda España. E claro que son un goberno único. Son un goberno único para facer estas cousas. Nos preguntaba o señor Plácido que seguramente lle íbamos a decir como se podía repartir isto. Pois moi fácil, o apuntaba o compañero do BNG. Non vamos ao mellor vamos ter que cambiar o nome porque como nós lle decíamos un plan único, chamémoslle de outra forma, porque vostedes, como dicen un goberno único, ao mellor tamén xa hasta neso nos contaxamos. Pero, miren, 8,5 millóns de euros, para que o entendan os ciudadanos, 8,5 millóns de euros, repartidos entre os 90 concellos desta provincia, porque aos 91 non lle fai falta, porque ten máis orzamento que esta casa. O sea, o irmão rico non lle pode pedir ao pobre, porque senón a mellor queda sin comer. Os 90 concellos poderían ter máis ou menos sobre 100.000 euros, que é o doble que recibimos cada un dos concellos por o plan de obras que despois debatiremos. Eso significaría, a súa vez, que todos, linealmente, sin entrar en cuestións de territorio, de dispersións, de outros factores que se podían incorporar, recibirían ao redor de 150.000 euros. Cousa que non reciben máis de 30 concellos ou 40 desta provincia, incluídos algúns deses 69 que son do Partido Popular tamén, que son os que non lle caen ben ao señor que está aí sentado. Porque iso tamén vai deso, Plácido. Hai algúns do Partido Popular que xo dicen que a boca pequena ou así por detrás, que non lles toca nada. Tamén os hai nestas modificacións. Porque non foron no ano 2010 e por moitas outras cousas que se nos escapan. Pero esa é a realidade do que pasa. A maiores, hai outra cousa, señor Plácido, que vostede dixo, pero que tamén teñen que entender os ciudadanos. Porque vostede sabe, como dice, sabe moito, pero eu tamén. Mire, digo desta casa, a maiores dos 69 concellos, hai outro dato que ainda é peor, que é que a parte das transferencias que se fan aos concellos, hai as que se lle fan as asociacións e todo o que dixo vostede. E sabe o que? Ainda é máis grave. Iso ainda é máis grave. Porque, sí, Pablo, vas a entender por que o digo, non te extrañes. Sí, porque o máis do 90% desas asociacións están en gobernos ou están en concellos gobernados polo Partido Popular. Polo tanto, lle sumamos a cacicada que fan con respecto aos concellos, lle sumamos as asociacións que son afíns a gobernos do Partido Popular e o resultado ainda é peor. Polo tanto, claro que se fai cunha intención política, Plácido. É fácil de correxir. Fagamos como nas outras diputacións. Fagamos os plans que teñamos que facer para que, volvo a decir, os concellos como mínimo, con esta modificación, recibiran 150.000 euros. E así, Avión non recibiría o triple que recibirían os concellos normalmente. E despois unha última cousa que me fixo moita gracia, pero non por facerme gracia, é menos seria. Mire, os alcaldes poden decidir, ou non, na súa calidade de alcaldes, poden decidir vir a esta casa a mendigarlle a ese señor ou non. Pódeno facer, porque, dende logo, están no seu dereito. Se non queren vir a pedir nada a ese señor, que non tiña que ser así como funcionen as cousas, se houbera ese plan único ou esa forma de entender o regulamento que hai de subvencións, non terían que facer eso. Pero aquel que non o quere facer, porque estima que non é a forma correcta de vir aquí, nin que o ten que
que nin ten que doblar, como dicía Plácido, nin é unha cuestión de orgullo, sino unha cuestión, ao millor, de dignidade. O que si ten obligación, porque antes facíades referencia a que vai un plan para emerxencias, o que si ten obligación de visitar os alcaldes cando teñen problemas é o presidente de todos, porque os alcaldes non teñen que vir onde el, pero el sí que ten que visitar os alcaldes cando teñen problemas. E mira, Plácido, está moi ben o dos plans de emerxencias, pero xo dixen unha vez e o repito, cando Carballeda de Avia, por ter un alcalde socialista, tuvo unha das maiores desgracias que se levan sufrido nesta provincia en moito tempo por a vaga de lumes, ninguén desta corporación, ninguén deste goberno, desta corporación, estuvo en Carballeda, cando todos os demais estuveron ali, botando unha mão. E cando digo todos os demais, membros do seu partido pertencentes ao goberno galego. E o que é máis grave, aínda non sabemos onde está o compromiso de aportar o que ten que aportar as diputacións que ven no decreto para axudar aos veciños de Carballeda, de Avia. Cando o goberno central e o da Xunta si o teñen. E, polo tanto, non é que os alcaldes non queiran vir a donde este señor, e se non o fan é a súa decisión, pero este señor o que ten que tragar o orgullo e o que non ten que entender esta casa como del é o señor presidente que así o fai e vostedes o sustentan, incluídos vostede, señor de Democracia Ourensana, por moito que lle dé a volta, os ciudadanos non lle van a dar. Moitas gracias. Ten a palabra. Gracias, presidente. Por o que se ve, a estrategia mesma de onte no Parlamento de Galicia, donde atizarlle a todo o que se move. Pero, bueno, é o que nos espera nos meses que quedan do presente ano e nos seguintes do ano 20. E, señor Varela, eu non entrei, logo lle direi, porque se nós traemos propostas, falamos das nosas propostas, independentemente que a súas me merezan todo o respeto, pero en todo caso temos que falar das nosas, non das de vostede. En todo caso, eu sonlle respetuoso e lle falarei delas sempre. E por que non me referín a eso? Porque vostede mesmo, aunque xa prexulgou que todo está mal e ilegal, xa o prexulgou vostede, anunciou que iba a pedir un informe, incluso pediu o apoio do grupo do lado. Entonces, hombre, non me diga a min que fale en nome do secretario xeral da corporación ou da asesoría xurídica. Non mo diga. Cando digan, miraremos se ten razón vostede ou non, ou a ten en parte ou ningunha. Nós creemos que non ten ningunha. He dito isto, eso de pasar por o despacho do presidente, hombre, vai para os dous. Eu recórdolle cando gobernaban vostedes na Xunta de Galicia, e incluso agora que gobernan no Estado español, o presidente da Xunta vai a visitar, xa vexo que con pouco éxito, en funcións, dirá, o presidente de España, en funcións. O daqui está legitimamente e legalmente no sitio onde quixeron os galegos, esperan que o sigan querendo así. Pero, bueno, digo que vai a ver aos ministros e demais e non pasa nada. Ese é a relación normal da dinámica política do respeto institucional. Entón, non sei por que os alcaldes non poden visitar o señor presidente da Diputación. Se lle teñen manía, é o seu problema. Me consta que el non lle ten a nadie, eso di usted. Non a ten a nadie. Incluso o recibe con certa alegría os que non son do grupo. E non vou a dicir máis detalles. Non vou a dicir máis detalles porque non viñamos aquí para chascarrillos. Con respecto ás estradas provinciales, señor Varela, sorpréndeme que vostede fale de plan único, de tanta objetividade, e unha das cousas que presenta vostede, que non terei tempo para dedicarme a todo, nas emendas que presenta ao Pleno, unha para todo, pero logo xa di esta, como non me van a aceptar, ahora vou ás minucias. Xa, usted, plan A, plan B, usted xa fixo 2 plans. É como aquel que me dicía o presidente que había un cargo importante que pedía sempre un informe positivo e un negativo. E según me fora a cousa, utilizaba un ou outro, usted tamén, a ver se me vai ben o plan A, se non paso ao B, por o que vexo quere pasar ao B, pero faime gracia, e logo me referirei a algunha cousa máis, que cando vostede fala das estradas provinciais que non sabe para nada cuáles se van a meter, porque nós fiámonos dos técnicos, vostede non sabe cuáles se van a incluir, ao mellor xa están, pero vostede é curioso, só se acorda onde gobernan o BNG, que curioso, e logo chámanos a nós sectarios, que curioso, mire usted, pide unha estrada en Allariz, pide outra en Vilariño de Conso, Cabalar, Vilariño de Conso, Viana, Allariz Xunqueira,
Tabadela e logo 3 en Baños de Molgas. Iso é a súa proposta. As demais da provincia non contan para nada. Bueno, xa vexo que o subconsciente tamén o traiciona. A min sí, pero a vostede tamén. E dito isto, paso un pouco ás profecías e ás alabanzas e críticas que nos fai o señor Gómez Pérez, como é habitual. Vostede xa como profeta, teño que lle recordar que non acertou nada no mandato anterior do que iba a pasar, pero como bo profeta xa di que León non volve a estar aquí. Bueno, pues espero que os cidadáns o digan. Eu tampouco direi que sí nin que non. Espero que o digan os cidadáns que é quen ten que opinar. Como no meu caso, eu nin son nin bo nin mal alcalde. O que sí é que levo uns cuantos anos, a xente vota a lista que eu encabezo maioritariamente, polo que se ve, entonces humildemente son o que quere que sea os ciudadanos de Muiños. Nin máis, nin menos. E vostedes que me poñen petardo seguido, pero non dan acertado co petardo. A ver se acertan algunha vez, porque é unha boa cousa que así descanso. A ver se acertan, tocan ben a tecla. E rebuscan, eu non xa llo dixen máis veces, señor Gómez Pérez, eu de novo, que agora xa lle son un pouco veterano, fui un pouco revoltoso, hai quen di que moi, eu digo que fui un pouco revoltoso, pero eu nunca militei no Partido Socialista Obrero Español, nunca, nin en ningún outro. Para que lle quede claro dunha vez. Ora, que lle repito que o seu candidato e ejerce, que di, da miña familia, pero de todo hai na vida. Mellor ele dirá que eu son ovella negra, eu penso que é il, pero bueno, en todo caso, vamos a deixar aí en empate, non? En todo caso, quero dicirlle que eu xa lle dixen a ele, non descubro nada. Por favor, date de baixa no Partido Popular, porque ele xa viña da Alianza Popular. Partido Popular, e agora me parece que tamén é militante do PSOE, cousa que non sei, pero mo rumorearon. Hombre, que sea dun, chega ben, verdad? Chega ben. E para as próximas a ver se encontran outro que iso non lle vai moi ben a cousa. Estrategia que están a seguir está clara. A parte da do Parlamento de Galicia onte, a de aquí está clarísima. A ver se nos enfadan, dicían, a ver se os pican cor de Dios. Non, non o van a conseguir. Levámonos especialmente ben. Non, digo-llo para a súa tranquilidade, por aí van mal. Levámonos especialmente ben, espero que así siga sendo. Entonces, non nos van a enfadar. E iballe dicir tamén das propostas e dos cuartos que sempre falan de Muiños e de outros concellos. Mire, eu sempre alabarei a labor de goberno de cada compañeiro alcalde, sea do partido que sea. Hai nos que son máis dinámicos, hai nos que son menos, hai nos que presentan propostas serias, hai nos que as pelean e hai nos que non. Como vostede, na súa corporación, supoño que tuvo e ten concelleiros máis dinámicos e menos. Bueno, pois nas alcaldías tamén, e vostede sábeo. En todo caso, eu presento proxectos e pelexos. E aquí, na xunta e donde sexa. É o meu estilo, e quen me conoce así o sabe. Unhas xame ben, outras regular e outras mal. Outros non pelexan nada. E non quero citar a ninguén. Polo tanto, as propostas que se fan para Muiños, volvo yo a repetir, e sigan falando de Muiños, que eu encántame, porque os meus veciños encantalle que falen de min. Que falen de min, por lo menos ten un alcalde pelexón, non sei se vou malo, pero pelexón sí. Mire, as propostas que fago, non as fago para o Plácido, nin para os membros do PP, nin para os simpatizantes do PP. Tamén as fago para vostede, que anduvo paseando por ali e paseou por algo que conseguimos facer. Vostede mesmo pode ser testigo deso. E así o seguirei facendo, Nada de sectarismo, eso parece que utilizan vostedes polo que vexo. E despois destes comentarios e das profecías do señor Gómez Pérez, vou ao que nos ocupa, que é a orde do día do pleno. Polo tanto, as posturas están claras, non, clarísimas. Este expediente, digan o que digan, pode facerse porque hai remanente de tesorería. Outros teñen que facer plans de saneamento porque liquidan o presuposto con déficit. Tampouco vou a citar nomes. Hai remanente porque hai boa xestión. O primeiro punto positivo a ter en conta, e deberían o reconocer, aunque creo que no guión eso non pode ser. Non trouxemos esta proposta, repito, antes das eleccións locais para evitar os seus cansinos, e permítame a expresión, cansinos e inevitables discursos de sempre. Presentamos hoxe esta proposta e aprobarémola, evidentemente, para respostar ás peticións razonadas de concellos e entidades públicas e privadas elevadas a este órgano por os seus lexístimos representantes, ben a través dos diputados do grupo de goberno ou ben directamente ao presidente, xa digo, por escrito ou en visita que el atende a todo o mundo. É máis, creo que atendeu a todos os alcaldes e alcaldesas que lle pediron visita despois das eleccións. Polo menos iso é o que el me trasladou a min e non ten por que me dicir o que non é certo. Quen non quere vir? Alá el.
Eu recordo que cando gobernaban vostedes ou co-gobernaban o BNG e o Partido Socialista, pois eu fun a ver o señor Touriño, que me recibiu sempre de maneira amigable e me atendeu, na medida posible, menos do que eu quería. Fun ver ao señor Pachi Vázquez, ex-compañeiro de vostedes, moito, incluso visitou moitas veces o meu concello, e ao señor Quintana, o que teño que dicir que me escoitou de maneira especialmente atenta. Por lo tanto, o señor presidente lle digo que atenda a todo o mundo. Non lle teñan manía por razóns que nada teñen que ver co que temos que defender todos. Resposta tamén este expediente a un plan de mandato, que o repetirei sempre. O Ourense 72-73, que é a folla de ruta coa que este goberno, en coherencia co trasladado nas eleccións locais, outros non fixeron nada, así o temos como digo, folla de ruta. Deberían entender tamén que estas propostas contemplan escenarios legais, e digo legais, a parte deses xuicios de valor que fai o señor Varela, onde debemos facer, como xa dixen anteriormente, previsións orzamentarias como as axudas pola seca, repito, convenios con outras administracións públicas como a Xunta de Galicia e os concellos que antes citei, que a Universidade de Vigo, etc. Debo deixar claro tamén que aténdese peticións presentadas por moitos concellos. Xa dixemos aquí 69, non sei se contei mal, a señora Lama me dice que son 71, non o sei. Da igual. En todo caso, quero recordar algúns, porque para que quede, como din agora os rapaces novos, super claro, de que atendemos peticións de todos os concellos. E claros exemplos son a Mezquita, Baños de Molgas, Carballiño, Castrelo do Val, Coles, Melón, o Barco de Valdeorras, Parada do Sil, Petín, Ramirás, San Xoán de Río, Sandiás, Vilamartín de Valdeorras e Xinzo de Limia. E non quere dicir que no que queda exercicio o señor presidente e o seu grupo de goberno atenda máis. Quede claro o superclaro. Exemplos de subvencións nominativas. Non concedemos máis, me dicía, non, señor Rodríguez Villariño, e vou dicir algo que dixo un compañeiro seu que exerce labores de goberno nun concello gobernado por o Partido Socialista, exclusivamente, non é co-goberno. E me dicía outro día, apuntei no aquí por se me olvido, que, como era, exemplo era, como dicía el, non damos máis subvencións nominativas porque non temos un peso. Empeña a miña palabra que mo dixo un concelleiro dun goberno socialista desta provincia. E eu creo que foi sinceiro, porque eu tamén o fago no meu concello. Non dou máis porque non podo, que logo é criticable ou non. Bueno, pois non dou máis porque non podo. Iso é a realidade. O demais é folclore político. E dito isto, señoras e señores deputados da oposición, eu digo sin acritude, como diría o señor González, gran presidente, mellor que temos, deste país. Eu pediríalle máis propostas en positivo para a nosa provincia, menos barullo mediático, co tema de sempre. As súas propostas, polo que vexo, especialmente por o señor Varela, pero tamén por vostedes que lle fan seguidismo, as súas propostas para a provincia empezan e rematan no demagóxico, e digo cansino, plan único. Non lles viría mal a todos vostedes algo máis de imaginación en favor da nosa provincia. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Rematado o debate. Sí, para que quere usar a palabra? Sí, por alusións persoais. Alusións persoais. Alusións persoais. Bueno, a ver, que tipo de alusión? Como aludiu? Que considera vostede improcedente do que dixo o señor Álvarez do Baño? Pois considero improcedente que se refira indirectamente. Supoño que o alcalde do meu concello, supoño, e que diga que non falou de un concelleiro. Non, dixo un... Dixo concelleiro. Labores de goberno. Bueno, dixo concelleiro en repetidas ocasións. Claro. No, bueno, digo porque debería clarizar se se refire en concreto a quen... Bueno, eso non. Vamos a ver, este é un debate serio, señor Rodríguez. Este é un debate serio. Vamos a pasar agora a votación deste expediente de modificación de créditos. Votos a favor do mesmo? Votos en contra? Abstencións?
Queda aprobado, moitas grazas. Pasamos ao punto quinto, que di a aprobación inicial da modificación de créditos do orzamento do Consorcio Provincial de Ourense para o Servizo contra Incendios e de Salvamento. Ten a palabra a señora interventora. Esta modificación foi aprobada a 1 de agosto de 2019 no Pleno do Consorcio de Incendios. É un suplemento de crédito capítulo 2 e capítulo 6 por importe de 341.687 euros. Moitas grazas. Intervención dos grupos neste punto. Grupo BNG. Bueno, pois como ben saben, o BNG ven estando en contra deste sistema de xestión das emerxencias na provincia e, polo tanto, anunciamos o noso voto en contra. Gustaríanos que se retomara esta cuestión e que, efectivamente, os sistemas de emerxencia da provincia tuvera outro sistema máis público e transparente, pero simplemente esa é a aclaración. Algúna outra intervención? Algún grupo? Grupo Socialista? Sí, a modificación orzamentaria é unha práctica habitual nas administracións, nas que a execución orzamentaria é un procedimento vivo e que require axustos día a día, é un mecanismo legal ao que todos recurrimos algunha vez nos nosos concellos, pero neste caso a modificación corresponde ao Consorcio Provincial de Bombeiros, por certo, un organismo que se atopa baixo a lupa da xustiza neste momento por casos de enchufismo, máis de lo mismo. Non me vou a estender máis, simplemente decir que no seu día o Grupo Socialista neste organismo, na Deputación, votou en contra dos orzamentos e esta modificación non mellora para nada aqueles orzamentos, polo tanto, vamos a votar en contra. Moi ben, algunha outra intervención? Grupo Popular, sí. Moitas grazas, señor presidente. Moi bons días a todos. Decirlle ao señor Bernardo pois que tamén contrastando este tipo de xestión que en Coruña se están plantando a xestión directa dos bombeiros, pero casualmente a da xerencia e a outra facela indirecta. O sea que, menuda. Decirlle ao señor Rentino que me alegra que diga que as modificacións son algo vivo e que esta é unha modificación puntual polo que xa lle explicamos no propio pleno do consorcio. Nada máis, moitas gracias. Grazas. Algúna outra intervención neste punto? Se non hai, entón sométese a votación esta aprobación inicial da modificación de créditos do orzamento do Consorcio Provincial de Ourense para o Servizo contra Incendios e de Salvamento. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada. Moitas grazas. Pasamos ao punto sexto, que di a aprobación inicial do orzamento xeral da Deputación Provincial de Ourense para o exercicio 2020. Ten a palabra a señora interventora. O orzamento para 2020 presenta en termos consolidados situación de equilibrio e ten todos os documentos que a Lei de Facendas Locais lle require. Estado de previsión en situación de débeda, memoria de presidencia, liquidación orzamentaria, anexo de persoal e de investimentos, informe económico financeiro, informe de intervención e informe de estabilidade, además das bases de ejecución e estado de gastos e ingresos. Cumpre co obxectivo de débeda e aprobarase en termos de superávit. Gracias. Abrimos quenda de intervención de grupos. Ten a palabra a vocera de Ciudadanos. Moitas grazas. Primeiro, vexo que o Partido Socialista xa está nas redes sociais en activo, que acaba de tuitear. Semella que Ciudadanos Ourense quitou a careta na Deputación Provincial da man da súa deputada Montse Lama, que opta por adular a Baltar con felicitacións e ataques á oposición. Volta aos orixes da deputada Montse Lama, que ata fai uns meses formaba parte do Partido Popular. Vamos a ver. Primeiro, hai que ser unha persoa institucional. E felicitei ao presidente Baltar e felicitei ao alcalde de Vigo, cousa que vostedes non fixeron aquí públicamente, e o seu alcalde, e o alcalde máis votado deste país. En segunda volta, eu se quixera volver aos orixes do Partido Popular, fai uns meses nas negociacións, houbera pactado co Partido Popular, estaría de vicepresidenta da Deputación Provincial e non estaría na oposición. Polo tanto, deixense de estupideces teatrais, porque non lles van a levar a ningún lado. Porque a moitos de vostedes, nos seus concellos, os levou a oposición ou os levou a sacar menos votos. Polo tanto, lles pido e lles prego que deixen de facer teatros nas institucións, porque de verdade que non lle vai a levar a ningún lado. Vostede decía antes, o señor portavoz do Partido Socialista, que había 3 portavoces
no grupo de goberno. Non se esqueza e non se equivoque. Eu son a voceira do Partido de Ciudadanos. E o que fago é vir a facer unha política constructiva aquí e en Xinzo, en ambas institucións. E así o seguirei facendo. Así que vostede non veñan aquí a dar leccións e a decir como unha política ou unha deputada ten que facer a súa política, porque eu respeto, aínda que non comparto, a maneira de facer política do meu compañeiro Bernardo, pero eu respeto, porque hai que ter un respeto institucional. E a miña maneira de facer política estes 4 anos anteriores levoume a abandonar un grupo político local no que non existía un entendemento. E abandonei fai uns meses o meu cargo de deputada provincial, sí. Pero todo eso levoume... Vostede segue na mesma liña que seguía nos 4 anos anteriores. Como vostede eu non tuvemos nunca unha boa sintonía, vamos a seguir sentela, aínda que estemos ambos na oposición. Solo lle pido que teñan bastante respeto, porque de verdade que con estes teatros e con eses tuits se pensa que van a conseguir máis votos ou desprestixiar a miña persona, levan a clara. Por outra banda, vamos a falar do que nos leva ao punto 7, que é o orzamento xeral da Deputación Provincial de Ourense. Como xa dixen en comisión informativa, teño que dicirlle ao grupo de goberno que voto en falta varias cousas que me parecen imprescindibles no ano no que estamos, no que está sucedendo nesta provincia. O primeiro, como xa dixen, o plan de natalidade, unha inversión de 400.000 euros me parece insuficiente para fomentar este tipo de actuacións. Creo que ao mellor deberían copiar. Sinto unha molestia continua e de verdade que me parece unha falta de respeto e pido á presidencia desta sala que tome as medidas necesarias para ver se cando alguén ten o uso da palabra se poida respetar ese uso da palabra e senón que se tomen as medidas oportunas, porque nos quedan 4 anos moi longos. Como decía, voto en falta un plan de natalidade donde se invirta un maior orzamento, 400.000 euros. Decía outro día o meu compañeiro que nin se gastan eses 400.000 euros, ese é o problema. Ao mellor hai que invertir máis en cada neno nacido. Perfecto a campaña que xa está facendo o seu presidente na Autonomía de Galicia, donde xa anunciou que vai a dar 2.500 euros por tercer fillo nacido durante 3 anos. Perfecto, benvido sexa. Fagamos este tipo de cousas tamén a nivel provincial. 300 euros por neno nacido non é unha axuda económica suficiente para traer nenos ao mundo. Tamén o dixe, en plan de empregabilidade, 1.830.000 euros. Temos un problema moi grave co emprego e, sobre todo, a xente nova. Moitos dos nosos amigos, fillos, compañeiros, netos teñen que abandonar a provincia porque non encontran traballo. Por lo tanto, de 85,7 millóns de euros, invertir 1.830.000 en materias de empregabilidade, pois me parece que é bastante indigno. Plan de mocidade, 540.000 euros, pois máis do mesmo. Entendo que invertir 540.000 euros para facer un plan de motivación e de que os nosos mozos poidan ter un futuro na provincia, pois tamén me parece bastante indignante. Hai unha cousa que me choca bastante e é que vostedes van a destinar para o fomento de deporte 1.102.700 euros. Bueno, creo que temos un problema generalizado a nivel provincial, autonómico, estatal, co tema dos botellóns, do alcoholismo, das drogas na xente nova, non? Polo tanto, entendo que se debería facer dentro da Deputación Provincial outro tipo de iniciativas e outro tipo de fomento, pero para eso fan falta orzamentos, non? Polo tanto, entendo que debería invertirse moitos máis cartos, sobre todo no deporte base, que é o inicio de todo e o comenzo de todo. E tamén voto en falta, como xa dixen algunha vez, que non exista un plan específico para os nosos maiores, non? E a nosa provincia está completamente embellecida e non vexo unha solución a medio, largo plazo, agora mesmo, para abordar esta situación. E non vexo reflexados nestes presupostos ese tema. O que lles pido é que innovemos. Eu son partidaria de plans provinciais, xa o dixen e o repetirei, lle poderá gustar máis a algúns, lle poderá gustar menos. Eu non son partidaria de plan único, son partidaria de plans provinciais que se diferencien un de outros e que vayan repartidos equitativamente según distintos obxectivos que nos marca moitas veces a Federación Española de Municipios e Provincias. Por lo tanto, pídolles que sexan moito máis equitativos porque considero que en certos aspectos non o son.
E tamén lle pido que reconsideren estas certas modificacións que eu lle traio riba da mesa. Hai moito tempo de modificar cousas, hai un orzamento para o 2021 que vostedes traerán o vindeiro ano e considero que estas cousas hai que modificalas porque é urxente e necesario para o futuro da nosa provincia. Eu entendo que exista un gasto de 34 millóns de euros de persoal, entendo que exista un gasto de 1.419.000 do Consorcio Provincial de Incendios, eu entendo que exista un gasto do lixo de 8.232.000 euros, 1.500.000 euros, podo entender, para ese centro de formación profesional necesario e importante e un elemento diferenciador para a nosa provincia que nos aportemos ese millón de euros. Entendo tamén o 1.780.000 euros do INOR, entendo yo por unha simple razón, e é que eu son de Xinzo, e eu vexo que, aparte a nivel provincial, o tema dos xeodestinos, o tema dos trenes turísticos, e vexo na miña vila como o Centro de Desenvolvemento Agrogandeiro fai unha labor maravillosa, porque os meus agricultores e os meus gandeiros do meu concello están encantados con esa labor. Por lo tanto, para min, si hai un grupo, un sector no meu concello que entende que eso funciona e que eso é necesario para o meu concello, dende logo que vou aplaudir, porque se ao meu veciño lle vai ben, a min vaime ben. Entendo tamén 14.589.077,21 euros para as vías provinciais. Entendo tamén Parque de Maquinaria, 2.364.000. Entendo tamén Administración Electrónica, 2.224.503,8. Pídolles que, aínda que comparto e entendo institucionalmente que estas partidas teñen que ser así e van a seguir sendo así, pídolles e pregolles que eses concellos que non recibiron equitativamente os fondos da Deputación, pídolles que pensen máis nos maiores, pídolles un plan de fomento da natalidade non de 300 euros por neno nacido, fagamos un plan de natalidade de 900 euros por neno nacido durante os primeiros 3 anos de vida deses rapaces. Demos axudas para aqueles rapaces que non poden entrar por falta de prazas nas Galiñas Azuis, axudas para as escolas infantís, guarderías privadas. Pídolles que invirtan moitísimo máis no plan de empregabilidade, porque o que vai a suceder é que a despoboación, lóxicamente, cada vez máis a menos, e se non invertimos en empregabilidade, e se non invertimos en solo industrial, e se non invertimos en facilitarlle a grandes empresas que veñan a esta provincia ou a certos concellos desta provincia para favorecer o emprego, mal vamos. Pola miña parte, dixenlle o 28 de agosto ao meu compañeiro do Partido Popular, Plácido, con todo o meu cariño, que lle din un consello e que considero que teñen que as cousas facerse de outra maneira, non por o partido político, sino polo futuro da provincia. A min preocupame o futuro do meu fillo, como supoño que lle preocuparán o futuro dos seus fillos ou netos os que os teñan. Por lo tanto, pídolle, teñen 3 meses ata o 31 de diciembre de aceptar certas modificacións dese orzamento que estou segura que de algún xeito moitos de vostedes comparte comigo. Sinto dicirlles que o meu voto vai ser en contra. Moitas gracias. Ten a palabra o BNG, cando queira. Bueno, pois o BNG debe volver a reiterar que esta provincia se atopa nun estado lamentable. Reducironse o número de habitantes dende 2012 ata 2018 en 21.000 habitantes, 3.500 ano, 120.000 se nos remontamos ao ano 1980, o 30% en 30 anos, isto ven sendo un 1% anual. Os teimudos datos tamén indican que 32 dos concellos que ocupan os últimos postos a nivel galego en ratio de persoas cotizantes frente a xubilados, si os 32, son tamén da provincia de Ourense. Non permitimos que acceda ningún de Lugo, Coruña ou Pontevedra a esta dubidosa honra. E, mestras tanto, os grupos de goberno preséntanos uns orzamentos continuistas no fondo e na forma. Uns orzamentos onde o capítulo que maior incremento porcentual sofre é o do persoal, acadando prácticamente o 40% do gasto, cando as hemerotecas nos indican que era a propósito o señor presidente reducir a carga deste capítulo o 30%. O incremento este ano vai a 2 millóns de euros, 5 veces máis que a partida total para fomento da natalidade. Que conste que eu aí discrepo amigablemente da deputada de Cidadáns, posto que non creo que
ter máis partida para a natalidade, así simplemente sexa o suficiente para ter un incremento demográfico. Os datos me remito. O que precisa a cidadanía é postos de traballo e servizos. E cando hai postos de traballo e servizos, prodúcese esa revolución na natalidade. Se non, podemos poñerlle os cartos que queiramos en riba da mesa, que vai ser moi difícil que isto salga adiante. Os capítulos de persoal e gastos correntes absorben o 55% do orzamento, cando a Deputación só dá servizos directos de recadación, lixo uns 50 concellos da provincia e mantemento da rede viaria provincial. Non ten, como si é o caso dos concellos, servizo de limpeza viaria, nin policía local, nin servizos de emerxencia, nin axudas a domicilio, nin etc., que si temos os concellos. É razoable, entón, ter gastado os 55 millóns de euros antes de abrir a porta? Por certo, temos unha débeda envexable de só 5 millóns de euros, non é débeda cero, pero sí que é envexable, o recoñezo. De feito, a débeda, así todo, é máis do Plan Provincial de Obras para o ano 2020. Se é pouco para vostedes esa débeda, pensen na miseria que son os 4.400.000 euros de reparto lineal para todos os concellos da provincia. Nin o 6% dos 85 millóns de euros de presuposto, que despois sabemos que se vai ir a máis. Esta pasada semana o conselleiro de Medio Rural volvía a facer unhas manifestacións nesta provincia de que lle parecía unha gran oportunidade o abandono do entorno rural. Igual que xa se ten trasladado desde esta Diputación Provincial noutras ocasións, pregolles que deixen de darse oportunidades así, porque de tanta oportunidade non vai quedar un só ourensán na provincia. E antes falaban do observatorio que se vai crear ca universidade. Eu creo que deberíamos de empregar eses fondos en investigación, en I+D+I. Eu xa me sinto como gran hermano, observado permanentemente. Observatorios temos un cento deles e, desgraciadamente, os observatorios para o que sirven é para dicirnos ano tras ano que vamos a peor. Sería mellor que deixáramos de observarnos e empezáramos a facer cousas. Debo recoñecer que levan unha partida de cooperación provincial en subvencións nominativas de 2.618.000 euros. Por certo, non sei se se fixaron, pero dos 35 concellos afortunados, só 4 non coinciden cos afortunados no sorteo da modificación orzamentaria. Total, 68 concellos galardonados. Pensei que teñamos 91 de menos de 20.000 habitantes, porque é certo, señor Caride, que a Diputación Provincial está basicamente para axudar, eu non discuto que poda colaborar en temas puntuais ca capitalidade, pero está para colaborar con aqueles concellos de menos de 20.000 habitantes, así o pon a lei. E, por certo, estes 68 concellos aínda lles hai categorías. Non é o mesmo, por moito que o señor Plácido nos fixera unha relación anteriormente, o que reciben uns concellos ca outros. Algún concello do PSOE vai aos 100.000 euros, pero son os concellos máis habitados da provincia. Os concellos do bloque andan nos 40.000 euros o que ten suerte. O seu concello, se non me equivoco, recibía 347.000 euros. Só unha modificación orzamentaria. Por certo, tamén falaba de afortunados, porque este ano se cachegou a Pedrea. A Pedrea é 45.120 euros. Se non, explíquenme como pode ter o mesmo importe a pista polideportiva da Gudiña, 45.120 euros. A estrada Mezquita a Merca, 45.120 euros. Unha mellora enerxética en Arnoia, 45.120 euros. Un depósito de agua en Cortegada, 45.120 euros. Un asfaltado en Esgos, sí, 45.120 euros. Un proxecto de sinalización turística en Paderna de Allariz, 45.120 euros. Unha adaptación ao local social en Padvenda, sí, 45.120 euros. E así ata 18 dos proxectos que van nesta relación de subvencións nominativas. Ata para facer chapuzas hai que ter algo de xeito, senón é que dá mala sensación á vista. Con todo, benvidos á cooperación cos concellos. O único que lles pido é que lles sumen o remanente de tesorería de 2019 e que cumplan a Ordenanza Xeral de Subvencións da Diputación Provincial de Ourense e o seu plan estratégico 2016-2018 e denos un plan, chámenlle plan provincial, é igual, ben encamiñado. Por último, sí que me gustaría reiterar a petición de informe dos servizos administrativos desta institución tamén para este orzamento a maiores do que xa indicaba anteriormente. Despois, nas mocións que me indicaba anteriormente o voceiro do Partido Popular, efectivamente, levamos unha proposta xeral
no que co que ten que ver coa petición dun plan único, onde van as partidas de onde detraeríamos os cartos para chegar a unha cantidade significativa para ese plan único, e despois é certo, pero non o fixen por despiste, meter únicamente concellos do BNG, é que solicitelles aos alcaldes destes concellos que me indicaran cales eran as propostas que lle trasladaran á Diputación Provincial, ben por escrito, ben falando co señor presidente. E estas partidas concretas foronlle trasladadas ao señor presidente e non tuveron reflexo nos orzamentos ao longo destes últimos anos. Por lo tanto, é por aquelo de indicarlles que non é que non pidamos, é que ao final, en eses criterios que só vostedes saben, non resultamos afortunados. Queremos saber cales son os criterios. Xa indiquei na comisión informativa que se facía o favor e montaba unha escola de peticións porque eu sería o primeiro alumno e o máis aplicado, seguramente. Por outra banda, vai aquí tamén, efectivamente, unha velación de viais e para que non se esquezan deles. Vostede me dicía, o mellor xa están, o gallá, pero para que non se esquezan deles e non nos podan decir dentro de uns meses que como non pedimos, non se nos arranxan, pois estes xa moitos deles xa transliado que están por escrito na Diputación, que lle constan á Presidencia. Pero, bueno, así xa sabemos que constan, porque como veñen a pleno, non hai dúbida de que viñeron ou deixaron de vir. E despois pido tamén unha modificación orzamentaria que me parece lóxica, que é a da Real Academia Galega. Eu, sinceramente, non sei se foi por despiste, pero reducirlle a Real Academia Galega a axuda de 30.000 a 10.000 euros este ano, cando, curiosamente, no Plan Estratégico de Subvencións da Diputación Provincial de Ourense existe un apartado no D2, exactamente, en Fomento de Cultura, que di así: contribuir ao sostemento da Real Academia Galega, así como a determinadas actividades culturais de carácter senlleiro. Vostedes esta vez foronse máis as de carácter senlleiro, por exemplo, 50.000 euros para Inso a dos Poetas. Resulta que a Real Academia Galega, que sen dúbida, supoño que para vostedes tamén, terá unha trascendencia fundamental para a cultura galega, xa que abrangue todo o país e algo tan importante como a lingua, pois reducironlle a partida sustancialmente e dos 30.000 pasaron aos 10.000. Por tanto, que o que pido tampouco é tan descabellado. Pero, bueno, teremos oportunidade de seguir debatindo e insisto no meu compromiso de ser breve. Democracia Orensana, ten a palabra. Moitas gracias. Mire, señor González Pérez, Democracia Orensana volverá dependendo do resultado que faga no Concello de Ourense, porque é o único sitio onde nos presentamos, entre outras cousas porque non existen eleccións provinciais. Entonces, esta institución, sí, claro, nos estamos aquí porque obtemos un resultado no Concello de Ourense que nos dá dereito a ter 2 diputados nesta institución. Non existen institucións provinciales. Por lo tanto, vamos a ver, non considero que se nos poda chamar de decir que somos un fraude por que quitamos a careta ou que entramos nun debate. Simplemente por decir cale verdadeiramente a nosa intención política. O fraude é utilizar as institucións con outras finalidades. O fraude é que a Deputación de Pontevedra, Carmela Silva, financie Balaídos, a construción ou a reforma de Balaídos. Aí non teñen que dicir nada, verdad? O fraude é vir aquí e misturar o que as políticas globales provinciais co tema das subvencións nominativas e a loita no reparto dos fondos da provincia. Eu entendo que un alcalde, un concelleiro de calquer concello da provincia, o que ten que vir a esta Diputación é a defender o seu concello. E nós o que estamos facendo é defender o Concello de Ourense. E despois, usted será moi veterano nesto, levará moitos anos, pero polo que se ve non tuvo tempo para ler con calma o que di a Lei de Bases de Réxime Local, e despois dime que a Diputación está para a asistencia financeira de concellos de 20.000 habitantes. Non é certo. O artigo 36 da Lei de Bases de Réxime Local, no apartado B, establece que a compete a asistencia e cooperación xurídica, económica, técnica e municipios. Si é certo que dice especialmente os de menor capacidade económica, pero non limita nin excluye os de menos de 20.000 habitantes, referíndose exclusivamente a estos para os programas de prevención e extinción de incendios, a recaudación tributaria e a contratación centralizada e a administración electrónica. Nada máis. Non hai ninguna disposición que diga que a Diputación está única e exclusivamente para atender os intereses de municipios de menos de 20.000 habitantes. Pero, ademais, non se esqueza dunha cuestión.
aquí nos gusta moito falar de gasto, pero vamos a falar de ingresos. Como se financia a Diputación? De onde veñen os fondos da Diputación? O capítulo 1 que temos neste orzamento, impostos directos, cesión de IRPF e recarga de IAE dos contribuintes de toda a provincia. Impostos indirectos, cesión da parte correspondente do IBE, de todos os cidadáns da provincia. Bueno, sin entrar xa, sin detenernos máis, en transferencias correntes. O Fondo de Complementario de Financiación, que neste caso son 62 millóns de euros, veñen en relación ca población total da provincia. E, evidentemente, na provincia, na capital, na cidade, viven 105.000 habitantes que case a terceira parte da provincia somos cidadáns que contribuímos con os nosos impostos e temos dereito a obter tamén servizos, porque todas as administracións que influyen nun ámbito determinado poblacional deben contribuir á distribución da riqueza conforme as aportacións. Que é certo que hai que ter unha certa prioridade cos municipios de menos capacidade económica, vale, pero excluir, ou prender a excluir porque dice que é o irmão maior ou porque ten máis orzamento o Concello de Ourense, excluílo é facer discriminación respecto dos cidadáns da provincia. Nós, os que vivimos, perdón, da cidade, nós, os que vivimos en Ourense, tamén contribuímos. Por eso, e iso sí, entendo que na emenda que se propón dende o meu compañeiro Bernardo de BNG, pois non podemos votar a favor. Non podemos votar a favor porque plantexa unos criterios de cálculo e coeficientes de financiamento donde de todos os concellos da provincia queda excluído Ourense. Por esas razones que digo, posiblemente haxa concellos nos que hai que ter un esforzo colaborativo o solidario maior, pero non se debe excluir a cidade de Ourense, porque, insisto, os cidadáns desta cidade contribuímos cos nosos impostos o financiamento da Diputación Provincial. Por tanto, debemos ser solidarios, sí, pero tampouco quedar excluídos. Despois, tampouco podemos estar de acordo porque existen unha serie de programas nos cuales se lle detrae a partida para formar ese fondo de dotacional para esa proposta de plan único que fai, que, bueno, pues hai desde limpieza viaria, acción social, asociaciones culturales recreativas, fomento de deporte, hai unha serie de partidas que se deixan con 0 euros que nós consideramos que deberían estar dotadas para os fines que ten esta Diputación. Por lo tanto, eu penso que estas cuestións, que son certamente delicadas, deben tratarse dunha forma un poquinho máis, con máis detenimento. En calqueira caso, quero insistir, por activa e por pasiva, señor Ignacio Gómez, non hai ningún fraude en Democracia Orensana. Democracia Orensana, en todo caso, o fraude sería o do seu partido, que di que ven a cambiar as cousas, pero depois non fixo nada ou non fixo ningún intento de cambiar as cousas, porque, insisto, vostedes podían estar sentados presidindo esta corporación e non quixeron. Por lo tanto, a nós non nos responsabilicen absolutamente de nada. Volvo a dicir, non vimos nós a salvarlle os muebles a quen non nos quixo salvar. Grupo Socialista, ten a palabra. Perdón, disculpe. Agora sí. Eu non sei se picar e entrar na provocación de Democracia Orensana, que, como sempre, non ten nada que dicir, ou facer outras cousas, non? Bueno, en fin, creo que este era un punto no que se iba a tratar algo que era os orzamentos, non era unha interpelación, neste caso, a un compañeiro, e, calquera caso, pois, bueno, usted ten a súa opinión, e é verdade que non se exclúe, claro que non, as cidades de determinado tamaño de recibir ningún tipo de axuda da Deputación, pero non se priorizan desde logo. Mire, vou a pechar moi brevemente este asunto. Nós non estamos gobernando con ustedes, afortunadamente, e non estamos gobernando con ustedes simplemente porque non entramos na trampa na que nos querían meter. Por lo tanto, non nos fagan a nos culpables da súa parálise desta provincia. Esta parálise desta provincia porque este señor, que precisamente me dice que sexa serio nesta clase de diatriba que temos aquí cada mes, pois é quizá a persona menos seria de todas as que estamos aquí. Eso é así de claro. Unha persoa que, como todos sabemos, nunca foi elexido para nada, salvo para concelleiro no seu concello, e que por un sistema que permite que indirectamente este posto aquí ao frente deste grupo provincial coa súa inestimable axuda, pois mantén un réxime que xa van para 32 anos
no que todos sabemos onde estamos e a quen llo debemos. Había unha oportunidade de cambiálo, non a queren facer, está no seu dereito, todos sabemos por qué e para qué. Porque dicen, claro que sí, os pactos son para conservar no seu caso o poder. E non a provincia porque non lle interesa nada, Eu tamén lle diría, pois, bueno, que non é bon neste caso lembrar pertenencias a grupos políticos, señor Plácido, por exemplo, porque isto daría para moito, non? Nomeadamente neste caso, pois, o representante de Democracia Ourensana abriuselle un expediente disciplinario no seu día para que sería fora do Partido Socialista e finalmente decidiu marcharse el soliño antes de que ese expediente tuvese efecto. E foi precisamente por unha deslealtade hacia este partido por o que ocurriron esas cousas. Dito isto, 32 anos xa chegaron. E vostede ten unha labor, e é unha labor que a fai ademais con aplicación, non? É dicir, emprega consistentemente os mesmos argumentos, é dicir, non responder ao que non convén, actuar negando realidades, e, sobre todo, menosprezando o que é a obxectividade, que é por o que estamos abogando nesta sala. É dicir, como é posible que algunha persoa das que están aquí, das que todos somos responsables, se opoña a un sistema obxectivo de reparto? Como é posible? Como é posible que repartir obxectivamente os fondos que son de todos sexa unha materia de debate? Como é posible que o Partido Popular en Lugo abogara por o plan único? E digo a señora Monselama que da igual o nome, estou de acordo co señor Bernardo, trátase de obxectividade, nada máis. Estamos pedindo obxectividade, e non o que lle parezca a vostede ou a min ou a outro, senón algo obxectivo. E, bueno, lóxicamente, é desde logo para felicitarse que Abel Caballero sexa o presidente da Federación Española de Municipios e Provincias, e non sei se é para felicitarse que o presidente desta sala non abogue por un sistema obxectivo de reparto de bens públicos e este nese mismo órgano. Que contrasentido e que esquizofrenia. Como é posible? Como é posible que estemos debatendo isto? Que non vai valer para nada este debate, porque isto cámbiase con votos. E os votos téñenos garantidos. E claro, como van querer cambiar isto cando non teñen valores que permitan facelo? O único valor é tirar polo meu concello ou vir arrastrándome hasta a presidencia da Deputación Provincial, como levan facendo 32 anos, a ver se me cae algo. Non é así como se piden as cousas. As cousas pídense de modo obxectivo e pídense non falando con ninguén, sino a través de medios e recursos obxectivos. Nada máis. Con procedementos pautados. A lei di claramente, e non vou buscar o artigo, que os fondos deben, de todas maneiras, entregarse por métodos obxectivos e só excepcionalmente recurrir aos métodos nominativos. Os métodos nominativos, que en moitos concellos, por desgracia, desta provincia, son métodos nominativos para repartir 4 cadelas que se lle dan a todo o mundo e que non se nega nunca ninguén a nada en calquera concello, non en mérito de ningún clase. Pero, bueno, podíamos estar analizando e falar destes presupostos que non valen para nada, porque son presupostos que, se empezamos a analizar con respecto ao ano pasado, as variacións son 0,00000 nun montón de cousas, salvo algunhas pequenas puntualizacións, nomeadamente no caso do persoal. Aumenta 3 millóns. 3 millóns aumenta o orzamento. E deses 3, 2 son en persoal. Vaya, un gran avance. E aí, deses 2, 1.101.910 é para a Secretaría Particular do Presidente. É dicir, persoal eventual colocado a dedo. Uns chamanlle asesores, eu non sei como chamarlle, porque, claro, se está o alcalde de Maceda, se está o ex-alcalde de Celanova a perderse o concello, se está o alcalde de Celle, se está o eterno candidato a alcaldía de Amoeiro, se están xente que despois van de interventores ou de candidatos ás eleccións, como lle podemos chamar? Por certo, en Celle teño que facer unha consideración que acaba hoxe de delegarse na Deputación o exercicio das competencias de recaudación vía executiva de taxa pola limpeza de terreos e soares, da taxa pola suministración de auga, do imposto sobre construcións, e tamén se está delegado tamén a recollida do lixo, os servizos sociais, e o seu propio alcalde está delegado de asesor de Iquillo, pregúntome que fan ali. Que lle queda para facer nese concello? É mellor xa que forme parte da Deputación, como dos blancos. Un concello que recibe unha axuda de 740.000 euros, dos cales o 80% provén do IDAE e o 20% adicional pono esta santa Deputación. 883 euros por veciño.
non está nada mal para cambiar unhas luces. Nun concello intervido, nun concello donde non houve en ningún caso ningún tipo de diálogo, nin participación, nin estudo, nin nada con respecto ao que debería facerse, porque non hai debate. Aquí só hai unha cousa que se chama un plan 72-73, creo que é, ou non sei como é o nome. E despois son os orzamentos que non teñen nada que ver con ese plan, porque tampouco é así. Non hai unha sola partida presupuestaria nese programa electoral que foi publicitado que se corresponda despois con ningún tipo, neste caso, de fundamento nos presupostos. Pero, bueno, podíamos seguir, pero vou nesta primeira parte, voume deter únicamente nunha cousa. O malgasto en institucións sostidas indebidamente pola Deputación Provincial. Mire, o INORDE non me parece demasiado operativo cando se leva 1.041.000 euros en persoal e 2.110.000 en total. Non está mal. O Teatro Principal lévase 1.053.000 euros e 361.000 euros de persoal. O Centro Cultural Marcos Valcárcel lévase 1.118.147,87 euros e 632.000 euros en persoal. Tanto gasto en persoal, por exemplo, porque, vamos, foi unha casualidade, ben que supera o gasto en persoal da Merca, dun concello, dun vicepresidente que está aquí, e, por suposto, o concello no que eu estuve en que tiña 497.000 euros. Pero é que, máis, ten só en personal un presuposto superior a todo o presuposto de Punxín e casi chego de San Amaro. Estamos falando só do Centro Cultural Marcos Valcárcel, un centro cultural que, por certo, recauda 2.000 euros ao ano. O Teatro Principal recauda 20.000. E se seguimos facendo contas, vemos a donde vai ese gasto e como repercute, non, en todos os que estamos aquí. Malgasto por todas partes, gasto discrecional, gasto en persoal, 267% en persoal eventual. É imposible que haxa máis. E todo isto explica o cambio do presuposto. Despois veremos que hai cambios noutras cousas, os chamados proxectos complexos, que aquí tamén parece que a cidade non se beneficia só de algunha cousa, beneficiase de máis, porque o programa ese, con ese nome tan rimbombante de Emprende Makers ou Nova TFE, son programas da cidade de Ourense, da Molinera. Programas cofinanciados con fondos FEDER. Programas de Ourense, cidade, que tamén sostén esta Deputación Provincial. Non hai ningún problema, porque como o Concello de Ourense non dá nada para comercio, tamén lle dá 40.000 euros por outra banda a Deputación Provincial. Non hai problema. Realmente isto é unha vía administración. Isto xa non é a Deputación da Provincia de Ourense, isto é unha extensión do Concello de Ourense e viceversa. Isto, a fin de contas, é un gran fraude. Fraude a todos os niveis. Fraude que só lle queda unha vía, que é a vía xurídica. Non sei se administrativa, non sei se a penal. O que é vergoñento, que todas as persoas que están aquí sentadas enfrente sosteñan e digan que hai que vir aquí, que hai que falar co presidente, que este é un sistema magnífico, que os resultados son espectaculares e que sobran cartos todos os anos. Como non vai sobrar se non está pensado para outra cousa? Está pensado únicamente para facer estas historias. Proxectos complexos. Bueno, Fronteira Esquecida, outro proxecto do Plan FEDER, onde tamén pon cartos a Deputación Provincial, o único que precisamente non ten lugar nin na provincia, nin en concellos estranos, como é o caso que falábamos de Os Blancos. Hai un aspecto no que vou a parar aí de momento, que antes falábase da Universidade de Vigo, esa aposta pola universidade, 220.000 euros, bueno, case o mismo que a Escola de Danza, dito isto, non ten nada que ver, nin moito menos, co que leva a UNED, que a UNED sí que leva unha partida interesante, 430.000 euros. Pero, bueno, a Escola de Gaitas chega a 573.000 euros. Pero, a ver, eu non vexo a Universidade de Vigo primada, nin moito menos, en algo que sí necesita, en algo que ten capacidade de desenvolvemento. Que pasa, por exemplo, non me chama a atención, non, que a Real Academia Galega, de 40.000 a 10.000, a Insua dos Poetas, 78.500, sen contar os traballadores de Deputación que están todos os días ali, non sei que fan, pero non salen dali. Carlos Casares cae de 37.000 a 30. Bueno,
hai unha serie de cambios pequenos, en pequenas cousas, que son como pequenos toques de atención, como pode pasar en Celanova. Celanova, que había unha partida de 25.000 euros para manter un centro escolar, pero perdeu Celanova a alcaldía, e que curioso, van a parar agora a Ribadavia, xustamente onde hai unha alcaldía agora do Partido Popular. Son desas cousas supostamente obxectivas, non? Esas cousas que facilmente se pode deducir de por que se fan ou non se fan. Entonces, claro, hai que nesto ser serios, hai que optar por traballar todos en conxunto, hai que ser obxectivos. Señora de Ciudadanos, non lle chamemos plan único, podemos chamanlle plan concellos noutro sitio, pero o que se trata é de poñer algo donde non sexa a norma o que debe ser excepcional. O nominativo, o rendir pleitesía e os súbditos. O vasallaxe acabou fai moito. De momento, deixo aquí. Grupo Popular, ten a palabra. Gracias, presidente. Brevemente, e antes de entrar en materia, señora Lama, nos escoitamos, como vostedes saben, eu en particular, con cariño, non podía ser de outro xeito, as súas propostas. Espero que o votar en contra dos presupostos non sea consecuencia da bronca que lle botou o Grupo Socialista nas redes sociales. Espero que non sea esa. Sabe que difícil é gobernar porque hasta nunha partida de 400.000 euros xa non coincide co compañeiro do BNG ao lado. Mire que difícil é gobernar. Vostede sabe deso porque compartiu labores comigo. E dito isto, señor Varela, hombre, vostede que xa é un concelleiro veterano, teño entendido, sabe ben que na administración existe a picaresca, que é legal e lexítima dentro da autonomía municipal. E vostede sabe que a nova lei de contrato de administración, cada concello pide a axuda que pide por o importe que considera conveniente. E creo que me explico suficientemente para que me entenda. E, señor Rodríguez Villarino, hombre, que non o traiciono o subconsciente, hombre, eu non me referín para nada ao alcalde da Moeiro, o que conozco porque nos saludamos un día e falamos, creo que 10 segundos. En todo caso, se o traicionou o subconsciente ou hai algún problemiña, pois iso pasa nas mellores familias, non? Eu tamén os teño cos meus fillos, incluso cos meus compañeros de corporación, tampouco se sinta mal por eso. Pero mira, hasta co meu primo tamén. Dá impresión, bueno, creo que o ten il comigo, máis ben. Dá impresión que, e yo digo con todos os respectos, se usted vai me ir conocendo, sabe que eu non lle son maligno como me tratan por aí, son lle bastante bo rapaz, por menos intento, non? E dá a impresión que está usted moi sensible, que entra o trapo enseguida, non, sosegues un pouco, eu sei que a novo aquí irá capeándose, pouco a pouco, que a min tamén me pasou, xa verá como se vai capeando. E con relación á obxectividade, hombre, nos, que lle vou a dicir, está de moda os benres sociais, está de moda, que logo falaremos deste tema, que non nos pagan os concelliños humildes como o seu e o meu, que non nos pagan o que nos deben, nin as comunidades autónomas, que logo falaremos disso. Iso tamén é obxectividade pura. Parece ser que o que antes non podía ser, agora pode ser, logo sí, logo non, logo a mitad, logo non sei quen. Esa é pura obxectividade. Falaremos disso despois. En canto á elección do presidente, que vostede, el deféndese solo, non fai falta que o defendamos nós, pero quero recordarlle que leva anos dicindo que había que modificar a lei electoral para poder elixir directamente ao señor presidente. Pero el foi o único que o propuxo a vostede, non lle escoitei a ninguén. Oxe, se está de acordo, pareceme ben que quede constancia de que vostede tamén está de acordo. E trasladarlle aos nosos representantes nas altas instancias madrileñas que é onde teñen que acordalo. E eu tamén estou a favor, que quede claro, tamén estou a favor. Entón xa somos 3 por o menos, que o digamos públicamente. 3, hasta ahora só había un. E dito isto, con relación ao dos blancos, e digo brevemente por entrar en materia, hombre, solicitouse, sabe que Blancos está intervenido, solicitouse unha axuda nunha boa xestión ao IDAE, como fixemos outros moitos concellos, incluso nós, da man do meu compañeiro Pablo, ademais, conseguimos un proxecto para 14 concellos da comarca de Celanova e a Baixa Limia. Sí, xa sei que houve moitos. Bueno, aquí tamén se fixo esa labor e, polo tanto, aparece esa cantidade como unha subvención do IDAE e cofinanciada no 20% por a Diputación, porque está intervenido, señor Rodríguez Villariño, isto enténdeme ben. Con respecto ao INORDE, hombre, eu diríalle que non sea tan simplista nas apreciacións. Que fai o personal do INORDE? Primeiro, había que falar deso. Que fai? Que fai? E eu digolle, eu son vicepresidente do INORDE xa fai tempo, e me consta que traballan e moito.
e asesoran e axudan nos concellos e moito. Mira, eu vou a ler aquí aproveitando o que nos manda recientemente, fai uns días, un alcalde, por certo, do BNG, señor Varela, do BNG, que usted se quere cepillar, perdóneme a expresión, o Inorde, pero vexo que hai compañeiros, por certo, dos que se olvida vostede nas peticións, eu que sei que pasará, non? E dice, un párrafo pequeniño, visto o traballo que desenvolve o Inorde na provincia de achega e promoción das actividades agrícolas, gandeiras e forestais e o seu apoio ao rural e na posta en valor dos produtos autóctonos dentro do Concello de, se quere digo yo, queremos solicitar a súa colaboración en 3 vertentes. Hombre, é que hai un alcalde que non coincide con vostede, nin con vostede. Bueno, e dito isto, pois, o das axudas a Ourense cidade. Hombre, señor Rodrigo Villariño, non sei, ou entendín mal, que se entendín mal, entón non me a culpa, pero parece que queda claro que vostedes non queren que a Diputación axude nada á cidade. Nada de nada. Bueno, acláreme un pouco, porque a min e aos cidadáns da cidade, acláreme, eu entendo que se mo aclara, acepto perfectamente. E damais deben saber os cidadáns. E os proxectos europeos, proxectos complexos. Hombre, o Inorde, por exemplo, ten agora mesmo en marcha, creo recordar, 4 proxectos que leva o seu traballo conseguilos, señor Rodríguez Villariño, este sabe, leva o seu traballo, logo falaría algo máis deso, e donde o Inorde ten cos seus fondos colaborar neses proxectos os que se chama complexos. Fala, por exemplo, de fronteira esquecida, olvídase do Raya Termal, a fronteira esquecida, podolle dicir que están concellos da Baixa Limia, por exemplo. Outra cousa é que aparezca como socio a Diputación Provincial, pero a Diputación, o territorio da Diputación é a provincia de Ourense, non é nin Amoeiro nin Muiños, é a provincia de Ourense. Adiós, gracias. E dito isto, al grano, como dicen por aí, hoxe cumprimos un punto máis do programa do mandato 72-73, que xa vexo que o siguen, así nos gusta, presentado polo presidente desta Diputación, por certo, o único coñecido que nos convirte na primeira institución pública española en aprobar os presupostos antes do 1 de xaneiro e con tempo suficiente para que todos os alcaldes, todos sepamos que fondos temos e para que cousas. Un proxecto económico que tamén requeriu de fortes doses de esforzo, pois aínda temos pendente a cuestión do financiamento estatal, ao que antes me referín, gracias, iso hai que dicilo e reconocelo, algún alcalde do seu grupo que hoxe non está aquí o reconocía abertamente, grazas ao xogo partidista do goberno en funcións. Bueno, en funcións, diría eu, solo para o que quere. A pesar desta situación, o goberno provincial decidiu elaborar a súa proposta de orzamento sen que en ningún momento se tivera en conta unha posible prórroga, o que deixaría atada de pés e mans en boa medida esta institución. Pero deste tema do financiamento, como dixen, falaremos un pouco máis adiante nunha moción que presentamos precisamente o Grupo Popular Democracia Ourensana, ya que se adheriu a señora Lama como voceira do Grupo de Cidadáns. Como xa dixen e destaquei en varias ocasións, durante o pasado mandato, a presentación dos orzamentos da Deputación no mes de setembro é un exemplo claro que permite a planificación e a anticipación da acción de goberno para o ano 20, ademais de facilitar, como dixen antes, aos concellos o coñecemento das contías das que se podrá dispoñer para o próximo pleno. Un proxecto económico dun goberno único, pois tanto o Partido Popular como Democracia Ourensana temos un modo, mal que lles pese, temos un modo moi semellante de entender a plasmar a cooperación despois do acordo e do pacto ao que chegamos. De feito, quero agradecer públicamente o traballo e as aportacións e colaboracións amosadas en todo momento polos nosos socios de goberno. Feitos estes apuntes, que sabemos que non son do seu agrado, salta a vista, compre destacar que os orzamentos da Diputación Provincial de Ourense continúan a medrar de xeito consecutivo, marcando unha nova liña histórica, pois alcanzan os 85,7 millóns de euros, como ben dixo o señor Rodríguez Villarino, 3 millóns máis que no presente exercicio e 15 millóns máis que desde a chegada á presidencia de Manuel Baltar. Os orzamentos cuyas grandes líneas xerais, tal e como xa destacou o noso presidente en diversas comparecencias públicas, permitirán dar cumprimento ao Plan 72-73, seguir a impulsar a colaboración cos concellos e afrontar desde a ambición os retos que temos por diante como a chegada do AVE, a creación do Centro de Innovación para a Formación Profesional, un gran logro para esta provincia, e tamén o Plan Provincia Intelixente, por citar algúns. Aínda máis,
Un documento que tamén nace da participación e do diálogo cos axentes económicos, sociais e culturais, que tamén recibo o presidente, a quen quere visitalo, e co seu traballo e iniciativas tamén fan Ourense, é evidente. En termos xerais, para o ano 20, mantéñense as mesmas partidas para os plans estratégicos deste goberno provincial. Así, os concellos recibirán 2,6 millóns de euros por transferencias de capital para os seus investimentos. Habrá un plan de gastos correntes para aqueles concellos que acrediten insuficiencia financeira, que hai algúns, dentro do plan de cooperación de obras e servicios do que logo tamén falaremos. A reparación de vías provinciais terá unha dotación de 2 millóns de euros, de 3 millóns de euros, 1.500.000, 1.300.000 e 200.000 máis para mantemento e conservación. A dotación para o INORDE mantense no 1.780.000 para o desenvolvemento local, turístico e económico. Compre sinalar que aquí se inclúen case 597.000 euros, ou sin casi, para o proxecto do turismo intelixente Red.es. Debo destacar tamén o incremento na financiación do grupos de emerxencia supramunicipal, os GES, na parte que deberían aportar os concellos cun aumento de preto do 10% ata chegar aos 900.000 euros. Xa se prevé aquí a posible ampliación dos mesmos. Esta Deputación fai os deberes a tempo. Como xa vimos no punto segundo deste pleno, dotase o Consorcio Provincial de Incendios de 1,4 millóns de euros. Mantense a aportación económica do Programa de Acción Social en cooperación cos concellos por 1,2. Mantense o Plan de Fomento de Emprego con 1.830.000 euros, 20.000 euros para cada concello, con liberdade total e absoluta para contratar o persoal que necesiten. O programa de axuda á natalidade con 400.000 euros, que, por certo, non se dan gastado, pero a ver se é culpa do PP tamén. O programa de axuda á mocidade, de casi 550.000 euros, con 6.000 euros lineais a cada concello. Continuaremos apoiando as institucións formativas, con unha subvención nominativa a UNED de 430.000 euros e a Universidade de Vigo, como xa dixen antes, de 220.000. Seguimos coa liña de subvencións ao deporte, mantendo ademais o programa Esquiou con un total de 400.000. Tamén sigue activo o Plan Tarazana de actividades recreativas e culturais, que un diputado do Grupo Socialista non sabía que era este plan, agora creo que xa o sabe. Mantemos tamén, incluso se incrementa 1.000 euros, a subvención a unha proba deportiva de gran trascendencia para a nosa provincia, como é o Rally Ourense. E ata aquí, espero non cansalos, pero hai que dicilo, o repaso a algúns capítulos máis relevantes do proxecto de orzamentos do ano 20. Non obstante, nesta última parte da miña intervención, quixera facer dous apuntamentos moi concretos. Por unha banda, está a débeda cero a que aquí se referiu o señor Varela. Unha débeda, hai que dicilo, prácticamente cero, que non cero. Xa que aínda restan por pagar en torno aos 5 millóns de euros correspondentes a un crédito formalizado no ano 2004 co Banco de Crédito Local, hoxe BBVA, por un importe máximo de 23,4 millóns de euros, con un prazo de carencia de 3 anos e un prazo de amortización de 20, aboando na actualidade, o digo como dato, 8.000 euros aproximadamente de intereses ao tipo vixente. Técnicamente, a amortización deste préstamo tería un custe de case 80.000 euros, polo que consideramos, e así o entendemos escoitada a interventora desta Diputación, improcedente este movimento financeiro. Esa é a única razón da non habelo amortizado xa. Con todo, 5 millóns de euros de débeda para unha administración do tamaño da Deputación de Ourense non supón unha carga financeira, ou supón unha carga financeira mínima, polo que a nosa débeda, aínda que existente, non impide falar de que técnicamente sea cero. O segundo aspecto que quero comentar refírese ao capítulo 1 dos orzamentos, o que aquí se referiu o señor Rodríguez Villariño, e eu vou a explicar, relativo aos gastos de personal, onde se produce un incremento de 1,9 millóns, casi 2, que se explica por 3 razóns fundamentalmente. En primeiro lugar, pola nova composición da Corporación Provincial coa entrada dun novo grupo político e a nova distribución de dedicacións exclusivas parciais e postos de confianza. De todos. Así pasamos de 6 dedicacións exclusivas no anterior mandato, incluído o presidente, a 15, cunha terceira vicepresidencia,
supoño que me criticarán a mí por ocupala, 3 deputados delegados de área, unha dedicación exclusiva máis para o Partido Socialista e dedicación exclusivas que antes non tiñan para os grupos de Democracia Ourensana, BNG e Ciudadanos. Tamén hai cambios no tocante ao persoal de confianza, que na área de presidencia conta con 10 persoas, entre asesorías e administrativos, ademais da xefatura de gabinete. E tamén hai modificacións na área dos grupos políticos, que se reduce de 15 a 14 persoas e incorpora a creación da figura do coordinador de grupo político, aunque tan solo para os grupos mayoritarios, Grupo Popular e Grupo Socialista. Nada nova nesta cuestión que xa foi debatida, recordo, xa foi debatida no pleno da organización do 16 de xullo. En segundo lugar, o citado incremento tamén se explica, non o olvidemos, polo 2,6% de previsión de suba salarial no empreo público pactada polos sindicatos e o Goberno. Por certo, cando gobernaba Rajoy e afirmou aquel maligno, según vostedes, ministro de Hacienda, señor Montoro, que non a señora Montero, que mellor non falar agora. En terceiro lugar, o compromiso de situar o gasto de persoal no entorno do 35% para o próximo ano estará en torno ao 39,7%, aínda non é posible, a pesares das promesas do señor presidente e do seu grupo, xa que tamén depende da externalización do servicio de recollida de lixo. Por certo, un servicio con elevados custes de persoal e tamén moi variables no que hai que prever tristemente, novas contratacións por baixas de persoal, vacacións, melloras do servicio, etc. En todo caso, recordarlle que nos mandatos deste presidente, tamén non hai que dicir, como digo, o bo, o malo e o regular. Pois nos mandatos do señor Baltar Blanco, reducimos en casi un 40% o pago de nóminas desta Deputación. Tamén o debería ter en conta cando se fala disto, se é que ás veces cruzasme un pouco os cables, cando dende aquí eu teño que defender a xestión pública cando debía ser desde ese lado. Pero, bueno, palos e remas, palos e no remas. Si xestionamos directamente, facémolo mal, e se externalizamos, lle damos aos nosos amigos. Entón, nunca encontro término medio. A verdade é que nunca o encontro. Remato xa, pero lembrándoles que estes orzamentos, como ven de facer o presidente da Diputación en outros anos, serán presentados na Comisión Terceira de Economía, Facenda e Orzamentos do Parlamento de Galicia cando convoquen o efecto. Capítulo por capítulo e cifra por cifra, como ven sendo habitual, o presidente Baltar realizará todo un exercicio de transparencia diante dos representantes da primeira institución de Galicia. Algo, señor Rodríguez Villariño, que non poden dicir todos os grupos políticos representados nesta corporación e no propio Parlamento de Galicia, posto que para algúns, como a presidenta da Diputación de Pontevedra, só ten o deber, según as súas verbas, de dar conta e someter os seus proxectos, incluídos os orzamentos, ao Pleno da Administración Provincial. Iso di ela, non eu. Xa van 2 anos que rexeita acudir á Cámara. O noso presidente si acudirá como todos os anos. Moitas gracias, de momento, por a súa atención. Ábrese unha segunda quenda de intervencións. Cidadáns, ten a palabra a señora Lama. Moitas grazas. Señor Rafa Villarino, vostede me dice que hai que falar de obxectividade. Cando non falei eu de obxectividade? Si simplemente temos un desacordo e que vostede plantexan un plan único, un plan ourensán, e eu plantexo uns plans provinciais que abarquen diferentes sectores, cal é o problema? Vostedes teñen a súa opinión e eu teño a miña opinión. A miña opinión será acertada ou non e a súa opinión será acertada ou non. A cuestión está que en democracia hai que respetar as opinións. Nin o seu criterio se vai impoñer sobre o meu criterio, nin o meu criterio quero impoñer yo sobre o de vostedes. Eu non os critico, eu veño aquí a expoñer a miña posición. Vostede fala que se teñen que eliminar as subvencións nominativas. Eu, como dixen, e repito, estou a favor das subvencións nominativas. Donde poñemos o corte? A Deputación de Lugo dá subvencións nominativas por un importe de case 5 millóns de euros. Donde
e o PSOE opina que hai que eliminalas. O Bloque Nacionalista Galego entende que hai que ter un certo apartado para subvencións nominativas. Ciudadanos entende que teñen que existir as subvencións nominativas. Donde poñemos o corte, señores? 4 millóns, 5, 8? Son todas acertadas? Serán opinións respetables, nos poderán gustar máis ou menos, pero, dende logo, teremos que respetar a decisión que cada grupo político, cando goberna, tome aquí, en Lugo, en Pontevedra ou en Madrid. Vostedes, como o único que se dedican é a contratar para ter a sueldo troles informáticos, eu é que no meu partido me dedico a ter asesores que me aporten coñecementos e unha visión de futuro da miña provincia. Acertada, seguramente, e rigurosa, pensando sobre todo nos meus veciños, en todos, ata onde non temos representación, porque aquí, públicamente, lle pedín ao presidente que teña a ben en conta os proxectos que o Concello de Adariz ten encima da mesa, enriba da mesa, dentro do ano 2016, porque a min me importan os 92 concellos, non só os concellos donde temos representación, neste caso, o Partido de Ciudadanos. E de verdade que lle agradezco a publicidade que me fan. Afórrame moitos convenios con medios de comunicación para ter máis visibilidade. E sí que é verdade que eu teño unha visión moi distinta a que teñen vostedes. E saben por qué? Porque eu sei o que é gobernar unha diputación provincial e vostedes non. Así que sígano intentando. Ao Partido Popular, señor Plácido, como vostede ben sabe, son unha muller de principios e de palabra. E o dixen o 28 de agosto que criticarei cando teña que criticar e alabarei cando teña que alabar e aplaudirei cando teña que aplaudir aquí e no Concello de Xinzo, que goberna outro color ben distinto, e así o fago. Vostede lle dixo ao PSOE que a persoa que puxeron en Muiños non lle funcionou, pero ao PP tampouco lle funcionou moito en Carballiño, nin en Xinzo, nin en Vilar de Barrio, Taboadela, Punxín, tampouco lles funcionou. Funcionou Xinzo se non existise o Partido de Ciudadanos, esta persona que lles fala, e non existisen eses votos, seguramente o Partido Popular non houbera perdido a maioría. Taboadela, Partido Popular perde a maioría co goberno socialista con Ciudadanos. Punxín, Partido Popular perde a maioría e co-goberna con Ciudadanos. Maceda, Partido Popular perde a maioría porque Ciudadanos saca un escaño. Non esquezan, perderon a maioría absoluta da Deputación Provincial, pero non polo BNG, nin polo PSOE, nin por Democracia Ourensana. A maioría absoluta do Partido Popular na Deputación Provincial de Ourense perderona por o escaño desta que lles fala. Así que vostede me falou de plans provinciais e eu yo repito, non se gastan os 400.000 euros do plan provincial de natalidade. Por que non aumentamos a axuda? Si sobran, aumentemos a axuda. Probemos, cambiemos o sistema do plan de natalidade. En vez de dar 300 euros por neno nacido ou adoptado, por que non damos 900? Probemos, cambiemos o sistema, a ver se hai que aumentar esa partida orzamentaria para ese plan. E tamén dicía o meu compañeiro do BNG, que o tratamos tamén en comisións informativas, aquí ao final se trata dun conxunto, e se todos os plans provinciais están en conxunto e ben coordinados, se existe un bo plan de empregabilidade, un bo plan de natalidade, un bo plan de envellecemento, e todo eso está ben coordinado, creo que o futuro da provincia pouco a pouco será moito mellor para todos nós. Entendan, lóxicamente, o meu voto en contra, porque non entendo que todo o que expliquei ata o momento, e non entendo que o fomento do deporte 1.102.700 euros lles pareza xusto e necesario para apostar polo deporte base na nosa provincia, que existe e é moi bo e teñen escasos recursos. De verdade que lles prego que fagan un examen de conciencia e poidan, non sei se ata o 31 de diciembre, facer certas modificacións, e senón para o vindeiro orzamento do ano 2021, ter en conta as aportacións que esta deputada humildemente lle fai. Moitas gracias, nada máis. Ten a palabra o voceiro do BNG. Na liña na que falaban a voceira de Cidadáns, creo que sí que vai a existir a oportunidade, porque vamos a volver a ter un remanente de tesorería superior aos 20 millóns de euros.
o cual, sinceramente, deixa bastante que desexar a nivel de xestión. Estamos falando de prácticamente o 30% do orzamento. É certo que o mellor por ser os máis rápidos, os máis áxiles en setembro, pero, bueno, existen meses máis adiante para levar estes orzamentos á aprobación. Se despois o que vamos a facer é ter que andar facendo modificacións orzamentarias en xaneiro, a verdade é que non parece que teña moito xeito. Pero, bueno, eso é potestade, evidentemente, do grupo de goberno. Fíxese unha cousa, porque o mellor non se fixou cando dixo. Falou vostede que a débeda de 5 millóns de euros é prácticamente cero. En plans lineais de cooperación levamos un presuposto de 4.440.000. Supoño que técnicamente, como vostede ben di, eso será menos que cero. Dixo vostede, non son verbas miñas. Entón, gustaríame volver a replantexar esa situación. En canto ás mocións que traemos a pleno, a primeira e a máis importante, claro que sí, é insistir no plan único, plan Ourense, como lle queiramos chamar, porque en realidade no resto eu entendo que efectivamente é a Diputación de Ourense, o grupo de goberno, o que ten que organizarse no gasto. Sigo indicando que a min o 55% de gasto en gastos de funcionamento persoal me parece excesivo, porque eu defendo o público, claro que sí, pero o que non acabo de ver é en todas aquelas actuacións que a Diputación ten esa actividade primordial para dar esa cifra tan elevada. Hai outras diputacións que teñen gastos bastante menos elevados en esas dúas partidas orzamentarias. A partir de aí, a primeira moción que presentamos digo claramente que o que se propón con esta modificación orzamentaria é dar cumprimento á verdadeira finalidade das deputacións, tal e como están concebidas na actualidade e mentras non desaparezan de cooperación cos concellos. Indicarlle ao señor Caride que vostedes non se presentaron só por Ourense, presentáronse por 11 concellos. Polo tanto, polo menos para eses 11 concellos, non. Ainda que eu creo que aquí estamos como diputados provinciais. Deberíamos de actuar para os 92 concellos da provincia. Eu tamén me sinto corresponsable do Concello de Ourense, por suposto, e gustaríame que o Concello de Ourense tivera unha marcha extraordinaria, posto que eso, desde logo, tiraría do resto da provincia. Ojalá sexa así. Pero, bueno, ao final, evidentemente, tamén é certo que a propia lei indica que a actuación deberá ser prioritariamente nos concellos de menos de 20.000. E nos concellos de Ourense hai moitísimas partidas, porque estamos a falar, como indicaba anteriormente o señor Villarino, de que o Pazo dos Deportes, o Marcos Valcarce, o Teatro Principal, son partidas orzamentarias que, evidentemente, a que maiormente benefician é a Ourense Capital, porque, eu podo vir de vez en cando desde Allariz, pero non estou todos os días no Marcos Valcarce. Parece máis que evidente, non? A partir de aí tamén rematar coas prácticas clientelares no reparto de recursos públicos. Podemos chamarlle como queiramos, pero todas as subvencións nominativas son o que son, e é así. Entón, para non ter que repetirles isto todos os anos, como vostede ben di, o mellor é que as mudemos. E eu, efectivamente, non nego, como decía a voceira do Partido Cidadáns, que pode haber unha parte que quede reservado para subvencións nominativas. É entendible, poden aparecer proxectos de extraordinaria relevancia que o señor presidente considere, ou poden aparecer, como este ano aconteceu, riadas en Monterrey, que efectivamente precisen unha actuación nese sentido. Pero o que non pode ser, e así o reflexa a ordenanza provincial, volvo a insistir, é que eso sexa o sistema común de reparto, porque iso vai incluso en contra das propias normas que nos temos dado. Garantir anualmente unha cantidade estable e relevante de fondos aos concellos que poderían empregar estes investimentos en emprego, benestar, etc., parece lóxico. E o que lle decía anteriormente é que vostede me manifestou que lle parecía que 5 millóns de euros eran cero. Pois 4.400.000, insisto, deben ser menos que cero. Entón, non parece que esa sexa a línea
que debamos de levar, non? O que pedíamos desde o BNG eran 150.000 euros por concello e a partir de aí, cos criterios que se considere convinte, incrementar esa cantidade hasta un tope que poden ser os 450.000, nos cuales perfectamente podería entrar Ourense, ese non sería o problema. Pero, bueno, evidentemente tamén é certo que creo que os concellos máis grandes debemos de primar os máis pequenos. Polo menos deberíamos de fixar un porcentaxe dos orzamentos que se dedicase a investimentos en emprego e benestar. Os concellos, a partir de aí, terían autonomía para decidir cales van a ser estes novos investimentos, tanto en obras ou suministros, e tendo en conta sempre os servicios mínimos que deben de prestar. E para iso se presentan aquí unha serie de modificacións orzamentarias que non afectan a partidas, como vostede decía, creo que equivocadamente, señor Caride, sino que, basicamente, as partidas nas que se detraen fondos son partidas que ahora mismo van teledirixidas a un concello concreto. E entón, o que se pretende que eso vaya ao fondo común, que significaría ese plan único, e a partir de aí facer un reparto proporcional e equilibrado entre os concellos, sabendo sempre partindo desa tabla base de 150.000 euros por concello. Hai moitos concellos que a día de hoxe asegurolle que non chegan a esa cantidade ao cabo do ano. Asegurolle por experiencia propia. Despois, as outras mocións que se traen a debate nesta sesión son unhas modificacións que, como ben indicaba anteriormente, non é tanto polo contido en sí, sino pola significación que teñen. Por exemplo, a de Verea. O Concello de Verea teño aquí a petición cursada, rexistrada, deste Concello para 72.000 euros para facer unha nave municipal. Non sei porque a nave municipal de Verea non foi tan importante como outras moitas naves municipais que sí que están subvencionadas. Entón, por eso a pedimos aquí, porque así queda reflexada que efectivamente se pediu. Non hai dúbidas para a próxima, a ver se ten en conta. 2/4 do mismo coas subvencións para o Castro de Armeo e o Festival de Xardís en Allariz. Son subvencións que se teñen pedido reiteradamente. Non creo que o señor presidente me vaya a desmentir sobre o resto. E, sin embargo, non se teñen tido en conta. Bueno, que quede claro que están pedidas. Despois, a partir de aí, lo veremos. Temos unha serie de peticións sobre estradas. Como ben lle dicía anteriormente, son estradas do bloque, efectivamente, non do bloque, sino de concellos onde goberna o bloque, perdón. Efectivamente, aí traducemos o consciente, son totalmente razonables. Pero son estradas donde goberna o Bloque Nacionalista Galego porque foi con aqueles alcaldes que me puiden poñer en contacto para que me trasladaran que actuacións tiñan solicitadas e non foran executadas. E, bueno, esta é unha serie delas, hai máis. Despois levo, como lle indiquei anteriormente, a la Real Academia Galega porque me parece de xustiza non reducir a aportación orzamentaria á Real Academia Galega. Non sei se é que se portaron mal este ano para que lla reduzcamos. Ao mellor teñen que aclarar. E a partir de aí hai outra máis de Castelo de Miño que é na mesma línea. Son subvencións que se solicitaron ao longo destes anos e que non teñen tido un reflexo nos orzamentos. Bueno, simplemente a nivel indicativo, non é ni siquiera para que as aprobemos hoxe. Se se poñen a favor, non vamos a rexeitalas tampouco, que quede claro. Pero, como creo que non vai ser o caso, é para que sí que quede constancia neste pleno de que sí que outros concellos solicitan subvencións e vostedes, polo que sea, porque como non sabemos cal é o criterio, ese é o problema. E, ao final, o que pedimos é establecer uns criterios claros e obxectivos. Entonces, iso é o que queremos que quede reflexado. E pola miña banda nada máis, aprobarase este presuposto e sinceramente creo que será unha oportunidade perdida para esta provincia, porque son, como indicaba anteriormente, uns presupostos continuistas, basicamente. E a verdade é que a continuidade nesta provincia o que nos aboca é a desaparición. E iso creo que sería o que nos debería preocupar os que estamos sentados neste salón de plenos. Que isto non ten funcionado ata de agora. Que a realidade cruda é que cada ano nacen menos nenos na provincia. Sinceramente, creo que co plan de natalidade 900 euros máis non vai ser a solución, pero, bueno, probemos. Ao mellor hai un repunte. Ao mellor apagando as luces pola noite tamén. Pero, a partir de aí, o que creo que sí que debería de facerse é tomar en serio esta provincia e facer un plan que realmente nos leve cara adiante e nos permita avanzar. E que sexa
significativo naquelas actuacións que podamos entre todos entender que efectivamente necesita esta provincia para volver a medrar e non seguir decrecendo ano tras ano. Eu creo que iso é o básico para uns presupostos e creo que non se traslada nestes presupostos, sinceramente o digo. Nada máis, moitas grazas. Democracia Ourensana, ten a palabra. Sí, moitas gracias. Bueno, eu sempre fui certamente escéptico cos debates orzamentarios en xeral nas administracións, porque son uns debates extremadamente aburridos de cifras e datos, ou son debates que continuamente se repiten sobre os mesmos argumentario político, non? É a ferramenta máis importante nunha administración. Un orzamento non aprobado pode facer caer un goberno, polo tanto, as posturas sempre están prefixadas. E aí quero distinguir tamén, é certo que o señor Bernardo do BNG fixo os deberes e polo menos chega con unhas propostas, con unhas emendas, cousa que noutros grupos da oposición non o vin, o cual demostra certo interese. Por eso, co respecto que me merece o señor Bernardo, pois lle quero dicir por que nós entendemos que esta emenda que vostede presenta, que ahora acabanos de aclarar que, cando menos, é orientativo para ter unha referencia, pois non a podemos validar ou non a podemos aprobar. Realmente estamos falando, vostede, dunha dotación enmendada de en torno a 16.331.000 euros que reduce de 13.713.000 das dotacións orixinais. Pero claro, nese ámbito vamos a entrar en unha serie de partidas que, bueno, estarán dirixidas ou non a algúns concellos, pero en todo caso entendo que representan cuestións básicas de política provincial. Plan de emprego, de formación de emprego de 183.000 euros o reducen, por exemplo, dentro das transferencias correntes, a concellos para a actividade cultural e recreativa, para fomento de deporte, incluso a Ribadavia lle quitan a axuda para a Festa da Historia. Dentro dos investimentos reais retiran a partida relativa a reparación de vías de cooperación provincial, reparación de vías en cooperación provincial, o Plano Ourense Provincia Termal de termalismo. Todo isto representa realmente un cambio de dirección no conxunto das políticas provinciais. Evidentemente é moi estreito este debate presupuestario por vía da emenda para poder abordar estas cuestións. En calqueira caso, temos o exercicio todo por diante para que podan traer vostedes aquí o que sexa, discutimos o que sexa, pero en calquera caso, ahora penso, e debe concordar comigo, que é moi aventurado poder votar a favor dunha emenda destas características, nas que, además, insisto, no plan único alternativo que se propón aquí, con unhas bases de reparto, está a único concello que non recibe nada é o Concello de Ourense. Se volver a entrar en que a cuestión da lei de bases de réxime local, dos 20.000 habitantes, son os 20.000 habitantes, o que se lle dé preferencia aos concellos pequenos. Insisto, tanto porque a lei non o limita, como polo feito de que na propia financiación da Diputación, nos propios ingresos da Diputación, unha parte moi importante é a contribución que por vía impositiva a fai o cidadán da capital, pois non se lle pode facer certa discriminación. Do resto, como xa dicía, os debates presupuestarios son debates de política, posicións prefixadas e que dan de sobra para falar de todo, moitas veces menos dos presupostos, dos orzamentos. En calqueira caso, nós, como grupo político, contribuímos en algúns apartados, en algúns cuestións a estos orzamentos, tamén como grupo político que diferenciado, aínda que estemos un goberno de coalición, temos algunhas discrepancias, pero no seu conxunto, neste caso, temos que darlle luz verde ou aprobar estes orzamentos porque, na medida dos nosos acordos, en a colaboración que temos establecido ca Diputación, pois entendemos que, de momento, os planes que están aquí diseñados válenos. Pode quedar no alto alguna discrepancia, certo, pero en principio, en termos generales, nos vamos a votar a favor destos orzamentos porque entendemos que sí valen para desenrolar certas políticas que nestes momentos a provincia precisa. Grupo Socialista. Bueno, eu penso que neste caso o representante de Democracia Ourensana non entendeu o espírito da proposta do compañeiro Bernardo do BNG, que é unha proposta que non é a primeira vez que se trae a este mesmo lugar e que é unha proposta que está baseada basicamente en criterios obxectivos. É unha proposta que non é que non se poda cambiar, nin é que non se poda modificar, é unha proposta posible das moitas que se poden facer sobre a base da obxectividade. O que me preocupa non é que vostede non a aprobe, sino que aprobe a contraria, que aprobe vostede
un réxime clientelar, un réxime que vai a dedo, sin contar con ninguén. Será porque favorece, lóxicamente, os seus intereses, que me imagino cales son. Entre eles, os que teñen que ver, por exemplo, con ese financiamento que deixamos antes de proxectos da cidade, da Molinera, decíamos basicamente, como pode ser outro de outros créditos, etc. Neste aspecto teño que dicir tamén ao señor Plácido, porque demagoxias as xustas, non? Vamos a ver, eu presenteime como candidato a alcaldía de Ourense. E sei o que é a cidade de Ourense, e o que precisa a cidade de Ourense, sei tamén o que é esta provincia, usted debería sabelo. Pero un concello con 103 millóns de euros no seu remanente de tesorería non necesita moito desta Deputación Provincial. Só necesita unha triquiñuela da que faremos máis adiante. Falaremos máis adiante desa, pero con eso era necesario, con eso quedaría cuberto, con eso quedaría cuberto. O que teño que dicirlle en todo isto é que é enternecedor, señor voceiro do Partido Popular, enternecedor o seu denodado esforzo, o sudor que lle leva a presentar os argumentos, o detalle clásico en negociacións de ten moito tempo a xente embobada para que pase o tempo e se disimulen as cuestións, retorcer argumentos e dicir que non é tal, o aumento de persoal que é de todos os grupos políticos, contando mentiras que son a milésima parte dos feitos reais, pero así non funcionan as cousas. Digo a chamada responsabilidade que está facendo o BNG e que fai o Partido Socialista de decir vamos entre todos a sacar esta provincia con uns fondos obxectivos, recoñecendo a maioría de idade dos concellos, dándolle voz a todo o mundo, preocupándose de verdade por os elementos importantes como son a desaparición real desta provincia que as súas políticas durante os últimos 32 anos, as súas políticas e as súas débedas que foron as que levaron agora a ERES e a, digamos, esta aproximación a débeda cero, como querendo deslindar unha parte da historia de outra parte da historia, que eran vostedes mesmos. Ou había outro partido político gobernando nesta Deputación Provincial? Só había un partido político. E mire, quero dicir que eu creo que ten boas intencións a voceira de Ciudadanos, claro que sí, creo que as ten, pero despois ten malas lecturas. As boas intencións é querer que haxa máis natalidade nesta provincia, na que dubido moitísimo que por poñer máis cartos se teña máis fillos. Non coñezo en demografía ningunha regla que demostre isto, senón estaría solventado o problema da demografía no mundo, pero non é iso. E por outra parte, mire, o que non hai no Partido Socialista, só para que quede claro, o que temos prohibido é que haxa troles informáticos. E a única condena por troles informáticos coñecida neste país é o Partido Popular. E saliu fai ben pouco. Nós témola prohibido. Outra cousa é que se fagan críticas en redes sociais, pero non troles. Son cousas ben distintas. Pero, bueno, que queremos nós? Queremos o que quere todo o mundo nesta Galicia, que avance, se desenvolve e medra, que é toda menos Ourense. Nós queremos un plan único. Como en Vigo, teñen, bueno, Pontevedra, mellor dito, coa presidenta, que fai que un mínimo de 500.000 euros por concello se recibe a través dese plan concellos, que creo que lle chaman ali. Non pedimos esa cantidade porque tamén sabemos que temos máis concellos e menos orzamento. Pero en Lugo, que é bastante equivalente, teñen un mínimo de 200.000 euros por concello. E non lle digo que teñen en Coruña. Pero todo eso é porque consideran os concellos maiores de idade e lle dan fondos para poder facelo. O sistema de reparto que plantea o compañeiro Bernardo sírvenos e calquer outro que vaya por as liñas obxectivas tamén, pero iso implica non aprobar estes orzamentos. Isto implica adialos e buscar unha solución, como tamén se ten proposto, nomeadamente fai pouco na mesa de voceiros. Que podemos facer ante isto? Pois mire, o que podemos facer é sentarnos con responsabilidade entre todos e buscar unha solución, e non outras cousas, porque mire, falouse aquí e puxos en riba da mesa como un gran logro ese centro de formación profesional. Centro de formación profesional porque se vai destinar para unha competencia impropia 1.500.000 euros. Bueno, vaise facer para desenvolver esta provincia, pero que curioso que xa baixou o seu custe, non? Porque, a ver, o 9 de maio dicíase que as obras empezarán inmediatamente, en outubro estarán rematadas en setembro de 2020 e o presuposto de 9,9 millóns de euros, dos cales a Deputación vai poñer 5. Onde están os outros 4? Porque aquí vai 1,5 millóns. Algo falla. Ademais, vendeuse no seu momento como algo que iba a estar en consonancia
coa Universidade de Vigo, o logro máis importante da historia recente da cidade, con a conexión co edificio intelixente de IBM. Pero que pasou? 1,5 millón, eran 5,5, vaise rematar e poñerse en funcionamento en setembro do ano que ven. Sinceramente, parece, a min recórdame aquilo dos coches eléctricos que en campaña electoral andaban por toda Ourense. Empezaron en Melón, despois iban a Vilamarín, e así sucesivamente. A bella táctica de sempre. A táctica de prometer, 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 e ao fin de contas non facer nada. Claro, que pasou co proxecto complexo cultural, actividades culturales e recreativas, que tiña 900.000 euros o ano pasado, e xa non está nos orzamentos deste ano? Cumpriu os seus obxectivos? Fixo todo o que tiña que facer? Non o sei. Por que baixou o plano Ourense Provincia Termal de 200.000 a 159.000 euros? Xa fixo tamén todo o seu propósito, está xa feito, xa conseguiu todo. E cal é a rendibilidade desa xestión magnífica da Deputación Provincial? Cando ingresa máis esta Deputación por a granxa de Cuellos de Monte de Orreino, 4.500 euros, cá por o Marcos Valcárcel, 2.000, é proporcionalmente bastante máis que por o parking do hospital, que ten un canon de 26.375,50 euros ao ano. Pero que clase de xestión é esta? Como non está collendo esta Deputación Provincial e rescatar ese parking e poñelo a dispor de todos os doentes desta provincia, que eso sí que o necesitarían, en vez de estar pagando por un servizo cando non lle queda máis remedio por a súa saúde, e non ocorre o mesmo precisamente en Vigo, onde os doentes van ao hospital e non pagan nada, grazas á labor, nese caso, do Concello. Dame igual que sexa o Concello de Ourense, que sexa a Deputación, vamos a ver se son o mesmo, póñanse de acordo e arreglen isto. E, bueno, quero poñer tamén en claro como funciona o sistema obxectivo desta Deputación Provincial para conseguir axudas. Ten aquí un documento que vou a ler, un documento que é de como se adxudicou un campo de erva artificial, por o que leva loitando o Concello no que eu estuvo durante moitos anos, e onde se dicía nas bases que había nesta Deputación que quen cofinanciara con máis tería dereito a ese campo. No meu Concello chegouse a propor o 40% de cofinanciamento, non houve sorte. Pero isto é outra cousa. Mire, isto é unha redacción de puño e letra do presidente da Deputación, que dice, estos son os argumentos técnicos: encantado de compartir unha xornada de amizade recoñecendo a traxectoria do Salamón de Fútbol Club. Gústame o fútbol. Esa é a emoción que provoca un bo control, un pase inesperado ou un gol froito do traballo de tanto. Parabéns ao clube, mención especial para Secundino, santo e seña dun equipo que deu e seguirá dando tantas alegrías e competitividade sana ao Concello de San Amaro. Nesta xornada acordamos coa Xunta de Galicia, na persoa do seu presidente, dotar estas instalacións de erva artificial. A Deputación que presido farase cargo das 2/3 partes do importe do investimento. O facemos, ora vemos argumentos técnicos, pola historia do clube, mas tamén polos nenos, que son os mellores embaixadores dun pobo ambicioso que nunca renunciará á súa identidade. Viva o Salamón de Fútbol Club por outros 70 anos máis. Un magnífico argumento que deu lugar a cofinanciar isto. A pregunta é, cantos habitantes ten San Amaro? Sabe o presidente, cantos nenos? Fixo por os nenos, cantos nenos ten? Digo eu, de 5 a 10 anos ten 11, e 14 nenas. E de 10 a 15, ainda ten menos, 9 nenos e 14 nenas. Este é o argumento por os nenos donde se inviste nesto, pero completou no presidente da Xunta, que isto non falla. E dice, en febreiro 2 de 2019 tiven a honra de coñecer e oficiei deste Concello de San Amaro, confundiuse de Concello, despois puxe outro nombre, a afición de San Amaro polo deporte rei, o fútbol. Grazas a todos os amantes deste deporte, polo agarimo, por festexar o Salamón de Fútbol Club, é un agradecemento a Secundino, o gran capitán, traballadores para tratar, le dice, un novo campo de erva artificial, no, traballaremos por un novo campo de erva artificial, queda dito. Moi ben,
Isto é o cofinanciamento. Se traballamos así, triste futuro clientelar, amiguismo, de reparto de fondos. De verdade, isto é lamentable. Isto é lamentable. Se non mudamos este xeito de actuar, que nos pode esperar? E despois falamos de seriedade. Seriedade? Isto é serio? Isto é serio? Isto parece que despois dunhos viños alguén di cousas que non debería. E as escribe. Por a miña parte nada máis, porque, dito isto, neste pleno non vamos a arranxar nada nesto. Tuve a razón, neste caso, o responsable de Democracia Orensana, el non o iba a arreglar, desde logo que non, e tive a oportunidade de facelo. Grupo Popular ten a palabra. Señor Varela, empezando por orden, porque con a señora Lama quedamos emplazados a que iba a ver ao presidente, por suposto, e ao noso grupo, en general, o goberno provincial, as súas propostas con cariño, e así o faremos. E, señor Varela, as modificacións orzamentarias, vostede que ten responsabilidades de goberno, sabe que son legais e habituais, incluso con moitas máis con esta Diputación. E con respecto á débeda cero, eu só lle quero trasladar unha pregunta, a ver se a di. Usted entende que debemos amortizar ese préstamo? Pues quede claro, porque parece que queda no ambiente de que mintimos, de que queríamos, non queríamos, de que... Non. Se usted considera que debemos amortizar un préstamo de 5 millóns de euros e pagar 80.000, eu creo que non. Con respecto aos gastos de persoal e demais, vou un pouco rápido, enténdame por qué. Allariz, hombre, vostede está ali e por os datos que teño, vostedes no capítulo 1 andan rondando 37% e no capítulo 2 de gastos correntes o 36%, é dicir, os orzamentos de Allariz, pois entre o capítulo 1 de persoal e os gastos correntes rondan os 73% do mesmo, é dicir que ao ter responsabilidade de goberno ás veces hai que falar con certo xeito, porque o que criticamos logo non o podemos facer ou non sabemos, eu entendo que non poden. Con respecto as subvencións, hombre, eu quero lle recordar que nós temos un plan estratégico de subvencións e incluso chegamos a autolimitarnos a nós mesmos, pero bueno, xa sei que eso non o valoran. E con respecto ás emendas que presentou, e como digo, vou un pouco rápido, eu antes quixera dicirlle ao señor Rodríguez Villariño e a vostede mesmo, pero voume referir únicamente a dous concellos importantes e o fago no sentido positivo, porque gobernan e me parece moi ben, nada que dicir nin a favor nin en contra. Son os gobernos legítimos de dúas vilas importantes, por exemplo, en Verín, subvencións nominativas, moi recentemente, miren as que concedeu. 11.000, 1.000, 1.500, 12.000, 5.000, 3.500 nominativas. Miren a quen e cual é a razón. Entendo que todas as boas, non teño nada que dicir. Carballiño, non fai moito, casi 300.000 euros, algunha subvención de 85.000, de 20.000, de 16.000, de 20.000, de 4.000, de 10.000, de 8.000, etc., etc., etc. Miren, seguramente a excepcionalidade a que vostedes apelan aí existe a rajatabla. E volvendo ao que dixo o señor Varela, na súa emenda á totalidade. Hombre, mire usted, así rapidamente, facendo cálculos, vostede rebaixa nun 60% as actividades culturais de cooperación provincial. Así, dun plumazo, punto. Suprimo Inorde. E xa ve que algúns alcaldes do seu partido pensan de maneira distinta a vostede, pero eu simplemente digo que faríamos co persoal, mandámoslo para casa. Suprime o Plan Ben Ourense, onde queda esa política de servicios sociais de carácter supramunicipal, parece ser que vostedes non o entenden así. Logo falan de suprimir diputacións, de suprimir todo, pero isto tamén. Suprimen o Plan de Empregabilidade, suprime a rede viaria provincial. Eu pregúntome quen sostería ou quen sostería os 1.840 kilómetros que ten a rede viaria provincial. E suprime tamén a colaboración da Diputación nos proxectos europeos. Eso para vostedes seguro que non é facer provincia. E eu quero recordar que non hai ningún concello, ningún da provincia que perciba directa ou indirectamente menos de 100.000 euros ao ano. Ningún. E mire, lle recordo, plan provincial 48.000 máis 3.000 para redacción, 20.000 empregabilidade, 6.000 mocidade, 4.500 desbroces, e logo, investimentos en vías provinciais,
que parece ser que se a vía provincial pasa por o Concello, non é do Concello, é unha cacicada do Baltar. Lixo, cultura, medio ambiente, o ben ourense que dixen, fagan as contas e faganas ben. E logo tamén me sorprendeu, señor Varela, volvo a dicir que tamén se olvidara aquí dos concellos como Vilar de Barrio, Viana, Mezquita, Baños de Molgas, olvidouse nas súas... Olvidouse. Bueno, non lle dixeron nada, vale, eu entendo que nas familias hai piques tamén, eu entendo perfectamente. Na miña tamén, xa ve, exemplos fai un pouco que o falamos, non? Hai quen matiza o que pode e máis, dado que lle atizan por detrás para que matice, claro. Todo ten as súas consecuencias. E, señor Rodríguez Villariño, vostede quer un plan único. Bien, legitimamente, eu entendo e fai ben defendelo. Nós tamén queremos que o señor Sánchez nos pague o que nos debe. Nos pague o que nos debe. Sí, no, seguramente teñen algún comentario para facer. O todo caso é que, como dice no meu povo, o que paga descansa, pero o que cobra moito máis. A ver se empezamos a descansar nós, os que temos que cobrar. A ver se empezamos. Incluso vostede, que ao mellor xa se olvidou que era alcalde dun pobo como a min. Pois ás veces dá a impresión que sí. E cousas que, ou actuacións que debemos atender. Hombre, eu recordolles, e aquí se avanzou, xa o dixo o señor Varela, que prevemos ter un remanente de tesorería importante, liquidado o orzamento do ano 19, e aquí estaremos unha vez máis para debatir, e o presidente e o grupo de goberno, PP e Democracia Ourensana, estudiarán con cariño todas as propostas que cheguen, incluso as que escoitemos de vostedes. Prométolle que así será. E, señor Rodríguez Villariño, fala usted do hospital. Sí, mire, non fai moito tempo, por unha xestión do señor presidente e do seu grupo, bueno, aquí volvemos ao de sempre. Se facemos algo, señor Rodríguez Villariño, se facemos algo ben é porque o propuxeron ustedes. E se o facemos nós é que somos parvos. Está no uso da palabra o voceiro do Grupo Popular. A verdade é que, señor Rodríguez Villariño, o argumento está ben bo de rebatir. Fixémolo nós e punto. Mire usted que fácil. Nós e punto. E conseguironse rebaixar as tarifas de maneira importante. E logo falan sempre, bueno, non comparan con Coruña e Vigo, ou Coruña e Pontevedra, pero falan de Lugo, e sigolle dicindo, nós temos 92 concellos e eles ten 69, é dicir, que cando se reparte unha cantidad entre 69 non é o mesmo que entre 92. Entón, claro, apelamos á demagoxia e apelamos a non sei que, pero resulta que despois utilizámola cando convén. E dito isto, señor presidente, permítame que vou a rematar porque, como ve, a parte de defender a postura do Grupo Popular, teño que contestarlle algunhas cousas que din os grupos da oposición e supoño que me entenderán que me alargo un pelín máis, aunque vou intentar ser breve, como di o señor Varela, aunque logo non o consiga, porque el tampouco, non? Queda claro que estamos a falar, e eu digo con toda lealtade e tamén responsabilidade, que estamos a falar dos nosos orzamentos, os do goberno provincial, non os do PP, os do goberno provincial, non dos que parece ser serían os de vostedes, aunque ás veces, como pasa en Xinzo, traiciona o subconsciente ao señor Varela e dice que ali goberna o PSOE. Creo que goberna co apoio de vostedes, hasta ahora, non? Nós cogobernamos aquí nun goberno único o Partido Popular e Democracia Ourensana, espero que iso sea moito tempo e en favor dos ciudadanos desta provincia. Os argumentos dos grupos da oposición, hai que recordalos, son sempre os mesmos. Aquilo que dicían daquel cura, fai o que eu digo e non fagas o que eu fago. En todo caso, para rematar e deixar ben claro a posición do meu grupo e tamén do goberno provincial, quixera destacar e destacalo alto e claro, o gran papel vertebrador da provincia que presta esta Diputación, pois non só aprobamos os orzamentos da corporación, tamén aprobamos os do INORDE, que tanto se falou aquí deles, e aprobamos tamén os do Consorcio Provincial do Servicio contra Incendios e Salvamento e os do Consorcio de Augas de Valdeorras, os do INORDE. Permita que me refira algo a este instituto. É un instrumento para nós, que opera tamén cun claro obxectivo de promoción turística da provincia. Viron vostedes recentemente os resultados turísticos do mes de agosto da provincia de Ourense? Pois un dato certo, os mellores da historia. Máis turistas, máis pernoctacións, e pasamos xa de 2 días de estancia, seguro que algo tivo que ver a Deputación
e cito algúns exemplos. A proxección da imaxe da Ribeira Sacra, que será Patrimonio Mundial da UNESCO en 2021, unha idea de reactivación da candidatura que naceu precisamente neste Pazo Provincial. Iniciar unha etapa de aliados coa Volta Ciclista a España, unha das 3 probas por etapas máis importantes do mundo. En 2016 denominouse Ourense Termal Madrid. E seguimos. Proxectos expositivos como Intempore Suevorum, a exposición de máis éxito de crítica e tamén de máis público da provincia de Ourense en toda a historia. O programa de termalismo social, e, por certo, de termalismo incluso ca axuda que nos brinda algúns membros do Grupo Socialista. O programa de termalismo social, síntanse orgullosos deso. Innovador en todo o Estado, que permite desplazarse a Ourense de 40 cidades de España a disfrutar de plazas balnearias nun proceso de administración electrónica 100%, superando xa os 6.000 usuarios, multiplicando por 10 as expectativas máis ambiciosas. O termalismo deportivo, con deportistas de diferentes seleccións internacionais de remo e piragüismo, con prazas todas ocupadas ata 2021 nestes intres, incluída a disputa das probas tan importantes do calendario mundial como a Copa de Xuventude en Castrelo de Miño, señor Varela. En todas estas iniciativas está a Diputación como impulsora e promotora. Ningunha delas, señoras e señores da oposición, ningunha, nin a Volta Ciclista, nin Intempore Suevorum, nin o programa de termalismo social, nin os traballos de promoción da Ribeira Sacra, nin o termalismo deportivo, poderían facerse co seu famoso plan único. Non se poderían facer. Un documento que nace dunha gran mentira, o teño que dicir así alto e claro, e de cálculos fantasiosos que reducirían o papel da Deputación, como xa dixen en numerosas ocasións, a unha mera máquina de repartir cartos entre os concellos, ignorando que este goberno defende e defenderá sempre unha visión integral da provincia, onde tamén teñen protagonismo a veciñanza e as entidades representativas culturais, económicas, sociais e empresariais coas que mantemos diariamente colaboración económica e de aceptar ideas e escoitalos para o cumprimento dos seus fins. A súa proposta demagóxica, ao noso entender, faría imposible tamén, entre outras moitas, que se desenvolveran accións de promoción internacional e de máxima visibilidade do noso territorio das últimas semanas e dos vindeiros días. Co seu plan único non se podería planificar e moito menos exercer algo tan importante como foi recentemente Termatalia, a Feira Internacional de Termalismo máis importante do mundo que nesta edición contou con delegacións de 34 nacións. Hoxe comeza a 24 edición do Festival de Cine de Ourense, a mellor de toda a historia, estamos seguros. Cos seus plantexamentos houbera desaparecido xa fai tempo. E celebrarémola a pesar de vostedes, co seu voto en contra a unhos orzamentos que debuxan a esta Diputación como o motor da provincia. En semanas, tamén, Ourense, toda a provincia será escenario de Enviga, o encontro biocénico de gastronomía, primeira vez en Europa con prescriptores de opinión, críticos gastronómicos, culturais e turísticos, xa vexo que lle causa gracia todo isto, de decenas de países, cando un ri mal vai a cousa, porque a risa forzada. Tamén grazas ao apoio desta institución e a un colectivo de prestixio, Cociña Ourense, que tamén conta co soporte deste goberno. Coas súas ocurrencias, e digo ocurrencias, tampouco sería unha realidade. A provincia é moito máis cos seus fermosos 92 concellos, e a política precisa políticos, xente imaginativa, non só calculadoras que ignoren a nosa realidade e que se guíen por o rencor e por algunhas cousas máis como estou vendo. E aprobamos igualmente o orzamento do Consorcio Provincial do Servicio contra Incendios, como xa dixen, unha mostra evidente do compromiso desta Deputación no ámbito da seguridade das persoas, un consorcio que conseguiu este goberno poñer en pé no pasado mandato, un consorcio que non podería existir co seu famoso, repito, cansino e demagóxico plan único. E aprobamos tamén os orzamentos do Consorcio de Auga de Valdeorras, outro instrumento que desaparecería co seu cacarexado plan,
unha actuación vencellada a unha comarca que supón un plus de investimento en ese territorio e unha acción individualizada e diferenciadora. Seguro que vostedes o verán como unha discriminación con respecto ao resto dos concellos, visto os seus discursos. Nós como unha actuación exemplar, necesaria e unha clara imaxe do que debe ser a cooperación entre administracións, autonómica, provincial e local, sin comparanza, por certo, sin comparanza, en ningunha outra comunidade autónoma e en Galicia, por suposto que en ningunha. E remato xa, pero antes debo, señor Varela, dirixirme a vostede que fixo os deberes a súa maneira, pero fixo os deberes, non? Vexo que traballaron, ou traballou, pero dame a impresión que o fixo a presa e correndo, pola cantidade de erros na redacción das súas propostas, cousa que entendo, e non sei con que obxectivos, porque presentar a última hora unha emenda á totalidade e outras parciais sin deixar apenas tempo para estudialas, dame a min, e non son mal pensado, son algo pardillo, dame a min que só se procura facer ruído mediático. Non vou entrar no manido asunto do plan único porque xa se falou e refalou, porque xa é cansino, como digo, volver a repetir o mesmo argumento de sempre. Con respecto ás emendas das subvencións nominativas, teñen aí vostedes o claro exemplo das diferencias entre a nosa política e a súa, e eu digo así abertamente. Desde este goberno provincial traballamos cunha visión integral da provincia e vostedes, polo que vexo, cunha visión partidista mirando só por 3 concellos, e digo por 3. Curiosamente, como podía ser, gobernados por o Bloque Nacionalista Galego. Ben podía dicirse aquilo de que es de lo mío ou que es de los míos, non? Porque Dallarín non se olvidou. Xa ve que eu tampouco me podo olvidar de Muiños. E no tocante á Real Academia Galega, pois mire vostede, este goberno fai un gran esforzo para atender non só a Real Academia Galega, senón tamén a outras fundacións e colectivos cunha máis que longa e contrastada trayectoria polo noso país e, por suposto, defendendo a nosa lingua. Dito isto, señor Varela, permítame que lle diga, por suposto, con todo o respeto, a súa persoa e, por suposto, tamén as súas propostas, que nós viñemos aquí, a día de hoxe, a falar, entre outros asuntos, dos nosos orzamentos, xa lle dixen antes, para nada do plan único e das súas ocurrencias. Por certo, presentounas no menor tempo posible para poder, cando menos, estudialas. Non sei se iso foi unha estrategia ou porque non tuvo tempo. O seu único fin, déixeme ser ben pensado, creo que acerto. Parece ser o de continuar facendo barullo mediático para despreciar a esta Diputación e ao seu presidente canto máis mellor. Creo que acerto e lamento que sea así. Polo tanto, señor Varela, disculpe por non entrarlle máis ao trapo das súas propostas, pero, como diría Umbral, yo vine aquí a hablar de lo mío, e lo mío son os nosos orzamentos. O de vostede é un folletiño cunhas cuantas ocurrencias. E sabe que yo digo con respeto, incluso, con respeto, incluso con certa admiración por a labor que fai na oposición. Polo tanto, señor Varela e señor Rodríguez Villariño, con risas ou sin elas, máis propostas en positivo e menos demagoxia, máis visión integral da nosa provincia e menos localismos. Moitas gracias. Gracias. Rematado o debate deste punto, vamos a proceder á votación. Votaríamos, en primeiro lugar, as emendas presentadas polo BNG, se non medio contrario, individualmente as 6. E despois votaríamos a aprobación inicial do orzamento. Votamos, en primeiro lugar, a emenda do BNG en relación coa proposta dun plan único de cooperación da Deputación de Ourense. Votos a favor desta emenda. Votos en contra. Non hai abstencións, queda rexeitada. Votamos, en segundo lugar, unha emenda que ten que ver co incremento de aportacións á Real Academia Galega. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada. En terceiro lugar, a emenda 3, votamos esta proposta de aumentar e mellorar a partida de reparacións en determinadas vías provinciais. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada. A emenda que poderíamos chamar emenda número 4 en relación cunhas subvencións ou axudas ao Concello de Castrelo de Miño,
onde creo que vai por erro solicitar un investimento de 800.000 euros, sería de 80.000 euros. Non? Votos a favor desta emenda? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. A emenda número 5, en relación con determinadas aportacións a actuacións no Concello de Allariz. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. E a emenda número 6, en relación cunha aportación para o Concello de Veré en relación cun almacén municipal. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. E votamos, finalmente, a aprobación inicial dos orzamentos xerais da Deputación Provincial de Ourense para o exercicio 2020. Votos a favor? Votos en contra? Non hai abstencións? Quedan aprobados inicialmente os orzamentos. Grazas. Pasamos ao punto sétimo. O punto sétimo di a aprobación inicial das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos Municipais e da Rede Viaria Provincial para o exercicio 2020. Ten a palabra o señor secretario. Bo día de novo. Ben, en relación con este asunto, coas bases para a elaboración e tramitación do Plan Provincial de Cooperación do ano 2019, doulle lectura ao ditame da Comisión Informativa de Cooperación, ditame que foi adoptado co voto favorable do Grupo Popular, de Democracia Ourensana e de Ciudadanos Partido da Ciudadanía e coas abstencións do Grupo Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, e que é favorable este ditame a que o Pleno dote o seguinte acordo. En primeiro lugar, aprobar inicialmente as bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos Municipais e da Rede Viaria Provincial para o exercicio 2020, co teor literal, co contido que obra no seu poder, que non vou a ler por mor da brevidade, integrado por un total de 10 bases. En segundo lugar, someter a un trámite de información pública mediante anuncio publicado no Boletín Oficial da Provincia as bases inicialmente aprobadas por plazo de 10 días hábiles durante os que as entidades interesadas poderán formular as alegacións ou suxestións que estimen oportunas que deberán ser resoltas motivadamente no acto de aprobación definitiva. E no caso de non formularse alegacións en prazo, entenderase automáticamente aprobadas estas bases de forma definitiva procedendo a súa publicación no Boletín Oficial da Provincia. Grazas. Intervencións dos grupos. Ciudadanos, ten a palabra. Moitas grazas. Simplemente, como xa adiantei na Comisión Informativa, vou a votar a favor das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación. Como xa dixen, no día de hoxe repetín varias veces, estou a favor dos plans provinciais. Na Deputación de Ourense podíamos discutir a cantidade que seguramente de aquí ao ano que ven vayamos increchendo polo ben de todos os concellos, pero benvidos sean eses 4.800.000 euros para todos e cada un dos 91 concellos desta provincia. Nada máis e moitas gracias. BNG, ten a palabra. Bueno, pois, pola miña parte, anuncio o voto en contra, basicamente polas razóns que acabamos de explicitar ao longo do pleno. A parte que estas bases son, como ben saben, non son nominativas, é ben certo, pero tampouco son... existe ningún tipo de reparto equitativo entre concellos e son uns fondos absolutamente escasos, nada máis. Democracia Ourensana. Sí, vamos a votar a favor, toda vez que estas son as bases que se veñen aplicando sin apenas modificación, está funcionando de momento con independencia de outras cuestións de fondo política que poden trascender en canto ás dotacións para este plan. En calquera caso, entendo que as bases son axustadas e correctas. Grupo Socialista. Sí, nos anunciamos o voto en contra. Hai varias razóns. Unha, evidentemente, que sempre o mantivemos, que nos parece que o plan de estradas é insuficiente, e así o poñen de manifesto moitos alcaldes, independentemente das siglas políticas. Unhos o dicen e o transmiten aos seus grupos e o fan evidente aquí, e outros non o dicen e o dicen incluso aos grupos para que o digamos tamén aquí, aínda que sexan do Partido Popular. Pero hai unhas razóns que a memoria é fundamental. Aquí se decía que iríamos crecendo. A cantidade do plan de obras é fundamental. E para os alcaldes que están aí tamén. Aínda que sexan do Partido Popular e vayan a votar a favor. Aquí se prometeu
que na legislatura pasada que íbamos a chegar a unha cantidade de 60.000 euros por concello. É aí que curioso que isto muda e baixamos, en vez de subir, baixamos a 48.000 euros. Que coincide co máximo que está establecido na lei de contratos, na nova lei de contratos. Entón, a miña pregunta ao señor secretario é se hai algún impedimento, esa é outra a maiores, que nós entendemos como unha clara discriminación, que é se os concellos terían algún impedimento legal para poder adxudicar estas obras propiamente ditas, cos 48.000 euros me refiero. Pregunto se se pode respostar. Cando remate o debate, interveña tamén o Grupo Popular. Ben, pois cando conteste o secretario, entón daremos no segundo turno diremos o porqué. En Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, presentamos para a súa aprobación inicial por parte do Pleno o Plan de Cooperación ás Obras e Servicios Municipais, o conocido por todos vostedes como POS, e tamén o da Rede Viaria Provincial para o ano 2020. Como todos vostedes coñecen ben, este plan ten 2 capítulos. As obras de mellora e conservación da Rede Viaria Provincial e o Plan de Obras e Servicios Municipais. En primeiro lugar, a mellora e conservación da Rede Viaria Provincial terá no ano 2020, igual que no ano 2019, un orzamento de 1,5 millón de euros. Isto aumentarase no vindeiro ano, tal e como se fixo durante este mandato, ata chegar a unha cifra récord nos últimos anos, tanto en cuantía económica como en cuantía de actuacións. Apuntar, ademais, como novidade que o Goberno provincial incluirá no marco destas actuacións a adecuación dos tramos que discorren pola Vía da Prata do Camiño de Santiago, co obxectivo de preparar este itinerario para o ano Xacobeo 2021. Esta adecuación das vías levarase a cabo a través de sinalización ou mediante sendas peonís en aquelas estradas onde sexa posible. O resto do plan, evidentemente, estáse elaborando en coordinación cos técnicos desta casa. A raíz desto, podolle dicir ao señor Bernardo, falou moitas veces deste escrito, pois este escrito está mal feito. Xa lle digo agora porque as carreteras da Diputación teñen 4 números, non 3. Vale, todas estas carreteras parecen da Xunta ou do Estado. Non, digo yo porque como falou dos escritos e que deramos conta, pois, se o facemos é mellor facelo ben. Non é unha bronca, é unha anécdota. O segundo capítulo deste Plan Provincial de Cooperación refírese ás obras e servicios municipais dotado con 4.716.000 euros, incluída a entidade local menor de Verán. Deste espeto de 5 millóns de euros, 4.440.000 están destinados para a execución material das obras, sendo os restantes 276.000 euros unha partida destinada para os contratos complementarios de execución das obras como redacción do proxecto, dirección e coordinación de seguridade e saúde das actuacións. No caso da entidade local menor de Verán, a achega será de 24.000 euros. Recórdolles que esta novidade de facer constar neste plan provincial a entidade local menor de Verán meteuse no mandato anterior por vontade deste grupo de goberno. En ambos os 2 casos, Rede Viaria e Plan de Obras, a subvención é do 100%, sen proxuízo de que os concellos poidan incrementar as cantidades previstas coas súas propias achegas, según as bases que hoxe sometemos a votación. Mantense, ademais, o réximen especial para concellos en situación de insuficiencia financiera manifesta, para que poidan destinar a achega do plan provincial a amortización da débeda ou financiar gasto corrente de servicios mínimos obrigatorios. Sen máis por agora, moitas gracias. Ben, señor secretario, si ten a ben respostar o plantexamento que levou o Grupo Socialista. Sí, gracias. Ben, entendo que a pregunta é se poderían os concellos ser os órganos de contratación das obras financiadas polo plan. Esta pregunta, da lectura do ditame, deduzo que xa se lle formulou o vicesecretario que actuaba como secretario nesa comisión e que contestou ali. Eu vou dar prácticamente a mesma resposta. Esta cuestión está regulada na base quinta do plan. O que establece a base quinta do plan é que a competencia para executar o plan corresponde á Diputación, que é o que o financia, e establece a posibilidade de que a Diputación delegue a contratación coa condición de que os concellos fagan unha chega de, cando menos, o 100% do financiamento. Na práctica, quen paga a obra é quen a contrata. Se a maior parte da obra a paga o concello, se o concello pon
a metade ou a metade máis un, o 101% do coste, o Concello contratará a obra, en tanto sexa a Deputación a que finance o 100%, ou o 90%, ou o 80%, ou o 70%, a maior parte dese importe, pois será a Diputación a encargada de contratala. Non existe ningunha base legal, quero dicir, esta non é unha materia que este regulada na legislación vixente, é a propia Diputación a que establece esa norma, que en todo caso, pola lógica que lle acabo de explicar económica, creo que ten unha motivación racional suficiente. Gracias. Alguna outra intervención nesta segunda quenda? Cidadáns, PNG, Grupo Socialista. Sí, pois esa é a razón. Non hai, entendo o que dice, entendo que ademais o señor secretario explica o que queren facer o grupo de goberno e por eso levan as bases. Pero como non hai ningún impedimento legal, dende logo, nós políticamente decimos que isto é un atranco, ademais, é un atranco para os propios concellos que, como calquera pode entender, aínda que vostedes o intenten impoñer nestas bases que estamos aprobando, calquer concello, pois poño exemplos, non vou dar nombres, pero hai concellos moi pequenos nesta provincia que non poden poñer o 100% para contratalas. E iso implica, é verdade que a nova lei de contrataciones é máis complicado, pero iso implica que moitas, ou das poucas que poidan ter empresas constructoras no seu propio concello, poidan dinamizar a súa vida económica e empresarial. E isto é así, é unha realidade que non digo eu, que o dicen os propios alcaldes de vostedes. E iso é un impedimento que levamos dito moitas veces. Por lo tanto, para nós, este plan de obras ou estas bases reguladoras non están ben. A quen lle impide o señor Plácido, que tanto apela a autonomía municipal, por que os alcaldes non poden adxudicar? Por que? Por que se baixou o montante, señor Caride, destes plans de obras? Por que? Xa lle dixen antes, porque é a fórmula para adxudicalas directamente, sin ter que pasar por outras vías. Xa é a realidade. E, por lo tanto, nós non podemos estar de acordo con eso. Por certo, sabe quen decía eso? O seu líder e alcalde na cidade que vostede defende. Eso mesmo que estou dicindo eu, o decía aquí, con palabras máis grosas, que era unha cacicada para que eses señores puderan adxudicar. E vostede está validando isto. Está validando isto mesmo. Por lo tanto, non é que eu o interpele, eu simplemente lle recordo a vostede o que decían fai 3 meses. Por lo tanto, nós non podemos aprobar algo que vai nesa línea. Unha última cousa. Tamén vai en función de o que se falábamos antes, o plan único de obras que hai, por exemplo, noutras deputacións, e que o señor portavoz do Partido Popular denostaba, pois mire, eu poño un exemplo práctico de cando eu era alcalde. Só hai un concello, digamos que non é da nosa provincia, entre medio de Ribadavia e a provincia de Pontevedra. Só hai un, e o máis cercano é a Cañiza, e poño o nombre. Recibe máis de 600.000 euros ao ano. Máis de 600.000 euros ao ano. E non era sospeitoso ata agora que hai un alcalde socialista de ser precisamente do Partido Socialista. Levaba toda a vida gobernando o Partido Popular. Por lo tanto, sí que é, xa que se apelou tanto aquí a presidenta de Pontevedra, sí que hai unha diferencia enorme. Home, xa me gustaría a min haber sido alcalde con 600.000 euros ao ano. Solo en obras, digo. Ainda así, perdeu. Que a veces as obras non garantizan ganar. Pero, home, a calidade dos veciños supoño que melloraría. Por lo tanto, esa é unha realidade. E remato con unha cousa que xa pon de manifesto a incongruencia que ten o Partido Popular. El PP se suma al BNG e pide un plan único de colaboración entre ayuntamientos e diputación. Isto facía o Partido Popular e o BNG neste caso, que me parece ben, porque tamén era co-goberno na Diputación de Lugo. E ese plan se aprobou, é moi similar o tamaño e a cantidade económica que temos uns e outros. Por lo tanto, as cousas se acabarán facendo aquí. Tarde ou cedo, señor Caride, pero se acabarán facendo. E se non, xa verá vostede. Moitas gracias. Grupo Popular ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, eu creo que este debate do que se falou da reducción do plan de obras xa foi
xa se debateu aquí. O que pasa é que eu non sei se vostede era na súa fase de portavoz, na súa fase de ese asiento ou na fase aquela na que non atendía aos debates e estaba fora sempre. Entonces, posiblemente fose na que estaba fora sempre, por iso lle vou explicar. Mire, aquí se explicou, a máis foi a petición de moitos e moitos alcaldes, incluso non só do Partido Popular, se iniciou no mandato anterior o chamado plan de empregabilidade, máis o plan de mocidade, que era un de 10.000 e outro de 6.000 euros. Bueno, pois, a raíz da posta en marcha deste plan, foi unha experiencia bastante valorada positivamente por todos os concellos, pedíronlle ao goberno provincial, ao seu presidente, que aumentara o plan provincial a 20.000 euros. E así se fixo. E reduciuse a cuantía do plan de obras e servicios de 60 a 48. Punto. Non hai máis que decir. Eso foi o debate que se fixo. Eu entendo que vostede, ao mellor, daquele momento non estaba nese debate por as súas ausencias reiteradas. Foi usted, vale. É que non sei como cambiaron tanto, despisteime. Moitas gracias. Moi ben, rematado o debate, sometes a votación esta aprobación inicial das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios municipais e da rede viaria provincial para o exercicio 2020. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobado. Moitas grazas. Pasamos ao punto oitavo. O punto oitavo é a modificación do convenio de cooperación entre a Deputación e os concellos de Cenlle, Punxín e San Amaro en materia de contratación de servizo de explotación e mantemento e suministración de enerxía eléctrica do abastecemento en Alta Razamón de San Trocado, consistente na delegación da Deputación do exercicio das competencias de mantemento correctivo da dita infraestructura. Ten a palabra o señor secretario. Ben, o ditame da Comisión Informativa foi adoptado co voto favorable do Grupo Popular, de Democracia Ourensana e de Ciudadanos Partido da Ciudadanía e as abstencións do Grupo Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, sendo favorable a que o Pleno adopte o seguinte acordo. Primeiro, aprobar a modificación do convenio de cooperación entre a Deputación Provincial de Ourense e os concellos de Cenlle, Punxín e San Amaro para a contratación do servizo de explotación e mantemento e da suministración de enerxía eléctrica das instalacións de abastecemento en Alta Razamón de San Trocado, incorporando as seguintes modificacións. A. Engádese un novo subapartado C no apartado 1 da cláusula 3, contido a delegación de competencias co seguinte texto. C. O mantemento correctivo das instalacións intermunicipais, tanto de reparación como de sustitución, por calquera das fórmulas legalmente posibles, execución por administración, contrato con terceiros ou encomenda a concesionaria provincial a Ourense Sociedade Provincial de Augas e Medio Ambiente S.A. Esta delegación comprende tanto a adopción de acordos en materia de mantemento correctivo como a súa execución. Para as actuacións con importe superior a 20.000 euros, requirirase o visto de prace dos tres concellos ou a validación pola Comisión de Seguimento, Vigilancia e Control do Convenio por acordo adoptado por unanimidade. B. Elimínase o parágrafo segundo do apartado 2 da cláusula 3. C. Modifícase a cláusula 4, relativa ao réxime económico da delegación, con nova seguinte redacción no subapartado A do punto 1, que di que os custes derivados do contrato do servizo de explotación e mantemento de infraestructura, así como das actuacións de reparación e ou sustitución, repartiránse en dos concellos conforme as seguintes porcentaxes: 40% para Cenlle, 25% para Punxín e 35% para San Amaro. En segundo lugar, trasladar este acordo aos concellos interesados e ordenar a publicación do texto definitivo do convenio unha vez aprobado polos concellos no Boletín Oficial da Provincia, na sede electrónica, para xeral coñecemento. Intervencións neste punto? Simplemente dicir o meu voto a favor e, por favor, pregarlles que apaguen o aire porque non me gustaría enfermar e poder asistir a gala do UF esta noite. Moitas grazas. Moi ben, se toma en conta esa petición, a deputada. Sí. O BNG? Sí, indicar que en principio nos absteremos neste punto. Sí que nos gustaría aclarar 3 puntos, simplemente. Algún deles ao mellor non é agora o momento, pero sí que nos gustaría que se aclararan. As condicións do técnico asesor que aparece na nova redacción, polo que puiden entender, non aparece a figura dos representantes dos grupos políticos, que anteriormente sí que estaba, creo que eso se mudou, non entendo moi ben por qué. E despois solicitar que se non é para este ano, para o ano que ven, sí que creemos que o criterio, máis que de poboación, debería ser un criterio de consumo, xa que se trata de un tema de consumo de auga facilmente verificable. Pola miña banda, nada máis. Democracia Ourensana non fai uso do seu turno, o Grupo Socialista ten a palabra.
Bueno, bo día a todos e a todas. Nós non temos ningún problema en que se deleguen á Diputación Provincial de Ourense as competencias de mantemento do servizo de explotación, mantemento e suministración de enerxía eléctrica do abastecemento en Razamón de San Trocado, pero para apoiar sí que imos solicitar que as facturas detalladas que se deriven de ditos traballos correctivos se presenten ante a Comisión de Seguimento e os concellos afectados. Ademais, tamén, igual co Grupo Provincial Nacionalista, ademais tamén queremos saber en base a que se reparten os gastos nos seguintes porcentaxes: 40% Cenlle, 35% San Amaro, 25% Puixín. Entendemos igualmente que en canto a poboación, pero eso non é o xusto, porque o xusto sería que fora polo consumo, lógicamente por xustiza, pero tamén se premiaría o control do consumo, das melloras da rede, de campañas de uso sostible da auga por parte dos concellos. E falando desto, pois aproveito tamén para adiantar o punto 6 da Declaración de Enerxía Climática que pasou o noso voceiro, o resto dos voceiros, onde fala de impulsar o uso sostible da auga como recurso vital para Ourense, deseñando e levando á práctica unha nova cultura do líquido elemento na que a xestión axeitada e a reducción de pegada hídrica garantan a sostenibilidade do noso sistema productivo e o mantemento dos ciclos e ecosistemas naturais que posibiliten a súa regeneración. Vindo ao fío desto que acabo de comentar, tamén me gustaría salientar que nos últimos anos, inda que non forme parte da moción, pero si ven ao fío da moción, que un solo tramo se ten perdido aproximadamente por 100.000 metros cúbicos anuais. E inda que teño constancia que o propio Concello de Cenlle intentou localizar a propia fuga, teño que dicir que un técnico dun organismo público dixo, tal cual, que esa cantidad de auga barrería toda a ladeira. Neste caso, ninguén soupo dicir de onde iba toda esa auga, sin embargo, saben quen apuntou onde pudo ir parar toda esa auga? Armando Gea, que é o noso vicepresidente, si apuntou declarando que, máis que unha fuga, tendo indicios suficientes, tamén indicou que máis que unha fuga parece ser un consumo industrial encuberto dun coñecido balneario de Laias, que neste caso é o mesmo propietarios tamén que neste caso levan unha subvención da modificación de crédito de uns 150.000 euros. Polo tanto, nos gustaría dicir que descoñecemos se iso é verdade, pero no caso de que siga con disposición de investigar estes feitos que non se esqueceran despois da toma de posesión como vicepresidente, tamén terá o noso apoio, igual que terá o noso apoio a Diputación Provincial de Ourense para tomar medidas encamiñadas para controlar as redes e o uso da auga en todos os concellos. Grupo Popular. Bueno, vamos a ver, vámonos centrar. Isto é unha modificación puntual a petición dos 3 concellos. Nos tuvemos nunha comisión formal que si a vamos a ter o luns 8 de outubro ás 10 da mañá, a cal vostedes están xa convocados, creo que recibimos o correo fai un pouco, e tal e como se acordou no mandato anterior, vostedes teñen voz e oídos, evidentemente, nesa comisión. Se fixo, non sei a petición de quen fora, non sei se don Armando ou de outros grupos, aí están, para mostrar xa non só factura, non sei quen falaba de facturas agora, tal, para mostrar todo o que hai aí. O debate da fuga xa está máis que debatido e rebatido e con argumentos técnicos, o explicarán o lunes, se queren, o que o representante nombren a un, para esa comisión, e lle explicará cal é a media, feita incluso cando o conselleiro de Medio Ambiente foi os últimos estudios que se fixeron, era unha persona do Carballiño, chamada Manuel Vázquez Fernández, onde calculaba que a media da perda das traídas municipais era incluso ata un 40%, vale? Siguiente, vamos a falar primeiro da modificación, só afecta aos tratamentos correctivos, porque como isto foi unha experiencia pioneira, o que se fixo foi iniciar un convenio e agora estás intentando mellorar. Chegouse á conclusión por medio dos 3 concellos de que os tratamentos correctivos menores de 20.000 euros, calculouse máis ou menos esa cifra,
pois non era operativo que se había un reventón que había que chamar a un alcalde, ao outro, e poñelos de acordo para subsanar esa avería. Dase por bo e dáselle de boa fe aos técnicos desta Diputación e os que levan ao propio mantemento do bombeo de que dai para baixo pois hai que facer tratamentos correctivos urxentes e ata ese momento non hai que poñerse de acordo. Outra cousa é que se foran inversións máis grandes, evidentemente hai que poñer de acordo os tres concellos. E no que respecta ao porcentaxe, eu entendo que vostedes falen deso, pero porque son novos aquí, non por outra cousa, non? Entón, eu vou explicar brevemente e sinxelo para que entendelo. O porcentaxe do que vostedes falan é referido aos gastos fixos e vai o porcentaxe según os contadores de cada concello. Despois, cada concello, tamén nesa parte do bombeo, cada veciño paga según a auga que consume. Entendime? Gastos fixos, porcentaxes según clientes. Vale? O resto vai según consumo. Non é que aquí se vai a todos según o consumo. Non, hai unhos gastos fixos que consúmase ou non se consuma, mantéñense. Chegouse a esta conclusión despois de, pois, bueno, isto non é unha cousa que nos ocurrira no momento, e de feito creo que isto foi unha cousa das máis técnicas que se fixeron aquí na Diputación. Evidentemente estou disposto a estas dudas, gustaríame que me souberan comentado antes para que non chegaran aquí a decir isto, pero bueno, non pasa nada. Estou disposto a que calquera dúbida que teñan nos la veñan a preguntar evidentemente. E o lunes 8, pois ás 10 da mañá, martes 8, perdón, lunes 7, bueno, ando así. O martes 8 ás 10 da mañá, pois asistan vostedes, por favor. Na última vez que se convocara fora por tramitación electrónica e non chegaran a asistir os grupos da oposición, pero agora xa están avisados, entonces non dudo de que virán. Evidentemente, aí hai luz e taquígrafos nese convenio. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Solicita a palabra por alusións Armando Ojea. Despois continúo o debate, porque así escoitas. Hola, gracias. Bueno, todos os que estaban aquí no mandato pasado saben que, en relación a este asunto, isto non sei se foi fai 2 anos ou ano e pico, non sei, non lembro exactamente a data. Saben que había unha comisión veciñal que estaba permanentemente citándonos aos que naqueles momentos estábamos na oposición para facernos chegar unha serie de datos ou unha serie de interpretacións de datos que tiñan eles. Eu nese momento o que fixen foi un pouco portavoz das hipótesis desa comisión veciñal, como así está claro na prensa e nos sucesivos comunicados. Parece ser que desde entón, e tal como me corroborou recientemente o señor Pablo, esa comisión veciñal xa, digamos, deixou de exercer esa actividade de fiscalización ou de control nese tema. No meu caso, polo menos, constame que desde fai meses, se non anos, nunca máis se puxo en contacto con nós, para tal, co cual teño que dar por válido o que me dixo o señor Pablo, de que esa comisión xa non atopa ningunha irregularidade ou encontrou outras explicacións diferentes a esa fuga. Eu, desde ese momento, xa prácticamente desde fai meses, que nunca tuve ningunha solicitud por parte desa comisión para falar con eles. Tamén poden comprobar que non volveu a haber, hasta onde sei eu, comunicados de prensa desa asociación, polo cual, xa digo, eu facíame eco dunha hipótesis dunha asociación, eu, lóxicamente, non estaba ali permanentemente para mirar o tema, fixeme eco das hipótesis desa asociación, como sería unha prensa, agora tamén interpreto que esa asociación veciñal non ten absolutamente nada que decir ao respecto e que todo debeu ser seguramente aclarado analizando convenientemente os recibos da auga, os recibos de consumo enerxético, etc. Xa naquele momento se viron que algunhas cousas non eran como diciran eles, pero, bueno, a min agora, polo que me consta a min, o tema ese debía ter algunha outra explicación e non esa hipótesis que naquele momento se nos facía chegar por parte desa asociación veciñal. Gracias. Grazas. Segunda quenda de intervencións neste punto. Ciudadanos non fallos, BNG tampouco. Grupo Socialista. Hola. Bueno, nada, Pablo, respecto ao que comentache hai un pouco, dicirche que nós seguimos a disposición de traballar neste eido. Parte do que dixeches non é así.
se verá na propia comisión, non é un razonamento de limitarse a dicir un aspecto técnico, detrás dun aspecto técnico hai que dicir por que vale un criterio de poboación e non vale un de consumo. Eso non o justificache. Terá o seu turno. É igual, é un gasto fixo. É un gasto fixo. E respecto a Armando Gea, dicir que a comisión sigue se reunindo, non sei se vostede tiña constancia ou non, de todas formas seguro que se van poñer en contacto con vostede para retomar este tema e dicir que nós seguimos a disposición súa, igual que seguimos a disposición da comisión, para seguir traballando para mellorar os servicios desta provincia. Moi ben, Grupo Popular. Bueno, vamos a ver. Isto falaremoslo o martes, non hai problema, pero porque é un tema un pouco aburrido. Realmente as porcentaxes foron cousas evidentemente técnicas e o jefe da área de medio ambiente explicarás perfectamente. A famosa comisión da que dice que non se reuniu, aí sabe que había dos comisións. Había unha, despois, como o membro da comisión saliu concelleiro independente e se meteu tamén nesta comisión porque cada concello nombrou outro representante, o señor veu ali, e o que dicía Armando, viu que era o que había, e nada máis, e a comisión B, por chamarlle B, pois ou B ou política, que era outra, pois seguirá se reunindo e seguirá dicindo o que queira. Pero, bueno, non vamos a debatir máis. O martes 8 ali estaremos. Toda a información que se necesite darase, evidentemente, como se fixo sempre. Ademais, non me alegro, pero bueno, non me alegro, pero sí que tamén hai que dicir que agora hai ali un alcalde que non é do Partido Popular. Alcalde, digo alcalde, ou había alcaldesa, pero bueno, outro día ve un representante do Partido Socialista ali, chegouse esta modificación tamén co apoio del, e creo que vai haber boa sintonía e luce taquígrafos. A todo isto, cando falan da pérdida, desa famosa pérdida que hai, e vostedes nombran o balneario, se houberan ido esas comisións, se houbera, bueno, sei que non nombrou, houberase sabido, bueno, pois, eso xa se falou aquel día, houberase sabido que o contador que máis perdas tiña non era xusto que iba ali, non? O alcaldeceña estamos corroborando. Bueno, falaremos ese día. Moitas gracias. Moi ben, rematado o debate, sometes a votación esta modificación do convenio. Votos a favor da modificación? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado, moitas grazas. Punto 9. Aprobación de adenda modificativa ao convenio de colaboración entre a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil, a Deputación de Ourense e o Concello de Vilamarín para o financiamento, execución e entrega para o seu mantemento e conservación das obras de mellora do tratamento na EDAR do Parque Empresarial de Vilamarín no Concello de Vilamarín, Ourense. Ten a palabra o señor secretario. O ditame da Comisión celebrado o pasado 19 de setembro de 2019 foi adoptado co voto favorable do Grupo Popular e de Democracia Orensana e as abstencións do Grupo Socialista, do BNG e de Ciudadanos, Partido da Ciudadanía, sendo favorable a que se adoptase o seguinte acordo. Primeiro, aprobar a adenda modificativa do convenio de colaboración entre a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil, a Deputación de Ourense e o Concello de Vilamarín para o financiamento, execución e entrega para o seu mantemento e conservación das obras de mellora de tratamento na EDAR do Parque Empresarial de Vilamarín no Concello de Vilamarín, consonante coas seguintes cláusulas. Primeira, se modifica o apartado primeiro da cláusula segunda, concretamente o segundo parágrafo, que quedaría redactado no seguinte xeito: a súa vixencia concluirá a do convenio o 31 de decembro de 2021, porén, se nesa data non se teñen rematado as actuacións excepto do mesmo, nin se ten procedido a redacción das obras, liquidación do contrato, finalización do prazo de garantía e entrega das obras e consonante establecido na cláusula quinta, os asinantes do convenio poderán acordar unanimemente a súa prórroga por un período de ata 4 anos adicionais. En segundo lugar, se modifica o anexo 1, o cadro de anualidades de execución do convenio, que queda establecido do xeito que figura na documentación que teñen no seu poder. No ano 2017, 14.860,65 euros, no 2018, 4.499,35, no 19, 275.315,35 e no 2020 se prevé a execución de 271.324,65 euros ata cadar o investimento total de 566.000 euros.
A presente adenda modificativa resultará eficaz a la publicación no Boletín Oficial do Estado previa inscripción no Rexistro Electrónico Estatal de órganos e instrumentos de cooperación conforme previsto no artigo 58 da Lei de Réxime Xurídico do Sector Público. Ao tratarse dun gasto plurianual, esta Deputación se compromete ao cumprimento do réxime financeiro proposto co compromiso de incluir no Orzamento Xeral da Deputación para o exercicio 2020 a cantidade correspondente para asumir as anualidades do gasto indicadas. Grazas. Intervencións dos grupos. Non hai intervencións. Entón, sométese á votación esta adenda modificativa ao convenio. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada. Moitas grazas. Pasamos ao punto 10, que di incoación de expediente para o outorgamento da medalla de ouro da provincia de Ourense ao insigne escultor ourensán don Acisclo Rogelio Manzano Freire. Ten a palabra o señor secretario. O ditame da Comisión Informativa de Cultura do pasado 19 de setembro foi adoptado por unanimidade, sendo favorable a que o Pleno adopte o seguinte acordo. Primeiro, incoar o expediente para o outorgamento da medalla de ouro da provincia de Ourense ao insigne escultor ourensán don Acisclo Rogelio Manzano Freire. Segundo, designar a deputada provincial dona Ana Patricia Torres Madureira como instructora do expediente conforme dispón o capítulo 3º do Regulamento de Honores e Distincións da Deputación. O diputado instructor actuará asistido polo asesor de Política Cultural, don Aurelio Gómez Villar, que actuará como secretario do expediente. Grazas. Intervención dos grupos. Ciudadanos. Gracias. Nada, simplemente decir que o meu voto vai a ser a favor. Lóxicamente, entendemos que é un outorgamento completamente merecidísimo a este artista ourensán que viaxou moito polo mundo mostrando e amosando a súa obra e donde tamén sabemos que aprendeu de diferentes e distintas culturas para seguir e facer e crear arte. Moitas gracias, nada máis. Grazas. Menega. Refrendar a posición de apoio ao outorgamento desta medalla de ouro que creemos que é ben merecida por parte de Acisclo Manzano e simplemente apoiar esta decisión. Grazas. Democracia Ourensana. Sí, apoiamos a proposta, ademais congratulámonos de que se recoñezca a don Acisclo, perseiro importantísimo dentro da cultura da nosa provincia. Grazas. Grupo Socialista. Sí, bo día a todos. O arte de extraer da madeira calidades inefables, aproveitando as vetas e peculiaridades que presenta o tarugo, para darnos os seus volúmenes de amplas curvas, de medidas artistas, de insinuacións formais, todas elas fermosas, moi fermosas. Así era Acisclo. Ternura e intimismo que, non obstante, non lle resta forza. Unha artistiña xunta quesada de Dios, buciños, pero tamén de Xosé Cid, que, como ben todos saben, ten a súa casa taller na Pousa, en Taboadela. Indudablemente, nos apoiamos totalmente este reconhecemento que se fai hoxe aquí en día. E simplemente, para ser breves, xa que o resto de grupos tamén foron breves, quixera rematar imaginando unha conversa de Acisclo cunha árbore nun dos seus paseos pola Ribeira do Miño ou ben por Beduedo. Quero unha mesa cadrada desta túa madeira, quero a miña pesada cama, quero a miña cama pesada, castaño da túa madeira. Agora non pode ser, espérate, amigo, espérate a que me muera. Grazas. Grupo Popular. Hola, bo día, gracias, presidente. Bueno, nos aplaudimos que os outros grupos tamén estén de acordo co outorgamento da medalla de ouro a Acisclo Manzano, un ourensán que exporta o seu traballo por toda Galicia, incluso fora de Galicia, que foi recoñecido xa con outros premios, a parte do Otero Pedrallo ou da medalla de arte xuvenil a nivel nacional. E consideramos que é apropiado que se incoe este expediente que, a pesar de non ser necesario traelo pleno, o presidente tivo a ben que se traxera para precisamente ver a opinión de todos os grupos que vemos que é favorable e, bueno, aplaudimos. Moitas grazas. Grazas. Algúnha outra intervención? Non? Entón, sométese a votación esta incoación de expediente. Votos a favor?
Unanimidade. Moitas grazas. O punto 11, o 11º, di incoación de expediente para o nomeamento de fillo predilecto da provincia de Ourense, o insigne escritor ourensán don Alfredo Conde Cid. Ten a palabra o señor secretario. O ditame adoptado pola Comisión Informativa de Cultura o pasado 19 de setembro foi adoptado por unanimidade, sendo favorable a que o Pleno adopte o seguinte acordo. Primeiro, incoar o expediente para o nomeamento como fillo predilecto da provincia de Ourense do insigne escritor ourensán don Alfredo Conde Cid. Segundo, designar o deputado provincial don César Manuel Fernández Gil como instructor do expediente conforme co que dispón o capítulo 3º do Regulamento de Honores e Distincións da Diputación. O deputado instructor actuará asistido polo asesor de Política Cultural don Aurelio Gómez Villar, que actuará como secretario do expediente. Grazas. Intervención dos grupos. Ciudadanos. Simplemente decir, como se dicen tamén adiante na Comisión Informativa, o meu voto vai a ser a favor, tamén un recoñecidísimo mérito a Alfredo Conde Cid, onde tamén, entre outros recoñecementos, xa tivo a Medalla Castelao, o Premio Blanco Amor Novela e o Premio Nadal. Así que, dentro do Grupo Provincial de Ciudadanos, aplaudimos esta decisión. Nada máis e moitas gracias. Gracias, Benega. Grazas. Bueno, pois neste caso tamén só me queda sumarme, adherirme. A verdade é que este xa é a segunda vez que podo votar a favor desto, xa que isto tamén foi aprobado por unanimidade no Concello, bueno, unanimidade non, perdón, pero foi aprobado por maioría no Concello de Allariz, e como fillo que é tamén da nosa vila, e con eses dous apelidos Conde Cid que tan propios son dali. Polo tanto, polos méritos que ten contraído ao longo de toda a súa vivencia, pois, por suposto, que apoiamos o nomeamento de fillo predilecto da provincia de Ourense, don Alfredo Conde Cid. Nada máis, moitas grazas. Gracias, Grupo Socialista. Democracia Ourensana, perdón. Gracias, señor presidente. Simplemente para adherirnos a esta proposta, a igual que sucede que con don Cisclo, congratulámonos de que este ente provincial recoñezca tamén a don Alfredo Conde Cid. Moitas gracias, Grupo Socialista. Sí, bueno, congratulámonos tamén de que se leve esta iniciativa. Sustituye o ben dito, toma a palabra despois de último recoñecemento que se fixo a Recreado Paz, bueno, que se fixo unha homenaxe, como todos ben saben, un creador do proxecto Aixiña de Taboadela, no 2009, e sumándonos a todo isto, sempre poñemos en valor a liberdade que conqueriu en todo momento a súa obra, tanto literaria como política, como na súa trayectoria personal. Dibuixante, libreiro, profesor, articulista, mariñeiro, escritor de guións cinematográficos, creo que é suficiente como para justificar este recoñecemento. Ramón Piñeiro, Carlos Casares e Alfredo Conde. Triángulo máxico, aínda que non sempre en sintonía. A Limia e Allariz tan cerca e tan lesos. Grazas, Grupo Popular. Moitas grazas, señor presidente. Bo día, señoras e señores deputados. Ben, pois, dentro do Grupo Popular, eu creo que o que nos queda é congratularnos do feito de que a unanimidade presida este expediente de honra, a incoación deste expediente de honra, como debe ser sempre cando se trata de expedientes destas características. E non vamos a facer agora, evidentemente, unha glosa da figura de Alfredo Conde, pero simplemente eu creo que de salientar que as institucións e os territorios que teñen a ben recoñecer aquelas persoas que os fan máis grandes, pois deben tamén contar co recoñecemento de toda a sociedade, porque xa digo, o que estamos facendo xa aquí é recoñecer a labor e a trayectoria de unha persona como Alfredo Conde que fai que Ourense, se cabe, sexa un lugar máis grande. Moitas gracias. Moitas grazas. Se non hai máis intervencións, entón sométese a votación a incoación do expediente. Votos a favor? Unanimidade. Moitas grazas. O punto 12 di aprobación inicial do Plan Especial de Cooperación para o cofinanciamento de obras promovidas polo Concello de Ourense 2019-2020. Ten a palabra o señor secretario. Neste caso non se trata dun asunto determinado en comisión, sino dunha proposición da Presidencia de data 20 de setembro que se formula por razóns de urxencia directamente, se propón directamente a pleno.
co contido seguinte. A Presidencia da Deputación de Ourense encomendoulle a Vicesecretaria Xeral da Deputación a redacción dunha proposta técnica de Plan Especial de Cooperación para o cofinanciamento de obras promovidas polo Concello de Ourense 2019-20, tendo en consideración o escrito de data 17 de setembro remitido polo Concelleiro Delegado de Infraestructuras e Transporte do Concello de Ourense, no que solicitaba a cooperación económica da Deputación para cofinanciar nunha porcentaxe as obras que se relacionan na dita solicitude. En data 18 de setembro, a Vicesecretaría Xeral elaborou esa proposta. Estímase urxente o tratamento dos asuntos ante a necesidade de iniciar a execución do plan neste mesmo exercicio e polos postos se propón que tras a ratificación previa da inclusión do asunto na orde do día, polo Pleno se adopte o seguinte acordo. En primeiro lugar, aprobar inicialmente o Plan Especial de Cooperación ás obras promovidas polo Concello de Ourense 2019-20, co contido que obra no seu poder e que responde á proposta técnica elaborada pola Secretaría Xeral e, en segundo lugar, someter o plan a información pública por prazo de 10 días hábiles mediante anuncio no boletín da provincia. De formular as alegacións serán resoltas polo Pleno e, se non se formulan alegacións, o plan considerarase definitivamente aprobado publicándose íntegramente no voto. Grazas. Moitas grazas. Intervención dos grupos. Cidadáns, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Como xa tiño dito noutros intres, Ciudadanos ven a facer unha oposición constructiva e Ciudadanos ven hoxe aquí a este punto a votarlles a favor, non? Porque Ciudadanos preocúpase por todos os veciños dos 92 concellos, incluindo as parroquias dos 91 concellos menores de 21.000 habitantes, pero tamén incluindo as parroquias do concello de máis de 20.000 habitantes. Este é un voto a favor que permite ao Concello de Ourense máis plazo de tramitación, lóxicamente, para poder adxudicar proxectos que levan 1 ou 2 anos en diferentes fases de redacción ou informes ou a espera de informes sectoriales ou demais fases. Quero deixar claro, quero recalcar que neste caso o grupo de goberno ten unha pequena deficiencia ao momento de abordar este tema, porque teño coñecemento de que o grupo de Ciudadanos municipal lles pediu unha comisión monográfica para saber como estaba a situación deste plan de obras e a día de hoxe non teñen constancia de que se lles haya convocado para explicar a situación. Dende aquí, pois, xa que lles vou a votar a favor, a Diputación lles vai a dar eses 100.000 euros, pois lles prego que teñan a ben convocar a todos os membros do grupo da oposición do Concello de Ourense, porque entendo que todo o mundo merece saber en que fase están cada unha das obras e cal é a situación real do plan de obras. Nada máis, moitas grazas. Grazas, Benega. Bueno, pois como ben decía anteriormente o voceiro do Partido Popular, isto trátase dunha pequena triquiñuela legal para poder dar saída a fondos do Concello de Ourense que de outro xeito non terían cabida para activar un plan de obras cos fondos dos que sí dispón, pero que non pode mobilizar pola actual situación. Non temos ningún problema en apoiar obras na capitalidade. Como ben indicaba anteriormente, o contrario, creemos que iso pode beneficiar o resto da provincia e é certo que os fondos nun caixón non pintan nada. O normal é que estén para facer obras en favor da cidadanía. Polo tanto, a este respecto, pois o grupo do BNG anuncia o voto favorable. Grazas, Grupo Socialista. Democracia Ourensana. Perdón, ten a palabra Democracia Ourensana. Sí, gracias, presidente. Falta de costume. Ben, bueno, en primeiro lugar, agradecer tanto a portavoz de Ciudadanos como de BNG polo seu voto. A portavoz acaba de sair, pero, bueno, que si lle podo comentar tanto ela como o portavoz do BNG como o Partido Socialista que, evidentemente, si existe unha comisión para o seguimento do plan de obras do Concello de Ourense, pero, evidentemente, non se tiña sentido convocar esa comisión informativa ata que se aprobase neste pleno que hoxe estamos celebrando o convenio, en primeiro lugar. En segundo lugar, que se reincorporase o remanente, se dotase de crédito para poder
executar as obras e a partir de aí pois establecer dentro dos plazos que nos queda hasta 31 de diciembre cuáles son aquelas obras, se poden ser as 27, pois é o que vamos a traer para intentar facelo, e se non, pois a meirande parte daquelas que podamos chegar para executar. Se trata toda de obras que, por certas razóns, quedaron pendentes de exercicios anteriores, de planes de obras anteriores. Hai que dicir que nos chegamos o día 15 de xuño o Concello de Ourense, o novo goberno empezou a traballar, e este tipo de obras precisa de ter crédito, de ter dotación presupuestaria. Os problemas derivados de un orzamento prorrogado durante varios anos, que neste caso se van a solucionar, porque gracias á estabilidade que acadamos no Concello de Ourense imos ter orzamentos que van a permitir facer as cousas dun xeito distinto que se fixo hasta ahora a partir de 1 de xaneiro, pero ata de agora temos que ir non a triquiñuelas, sino a resortes e a recursos e instrumentos legais que están perfectamente na legislación. O sea, aí non hai ningún problema. É evidente que dentro do que é a xestión económica presupuestaria dos concellos hai un principio de que os créditos presupuestarios finalizan ou terminan con 31 de diciembre, salvo que exista dotacións de carácter plurianual. E para facer iso, unha das opcións que nos permite a lei é facer convenios con outras administracións. Nós estamos desenrolando convenios con distintas administracións, ca Confederación Hidrográfica, ca Xunta de Galicia e, por suposto, ca Diputación Provincial. Este plan municipal de obras conveniado ca Diputación, aparte da chega económica que maior ou menor sempre é importante, porque en unha cidade como Ourense os recursos, aínda que hase un remanente, os recursos son os axustados. En materia de orzamento, nós, por moitos 103 millóns de euros que teñamos, non podemos gastar máis do que ingresemos no orzamento ordinario, e para poder dispoñer desos fondos de remanente temos que ir a fórmulas de modificacións de crédito e a fórmulas que nos axustan bastante os tempos de traballo. É importantísimo, é determinante conveniar con outras administracións o desenrolo destes proxectos, e esa participación da Diputación é importante. Non carga, dentro do coste, do gran coste que ten estes proxectos, estas obras no Concello de Ourense, non supón unha carga financiera importante para a Diputación. Creo que non chega nin ao 1% do seu orzamento. E, sin embargo, sirven para desenrolar proxectos agardados pola cidadanía ourensán, sobre todo polo entorno, polos barrios. Por lo tanto, eu espero que xa que Ciudadanos, Partido e Bloque anunciaron o seu apoio a este convenio, o Partido Socialista faga o propio. Supoño que non tendrá ningún motivo en colaborar desde a Diputación para que tamén o Concello de Ourense poda acadar as obras que neste caso se precisa. Moitas delas obras que non poden demorarse máis no tempo, e que se viñeron demorando polas dificultades que ata de agora houbo neste Concello. Nada máis e moitas gracias. El Grupo Socialista. Sí, empezo por unha cuestión porque a veces se alude ás persoas, independientemente de aquí estamos como deputados. Pablo, poden cambiar as sillas das persoas, pero o que non mudan son os criterios. O malo é cando os sillóns mudan os criterios. E voucho explicar agora. E incluso mudan tantos criterios que moitas veces o que antes era detestable agora se abraza. Por lo tanto, os sillóns sí que mudan os criterios. Mudan incluso as afinidades persoais. Fíxate ti si se mudan. Algúns seguimos tendo o criterio a pesar de que pasen cousas que en política sempre van a acontecer. Pero algúns estamos sempre na sombra do mesmo árbol. Non andamos mudando de árbores según nos conveña. Digo isto porque ven a colación con algo que vou a decir agora. Nós, que haxa colaboración entre a administración nos parece ben, señor Caride. Nos parece ben, e máis, ten que existir e existe, de feito, porque algo que é legal non ten por que ser rechazado. Pero hai cuestións que van máis alá, a veces, da legalidade, e que, evidentemente, son as connotacións políticas que ten cada instrumento ou cada ferramenta das que nos dotamos os concellos ou as administracións para levar a cabo as nosas propostas políticas. E o problema de todo isto é que, a veces, e ese é o noso criterio dende fai moito tempo, é que as cuestións teñen que ser recíprocas. O decía o compañeiro do BNG,
Si a cidade lle vai ben, a provincia lle vai ben. Por suposto, estamos de acordo. E por eso a nosa abstención vai a ser nese sentido. Pero iso non significa que a cidade, en certa medida, sexa a que, con estas triquiñuelas, como se definen, con estas triquiñuelas, a veces perxudique os beneficios dos outros cidadáns desta provincia. Porque, volvo a decir, o irmán rico que ten máis orzamento que esta casa non pode acudir sistemáticamente a pedir o auxilio dunha administración, aínda que sexa legal e nós as defendamos, porque se fan malas cousas desde a outra administración. Porque unha cousa ben distinta é que houbera que acudir a esta colaboración, porque hai convenios como a que acabamos de falar anteriormente, que xa veñen determinados que ten que haber colaboración entre as administracións. Confederación por un lado, Concello por outro, e Diputación por outro. Pero isto non vai desto. Non. Vai do seguinte. Isto é falta de dilixencia, previsión e capacidade xestora do grupo do goberno do Concello de Ourense. Por iso, é a Diputación quen ten que aprobar agora esta axuda e con esta triquiñuela tapar a ineptitude e falta de xestión do Concello da cidade. Esa é a realidade do que acontece. Porque, mire, vostede o decía, xa non o tiven que decir eu, vostede o decía, é porque faltan os orzamentos, senón probablemente non se tería que facer. Pero sabe o que acontece? Que vostedes puderon facer os orzamentos con esa estabilidade que teñen. Se non preguntenlle ao alcalde de Ribadavia o que pudo facer tan pronto entrou e que vendeu que os aprobou en menos dun mes. Sabe por qué? Porque había unha oposición e porque hai unha oposición responsable que permitiu que se fixera eso. Pero vostedes, nin tendo esa maioría, nin ese grupo único, son capaces de quitar adiante algo que sería moi sinxelo. E que ahora non teríamos que poñer 100.000 euros, porque a colaboración non tería que ser de 100.000, podría ser de 1.000, verdade? E, polo tanto, esa é unha cuestión que, volvo a decir, é a incapacidade dun goberno. E se dá a casualidade que o goberno incapaz son vostedes e o Partido Popular na cidade de Ourense. E, polo tanto, non se pode mudar de criterio no recorrido da Diputación a Ourense ao Concello ou viceversa. Ou en que lugar dese tránsito muda vostede de criterio. Cando vai daqui para lá ou cando vai de lá para aquí. E despois lle direi o porqué. De momento nada máis. Moitas gracias. Grupo Popular, te dá a palabra. Moitas grazas, señor presidente. É ben sabido o papel que as deputacións teñen encomendado, asumir e garantir a eficiencia de xestión pública local, ademais de apoiar os concellos que así o solicitan. A nosa función é, sen dúbida, a de servir á cidadanía, e co Programa Especial de Cooperación coa cidade de Ourense, que hoxe volvemos a propor para a súa aprobación, cumprimos exactamente con esa máxima. A Deputación é o vértice do desenvolvemento local. Recentemente, o presidente do Goberno Provincial e o Concelleiro de Infraestructuras do Concello de Ourense, o noso compañeiro Miguel Caride, asinaron un documento que permitirá a execución urxente de 26 obras na capital. Obras que, polo que vexo, tanto os compañeiros de Cidadáns e o compañeiro do Bloque Nacionalista Galega apoian e os compañeiros do Partido Socialista pois non apoian esas obras na cidade. Como decía, a execución urxente de 26 obras na capital por un importe de preto de 10,5 millóns de euros. Aquí xa se dixo nun pleno 28 de agosto que Ourense non é unha prioridade. Foron palabras do portavoz do Partido Socialista no Concello de Ourense, don Rafael Rodríguez. Ourense non é unha prioridade. Non, decía que vostede o día 28 de agosto dixo Ourense non é unha prioridade e hoxe estano demostrando. Unha vez aprobado este plan, permitirá a execución urxente de 26 obras na capital referidas a proxectos de acondicionamento urbano, accesibilidade, melloras en viais, rúas e paseos fluviais, instalacións de elevadores, saneamento e alumeado. A maioría delas no rural da cidade, incluso algunhas cun beneficio especialmente para toda a xente da provincia, como pode ser o da Rúa da Saínza,
rúa pola cal accedemos casi todos os habitantes desta provincia ao hospital. Esta Deputación, un ano máis, colabora co Concello de Ourense para que o seu plan de obra se poida executar, o que responde a unha demanda e un plantexamento de colaboración co Concello de Ourense ao que respondemos de inmediato. Tanto o presidente desta Deputación como o alcalde de Ourense certifican o compromiso de cooperación co Concello de Ourense, respondendo de inmediato porque somos administracións irmáns, temos obxectivos comuns e formamos parte de gobernos únicos nas dúas institucións que teñen como obxectivo poñer a Ourense por riba de todo. Trátase dunha colaboración indispensable por parte desta Casa que fai posible que se poñan en marcha proxectos, corroborando o que será un mandato excelente para a cidade de Ourense pola magnífica relación que manteñen as dúas administracións. Por agora, nada máis. Moitas gracias. Grazas. Segunda quenda de intervencións. Ciudadanos, non? Grupo Socialista, Democracia Ourensana, sí. Sí, gracias. A ver, señor Ignacio, a min sorpréndeme vostede que teña tanta veteranía aquí nesta sala, que fora vostede alcalde de Ribadavia, por certo, que non o debeu facer tan ben cando perdeu as eleccións. A mí sorpréndeme que nos veña a dar leccións cando, ás veces, nin lee textos legales, como pudimos ver antes, nin coñece cuestións. Vamos a ver, calqueira concello da provincia ten a posibilidade de acudir a este tipo de convenio. Eso que lle chama a vos triquiñuelas, non son triquiñuelas, son ferramentas que están na lei, precisamente, para poder salvar serias cuestións de burocracia, para que non se entenda a xente, para se non entrar en máis cuestións. E iso pode facer cualquiera. A cooperación financiera, a cooperación técnica é competencia da Diputación Provincial que está na lei de bases de réximen local. Por lo tanto, me sorprende. Me sorprende, por exemplo, tamén, antes, agora non me viña a cuento, pero antes cando estábamos debatindo sobre as bases do plan de cooperación provincial, interveu o señor secretario, hai unha cuestión que vostede, claro, fala do que dicía antes o líder do meu partido e todas estas cuestiones. Eu vou máis alá. Aquí hai unhas cuestións de fondo xurídico que non se poden tratar con esa alegría que veñen a tratar aquí. Sí, claro. No. Aquí o problema que se plantexa é que si a contratación das obras as fai a Diputación dentro do plan, pues estamos permitindo que dentro do que é a adxudicación directa da obra menor, pues que se está dicindo que se pode haber corruptelas, etc., e a partir de aí, pues plantexa que se non hai ninguna norma que obrigue de unha forma concreta que sexa a Diputación a que licita esas obras. Non vou a contradicir o señor secretario, pero tamén apuntou cual é a cuestión, e a cuestión é unha cuestión meramente económica. Cando as bases que estuvera consultando di que pode contratar directamente o Concello a partir dunha aportación, unha adenda equivalente ao 100%. Por qué? Porque hai un procedimento de contratación administrativa establecida na lei de contratación do sector público e hai un procedimento no cual quen paga a obra é quen a contrata. E cando se firman esos convenios, como é o caso neste caso do Ourense, é o Concello de Ourense o que vai a pagar as obras porque é o que ten a maior participación no convenio de colaboración. Se non, diríamos que tratar o plan provincial dun punto de vista xurídico de outra maneira, como algún tipo de subvención nominativa ou de outra forma, pero non sería un plan propiamente de obras ou de colaboración. Se dos administracións colaboran, que é este caso, quen ten a obriga de facer a contratación e facer as liquidacións, porque hai un procedimento de gasto, hai un procedimento de contratación, e todo eso está sometido a unha norma xurídica. Entonces, claro, virei que a dicir simplemente que claro, que moitos concellos non poden facer unha chega equivalente ao 100% do importe da obra. Bueno, pero hai un problema de debate xurídico e ás veces queremos levar todo o terreno político e estamos complicando as cousas. Aquí de triquiñola nada. Aquí o que se está facendo é un proceso de colaboración que está dentro da lei que vai permitir que se fagan obras na cidade. Ben, xa lle dixen na primeira miña intervención, vostede me dixo que nós éramos un fraude porque viñamos aquí só a defender a cidade de Ourense. Ben, neste caso estou defendendo a cidade de Ourense e a mellor vostedes, vale, está moi ben, abstéñense, porque eu entendo que aquí hai que recuperar unhas bellas palabras de canto peor mejor que dixera algún político que todos coñecemos. E a vostedes o que lle interesa é que o plan de obras non saia, que os orzamentos non saian. Me fala vostede de facer uns orzamentos, pero vamos, usted é un mago da política. Chegamos o día 15 de xuño e quere que fagamos uns orzamentos por ano para o exercicio 2019, o que está en curso, e despois de facer os chegamentos, chegar a tempo para facer procesos de licitación de obras. Vamos, alucinante. Non me creo que vostede tuvera gobernado algún
económicos un concello. Mire que eu só levo 3 meses e parece que xa aprendi máis do que aprendeu vostede en todos os anos que foi alcalde de Ribadavia e deputado provincial. Vamos, porque as cousas son como son, non como un quere que sexan. Efectivamente, non hubo orzamento no Concello de Ourense porque non hubo maiorías. Non hubo maiorías, polo que fose, isto pertenece ao pasado, nos acabamos de chegar. Estamos traballando para facer uns orzamentos que entrarán en funcionamento o primeiro de xaneiro. Hasta aí non queremos atrasar o plan de obras que quedou atrasado por os motivos que fosen. E estamos intentando sacar para diante. Iso é o que estou. Todo o que se dixo para atrás, vale, aí está, están as hemerotecas. Nós temos hemerotecas, ustedes teñen hemerotecas e todos teñen hemerotecas. Pero o gran problema, xa o dixen en outra ocasión, moitas veces do desenrolo social e económico desto é a tozudez de estar sempre o que dixen dicir, miremos para diante, intentemos construir país. Vostedes chegaron aquí ao goberno do municipio de Ourense e o único que fixeron é buscar o fallo, como dicía o meu jefe, o fault finder, o localizador de fallos. Hasta foron ás termas cun vaxiño de agua a sacar agua en vísperas do inicio de Termatalia para, como non se podía vivir, dicía que calquera persona que se meta nas termas se vai infectar, e sobre todo que se mete cunha ferida aberta que se vai infectar. É dicir, cousas alucinantes. Ou cando xurdiu a cuestión da intermodal, a cuestión da permeabilidade do barrio da Ponte, que veñen a garantir o que dicen que a DIF garantía unhas obras e despois ven a DIF a dicir que non as garantice. É o que lles interesa a vostedes, o que lles interesa, o que o señor Villarino, o señor Ignacio, o que lles interesa é que nos fracasemos en Ourense. Iso que lles interesa, non lles interesa outra cousa, porque ustedes desde o primeiro día que chegaron aquí están reivindicando que ese asiento que ocupa o señor Gonzalo Pérez Jácome lles correspondía. E ese é o principio fundamental, é a religión que lle vai mover durante estes 4 anos. Hai outras oposicións moito máis acaídas, hai oposicións que facendo oposición, facendo propostas, polo menos son capaces de chegar a algún tipo de consenso ou algún tipo de entendemento con nós. Ustedes non, ustedes canto peor, millor. Si nós podemos evitar que este plan de obras aprobe, si podemos evitar que se fagan esas obras, estarán dicindo fracaso do goberno bipartito da capital non é capaz de sacar adiante o plan de obras. Bueno, pois veñan vos, a ver, me gustaríame a mí velos a vostedes aí, a ver como iban a ir as cousas, porque máis ou menos co que nos están amosando, con esas pinceladas políticas destos 3 meses que levamos, chégalle ben, como a tontería do debate que vamos ter ahora, e perdón por a expresión de tontería, pero para mí unha tontería, o tema dos vehículos. Xa veremos ahora a ver en que razonamiento vostedes veñen aquí a propoñer algo que criticaron abertamente no Concello de Ourense, algo que nos estuveron de coña. Bueno, pois vamos, despois virá a coña, nada máis. Moi ben. Grupo Socialista. Perdón. Señor querido, eu primeiro non se cabree, porque se cabrea moito no Concello, eu teño visto, deixeme falar, eu fíxese que hasta o deixei falar, aínda que dixo unha serie de cousas que non teñen nada que ver co que estábamos dicindo nós. Primeiro, mire, eu expliqueime mal, e ademais, en todo caso, se nós tivéramos unha abstención, como eu dixen, que non era a miña intención. A miña intención era dicir o que lle vou dicir agora. A abstención a tiveron vostedes. E nós vamos votar a favor. Entón, aínda que tuviéramos unha abstención, que é o que iba a decir, non estaríamos dificultando que se aprobara. Entende vostede? Entendo que é a política e o que é xurídicamente. Por eso eu fui alcalde 4 anos e 16 teniente alcalde. Entende? E sabe por qué? Porque a min sí me votaron os ciudadanos. A min me votaron moitas veces. Ahora me votaron 80 menos que o Partido Popular. Bueno, pois perdín, non pasa nada. Pero sendo a segunda forza e non a terceira, non aceptei certas cousas. Esa é a diferencia entre vostedes e eu. Vale? E non teño nada máis que demostrar en canto a política. E 16 anos nun goberno que se aprobaron 17 orzamentos. 17. E cando un non nos aproba, se somete a cuestións de confianza, como algúns facemos con valentía. Eso é así, é política. Aquí os razonamentos xurídicos xa dixen outro día que o deixe para onde vostede exerce e exerce moi ben.
Pero políticamente, perdone que yo diga, vostede non exerce ben. Vostede me pode dicir a min que non teñen nada que aprender como político de min? Home, a Ribadavia tamén lle digo, veu vostede algunha vez para aprender da boa xestión que facía eu. Quere que yo conte tamén? Porque tamén estuvo comigo algunha vez. Se quere, digo aquí públicamente, verdad? O ben que o facíamos nós, lle mal que o facían estes señores. Verdad que sí? Pero eu non son de desvelar conversas privadas. Teño aínda algo de dignidade e de educación. Por lo tanto, non entremos neses debates, porque ao mellor sale vostede mal parado en canto aos temas persoais. Non vou entrar, digo que non se enfade. Mire, nós temos ese criterio e seguimos dicindo o que decíamos. Hai moito máis aproveitamento por parte da cidade da Diputación que ao contrario. E o que decían vostedes anteriormente é o que a nós nos levou a decirlle estas cousas. Pero mire, como vostede me dixo a min que non tiña nada que aprender, eu non o dubido, por suposto que non. Eu non veño aquí para enseñarlle a nadie. Eu veño para expoñer a posición do meu grupo, a veces seguramente o farei mellor, a veces o farei peor, e seguramente a veces estarei errado e estaremos errados. Pero mire, hai unha cousa, non son cuestións de que dixera eu. Eu leín isto, sabe por qué? Sabe por que leín o que vostede dixo? Por isto, mire. Efectivamente, este conxunto de obras, non sei a necesidade de que teña que ser cofinanciada pola Diputación é consecuencia dunha falta de dilixencia, dunha falta de previsión, dunha falta de capacidade xestora do grupo no goberno no Concello de Ourense. Pero na nosa condición de deputados provinciales tamén temos que mirar un pouco por os concellos da provincia e por eliminar os agravios comparativos que puderan establecerse a raíz desta axuda interesada desde o punto de vista político. Dudamos moito de que se gobernase outro partido no Concello, pois esta axuda burocrática ou tecnocrática pois tuvera lugar. O mellor tamén derivado dunha falta de dilixencia ou unha falta de eficacia na xestión. Tamén sabemos da falta de capacidade xestora do goberno municipal do Concello de Ourense que fixo necesaria esta triquiñuela burocrática de ter que... Co de triquiñuela acabo. Vale? Entón, se recoñece a voz. É do señor vicepresidente da Diputación, verdade? E concelleiro do grupo de goberno en Ourense, do que vostede dice, é exhaustivo. E vostede nos estaba a nós botando unha bronca porque íbamos a facer nós que é o que fixeron vostedes e ainda nos lo estaban botando unha bronca. Vostede, mire, acaba de cometer erros gravísimos por esa hemeroteca. Acaba de decir que non era unha triquiñuela. Non, o dicen vostedes. Que se houbera outro grupo político no Concello, seguramente non se faría. Están vostedes, están o facendo. A cambio de... E ainda encima dice unha cousa aquí o señor vicepresidente, aínda que é máis recurrente para o que nós estábamos dicindo. Fíxese vostede, que sería un agravio comparativo co resto da cidade, da provincia, perdón. O acaba de dicir ese señor, o acabo de poñer eu. Porque ahora tampouco me discutirá a min, non o dixo Ignacio Gómez, por eso yo leín, o dice o seu representante e o seu vicepresidente, por eso lle digo que onde muda o criterio de DO? Nun tránsito ou noutro? Porque eu xa lle dixen antes, eu non lle falei de fraude, ollo, por o que vostede dixo. Non diga cousas que eu non dixen. Para min é fraude que eu fai 3 meses estuvera aí detrás, estuvera escoitando, moitas veces con razón, todo o que vostedes lle decían a estes señores con improperios que eu nunca dixen, pero que no fondo terían razón en moitas das cousas, é que vostedes ahora estén sentados con eles e non teñan ningún problema en defender xusto o contrario ao que acabo de poñer eu. Por lo tanto, señor Caride, isto é algo que lle vai perseguir os 4 anos, se non acaba antes. Se non acaba antes. Porque ese abrazo que dice vostede e ese bo entendemento xa o veremos tamén. E, por certo, remato cunha cousa. Mire,
Xa llo dixen antes de min, pero non me gusta falar. 16 anos, votado por os cidadáns. E cando ainda encima me votaron un pouquiño menos, non accedín a certas cousas. Porque eu a quen fai eses discursos, a quen me dice unhas cousas como vostedes lle decían ao Partido Popular, a veces a dignidade dun político se demostra aí. Entende? E a palabra tamén aí. Pero hai unha cousa, como dice vostede, que é onde poñen cada un aos ciudadanos. A este señor que vostede estaba falando, que é o meu portavoz, foi o candidato máis votado na provincia, polo tanto, ou na cidade. Polo tanto, o puxeron os ciudadanos, non a vostedes que foron a terceira forza. Moitas gracias. Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Realmente estou un pouco abraiado polos argumentos que está vostede aquí a utilizar contra os meus compañeros de Democracia Ourensana, dicindo que antes abstivéronse e agora votan a favor. Vos votastes en contra. Entón que? Non poden mudar as cousas? Vos votastes en contra. 8. Leino na acta. Léstelo. Sí, votastes en contra. Mira, dixo o caza sartén. Vamos a ver, a Diputación estará sempre para axudar aos concellos que o soliciten. E como non, e con moito gusto, ao Concello de Ourense. E teño que felicitar ao señor presidente e ao señor alcalde da cidade de Ourense e, sobre todo, ao señor concelleiro de Infraestructuras, don Miguel Caride, por acadar a unanimidade na proposta deste plan especial de cooperación. Noraboa aos dous. Moi ben, pois, rematado o debate, vamos a votar a aprobación inicial do plan especial de cooperación. Votos a favor deste plan? Unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto 13, que é a moción do Grupo Popular, Democracia Ourensana e Ciudadanos, Partido da Ciudadanía, relativo ao financiamento autonómico e local. Van a intervir, en primeiro lugar, os grupos propoñentes. Empeza o Grupo Popular. Gracias, presidente. Vamos a ver se chegamos a tempo a merenda, porque a comida xa non vai ser posible. E o que vexo aquí, a ver se rompo un pouco a tirantez, o que vexo aquí é que non sea moi reservado nas conversas privadas. Eu intentarei seguilo sendo, espero conseguilo. Pero, compañeiros de Democracia Ourensana, atentos e en guardia, a estrategia vai increscendo. Aquí o que se trata é de enfrentarnos. Seguro que non o consiguen, pero ben é estar en guardia. E dito isto, como a moción a dispón todos dela, simplemente farei unha intervención, a ver, o máis breve que poida, e señor Oribe Villarín, señores, me dijo a usted porque é o líder aquí, alá e en toda a provincia, hasta ahora, non? Por que os seus compañeiros así o queren e non terei nada que decir ao respecto, só faltaría. Pois ben, dirixíndome a vostede, eu diríalle que o goberno que hoxe temos en funcións, que levamos non sei canto tempo en funcións, non foi capaz de dirixir España durante os últimos 8 meses e medio. Non foron quen de sacar adiante unhos orzamentos. Leváronos a unha parálise da Administración Xeral durante 4 meses e agora nos mergullan noutro incerto período cunha nova convocatoria de eleccións e van 4. E todo por non pensar en España e nos seus cidadáns. Todo por intereses partidistas, non o digo eu, incluso di xente de reconocida militancia socialista. E todo por desmesurada ambición de poder do señor Sánchez, que apela a unhos orzamentos prorrogados e a interinidade da súa presidencia e do seu goberno para incumprir coas súas obrigas e converter ao Consello de Ministros nun continuo mitin electoral. A ver que nos espera. Antes eran os venres sociais, vamos ver que será ahora. Pero non se confundan, non deberían. Isto non é unha mensaxe de precampaña electoral, só é a constatación da súa incapacidade para gobernar e, sobre todo, para pactar algo que sempre nos criticaron aos do PP que non éramos capaces de pactar con ninguén. Bueno, pois aí está a prova. Mais alá da factura que imos pagar por todo este tempo perdido, hai outros custos dos que descoñecemos as súas consecuencias, aínda que, eso sí, pagaremos sempre os de sempre, os cidadáns da pé. Refírome ao financiamento das administracións autonómica e local. Eso sí, estamos a falar do mesmo goberno en funcións que non tivo reparo algún a aprobar reais decretos leis para crear novos dereitos económicos, rachando co teito de gasto financeiro do Estado e coa estabilidade orzamentaria. Pagaremos as consecuencias e eu non quero ser profeta como o señor Gómez Pérez. Simplemente a miña modestiña opinión.
E por arte de maxia, o que antes era non, imposible ou ilegal, agora convírtese en posible. Antes un goberno en funcións non podía pagar a débeda das administracións locais e autonómicas, pero agora, como xa estamos en campaña, xa é posible, aunque só algunhas, claro. Unha auténtica tomadura de pelo, unha utilización partidista dos recursos públicos que é unha vergoña e unha frivolidade inadmisible. E aínda por riba, coa intención de saldar só a metade da débeda que teñen con Galicia, que Galicia somos todos, non só os do PP. 330 millóns de euros dun total de 700. Miren vostedes. Un dos pilares da organización política e administrativa en España son as entidades locais, concellos e deputacións, que garanten os servicios públicos esenciais e todos temos maior ou menor experiencia de todo elo. Para a prestación destes servicios é imprescindible que se cumpran dous principios recollidos na Constitución. O principio de autonomía, artículo 140, e o principio de suficiencia financeira, artículo 142. Dous principios que non funcionan se non se dan xuntos, porque non hai autonomía sen suficiencia, nin suficiencia sin autonomía. As consecuencias máis inmediatas desta irresponsable indisciplina fiscal dos socialistas é que Galicia, particularizando no noso territorio, non pode dispoñer de 700 millóns de euros dos que 530 figuran no vixente orzamento da Xunta para o ano 19, o que nos afectará, sin duda alguna, aos galegos e galegas e non só aos do PP, a todos. A súa vez, esta situación impide afrontar o esforzo orzamentario que están a facer as entidades locais para atender o incremento das retribucións dos funcionarios públicos e persoal laboral derivados do Real Decreto Lei 24/2018, que establece un incremento mínimo asegurado de 2,25% con respecto ás retribucións do ano 18. Ademais, por suposto, de outras liñas de subvencións estatais destinadas a financiar determinados servicios locais e que se verán seriamente afectados, non o duden. Debuxando este inaudito escenario, os acordos que propoñemos a este pleno pasan por articular de modo urxente as medidas necesarias que para poñer fin a esta situación de bloqueo financeiro por parte do Goberno en funcións e entre elas, e resumindo, cito, un crédito non retribuído coas comunidades autónomas e que estas reciban canto antes os anticipos a conta que lles corresponden. Rematar co bloqueo as administracións locais, avaliar o impacto destes impagos, en concreto as cantidades pendentes de librar por Facenda a cada un dos concellos ourensáns, e que se convoque urxentemente o Consello de Política Fiscal e Financeira para buscar unha solución definitiva a este tipo de situacións. Solución definitiva que, por certo, non só a pedimos ao Partido Popular e Democracia Ourensana e, posteriormente, a compañeira, e supoño que nome do seu partido, Ciudadanos. Firmantes, os tres, podemos considerar desta iniciativa, pero tamén se multiplica por toda España o mesmo apoio, incluso entre dirixentes do seu propio partido, e voto en falta hoxe o señor Sebane, que o outro día coincidía plenamente comigo, incluso me dicía que me quedaba corto nas exixencias. E falo, por exemplo, dos presidentes das comunidades de Aragón, sí, señor Rodríguez Villariño, o dixo el, non eu. Pois non sei o que lle chama a vostede discreto ou indiscreción. O dixo e punto. Non interrompa. Será porque o pensa. Non interrompa. A non ser que vostede lle diga que non pense como pensa. Como os presidentes das comunidades de Aragón e Castela-La Mancha, que exixen, e digo Aragón e Castela-La Mancha, que exixen os principios constitucionais de autonomía e suficiencia aos que me referín, que estes non estén nunca a expensas da política nacional e non dependan nunca da aprobación dos orzamentos xerais do Estado, que, en circunstancias como as actuais, pois podemos esperar meses e meses. Todo para evitar, señores e señoras deputadas, que o bloqueo partidista e chantaxista das débedas poña en risco a prestación dos servicios públicos e sociais, servicios que, por certo, eso sí, nunca están en funcións. E deso sabemos os que estamos ao pé do cañón, como digo eu. O propio presidente de Castela-La Mancha, o socialista Emilio García Paje, fixo unha advertencia moi clara fai escasos días. Dixo, estás a poñer en risco o estado de benestar e serán os cidadáns os que acaben por sufrir as consecuencias. Dixo Emilio García Paje, non eu. Remato.
ao marxe, pois, das militancias políticas, incluso das simpatías políticas e das docilidades políticas, exixamos o que é noso, que nos paguen o que nos deben e que nos lo paguen xa. Moitas gracias. Democracia Ourensana. Sí, gracias, señor presidente. Ben, non vou a engadir moito máis o que xa dixo o voceiro do Partido Popular, co que firmamos esta moción en conxunto. Tampouco vou entrar en que se era necesario ou non manter esta moción. Eu penso que sí, a pesar da liberación, do anuncio de liberación dos 4.500 millóns de euros. O que sí é que hoxe, xa que tivemos un debate orzamentario, temos a posibilidade tangible de valorar a importancia desta cuestión. Dun orzamento de ingresos de 85.700.000 euros desta Diputación, dependemos destas partidas en impostos directos 4.900.000 euros e en impostos indirectos 4.390.000 que ven da cesión do IBE, da cesión do IRPF e en transferencias correntes 70 millóns. Por lo tanto, é preciso plantexar efectivamente para poder acadar esa autonomía e suficiencia financiera un novo modelo posiblemente de financiamento autonómico local. En calqueira caso, esta retención destas partidas, que ata agora as noticias que nos chegan se van a liberar, fai moito dano a diputacións, fai moito dano a concellos, fai moito dano a comunidades autónomas. E, por lo tanto, penso que, máis que nunca, aquí sí que, como membros, xa non como membros de partidos políticos, sino como membros dunha institución afectada por esta situación, deberíamos apoiar todos esta moción. Nada máis. Moitas gracias. Ciudadanos, ten a palabra. Moitas grazas. Simplemente, bueno, ahora vou a falar, pero dicirlle ao señor Villarino que o que dixo o alcalde de Verín, dixo yo en comisión informativa, donde todos estábamos presentes, e digo eu que cada un terá dereito a opinar o que lle veña en gana. Supoño que vostede non terá que coartar a liberdade de ningún dos seus compañeiros, como eu tampouco coarto a liberdade de ningún dos meus compañeiros do grupo de Ciudadanos. O sistema de financiación autonómico vixente que temos neste país, aprobado mediante a Lei 22/2009 de 18 de decembro, ademais de non garantir a igualdade dos españois no acceso aos servicios públicos fundamentais, xenera un reparto moi desigual e arbitrario dos recursos entre rexións, provocando diferencias de financiación por habitantes entre comunidades autónomas. Esta lei comezouse a abordar unha reforma co expresidente Rajoy, pero coa aterrizaxe do señor Sánchez chegou a paralización. A xestión do Executivo de Sánchez agrava máis a situación, sumándose o lamentable proceder do Goberno hacia as comunidades autónomas ás que se lles nega o que lle pertence. Esta actuación conta co inestimable apoio da ministra en funcións Montero. Ministra que pasou de exixir na pasada legislatura como conselleira de Facenda en Andalucía de maneira inmediata 4.000 millóns de euros de financiación adicional para Andalucía e solicitar a modificación urxente do sistema, xa que, nas súas propias palabras, dixo supeditar a financiación autonómica á aprobación dos presupostos é un chantaxe inaceptable. A ministra pasou deste escalón a mentir e enganar a todos os españois, incluídos os galegos, implicando incluso a Avogacía do Estado para así excusar a súa negativa a transferir aos galegos e a Galicia os recursos que nos corresponden. Esta negativa supón un gran prexuízo para os galegos, nada máis e nada menos que 700 millóns de euros, bloqueando de maneira injustificada os recursos económicos que deben destinarse aos servicios esenciais, tales como é a sanidade, a educación e os servicios sociales. Por favor, seamos coherentes, pido coherencia, diálogo e cooperación. Nada máis, moitas gracias. Grupo do BNG. Dende o BNG imos votar a favor porque nós non estamos casados con ninguén, non temos que rendir pleitesía nin a Casado nin a Pedro Sánchez. E, polo tanto, quen marca o noso voto é a defensa de Ourense e de Galiza e é xusto e necesario que se devolva o diñeiro a Galiza que lle pertence. Agora ben, esta situación conxuntural reflexa un problema de fondo, a desigual e inxusta relación económica que temos co Estado e a necesidade de maior soberanía para xestionar nós os nosos recursos. Se isto acontece é porque quen xestiona a maior parte dos impostos que pagamos as e os ourensás en Madrid. E agora usou no goberno de Pedro Sánchez
para chantaxear, pero antes fixo o señor Montoro. Maldita hemeroteca. Agosto de 2016. Montoro non facilitaba o teito de gasto nin as cifras das entregas a conta a moitas comunidades porque non había orzamentos do Estado e estaban en minoría despois das eleccións de xuño de 2016. Daquela, efectivamente, a que agora é ministra en funcións, a señora Montero protestaba dende o goberno andaluz. Esta incoherencia, en todo caso, non é patrimonio só do PSOE, tamén do PP, porque cando Montoro facía isto, vostedes eran a procesión dos caladiños. En plena campaña das eleccións galegas de 2016, nin Feijóo, nin o señor Baltar protestaban. O denominador común PP-PSOE antepoñer o centralismo e rebelarse só cando non gobernan. E hai que sinalar tamén que isto demostra o fracaso da relación económica de Galiza co Estado. Neste 2019, Galiza recibirá menos polo sistema de financiamento que hai unha década. Non é iso un disparate? Quen aceptou o marco financiamento de entregas á conta? Foi o señor Feijóo. A pregunta que temos que facernos é: podería evitarse esta situación de contarnos con outro sistema de financiamento? E a resposta claramente é sí. Euskadi e Navarra estes días non están a protestar, porque teñen os cartos eles. Non lles fai falta que ellos manden dende Madrid. Con independencia deste agravio concreto, estes acontecementos o que veñen a demostrar é que Galiza debe aspirar a superar o actual estatus en materia de financiamento por un modelo de concerto económico que nos permita recadar nós e decidir nós. É esta a única alternativa fiável para termos garantía de financiamento dos nosos servizos públicos básicos sen dependencias da incapacidade política dos axentes estatais. A inutilidade e pouco peso político de Feijóo, que vostedes da presidencia sostén que como presidente esgotado. E vostedes sábeno, leva meses choromicando polas esquinas, encargando un informe xurídico aos letrados da Xunta e, porén, non quere ir aos tribunais. Dende o BNG seguimos a decirlles que se atrevan a reclamar pola vía judicial. Quen encarga un informe para guardalo nun caixón? Ten medo de exercer de goberno deste país porque non lle deixa Casado? Seguro que chamaron a Madrid e non lle deron permiso. Tamén habería que recordar a necesidade de superar o marco legal do déficit e da estabilidade financiera. Foron as comunidades autónomas e os concellos quen asumiron a maior parte do pagamento da débeda, e iso foi en detrimento de soster os servizos públicos. Hoxe, os nosos concellos seguen sufrindo criterios inxustos para o reparto de fondos e o PP bloqueou esta reforma, igual que bloqueou dende 2014 a reforma do sistema de financiamento de Galiza. A débeda con Galiza é moito maior que o que aquí se sinala, e iso afecta de maneira notable a Ourense. Por exemplo, por que non se di nada dos investimentos pendentes en infraestructuras? Os 700 millóns non son o noso único problema. Que pasa en Ourense coa débeda de dependencia? 198 millóns de euros porque o Estado non cumpre. Por estes motivos pedimos máis ambición ao Partido Popular, a democracia ourensana e a Cidadáns, neste caso tamén, como coponentes. Demandar do Goberno Central o pagamento da débeda en materia de dependencia contraída con Galicia, 189 millóns. Demandar da Xunta de Galicia a presentación dos recursos judiciais oportunos para reclamar do Goberno Central o pagamento da débeda contraída con Galicia por mor da demora do pagamento do IBE de 2017 e da demora das actualizacións das entregas a conta pendentes do sistema de financiamento. Exixir do Goberno Central a derogación da normativa sobre estabilidade financiera, así como da reforma constitucional exprés de 2011 que a sustenta por restringir a capacidade investidora de mellora dos servicios públicos da Administración galega e das administracións locais, e supoñer unha vulneración do noso autogoberno. Demandar a inmediata negociación dun novo sistema de financiamento para os concellos galegos que poña fin á actual situación de discriminación no reparto de fondos, exixindo que se incorporen adecuadamente criterios para o reparto como impacto económico da dependencia, do avellentamento, da dispersión poboacional e das necesidades de equilibrio territorial. Creo que o que estou a decir non é nada descabellado, pero en calquera caso, por responsabilidade, apoyaremos esta petición cara ao Goberno de Madrid. Nada máis, moitas grazas. El Grupo Socialista. Bueno, é paradoxal que hoxe, xustamente hoxe, cando veñen os orzamentos da Deputación Provincial, os que levamos 32 anos aguantando como se furtan recursos, 32 anos, aos concellos, se veña aquí a todo o mundo a laiar e poñerse aquí a dicir ai, que pasa que non me chegan estes cartos xustamente agora, despois dunhos meses de demora.
Tremendo, é tremendo, é asombroso. Hai cousas que de verdad que debo asombrado cando se empezo a escoitar. Por exemplo, no señor Plácido que dixo non foi quen de dirixir a España Pedro Sánchez, certo, foi quen de quitar un goberno corrupto, moi corrupto. E estamos precisamente nun dos lugares máis corruptos de España. Mire por onde. E ademais con probas, e se fai falta con nomes e apelidos. E que me veña a dicir a mí que é a desmesurada ambición de poder do Partido Socialista no señor Sánchez, despois dirán tamén de min e de máis xente, non, señor. Só foi o señor que tivo máis votos. E non houve alternativa que eu saiba para poñelo a él, para quitalo a él e poñer a outro no seu lugar. Que o PP ten capacidade para pactar, quedou demostrado, sí, señor, con Vox, nomeadamente. É con Democracia Ourensana aquí, sabemos, é con quen fixera falta, con os independentistas, cando fixo falta tamén. Entonces, vamos a ver, de que estamos a falar? Estamos a falar de algo que o propio señor Montoro xa dixo no seu día cando lle tocou. Dixo exactamente así. Quere escoitalo das súas voz? Mire. Mientras no... Sí, así, pero es para que nadie dude. Nuevo, para el 2017 no podemos actualizar las entregas a cuenta. Vale, por Dios. É dicir, era do seu partido, sí. A ver, é unha cousa ben clara, non? Cando se rexeitan o que son os presupostos xerais do Estado do ano 2019 por parte do PP, precisamente, de Ciudadanos e de Esquerra Republicana, eso impide actualizar as entregas a conta. E da mesma maneira, a liquidación definitiva da participación nos tributos do Estado correspondente ao ano 17. A ver, que estamos descubrindo? Estamos descubrindo algo novo ou estamos descubrindo algo que todo o mundo xa sabía? Mire, o que non pode ser é vir a facer campaña e disfrazalo, como é o caso, a través dunha moción. Unha moción que ustedes intentan poñer en solfa o que é un problema terrible do goberno do Partido Socialista, cando resulta que estamos falando de administracións, mire, como a Xunta, que ten centos de millóns de euros sen executar. É dicir, como esta deputación, pero máis grande, sen executar. E con eso podería perfectamente cubrir calquer tipo de contingencia, a non ser que sexan tan malos xestores que nin eso sepan facer. Seguro que saben facer. E os terribles perigos que nos amenazan aquí nesta Deputación Provincial e os concellos da provincia por culpa diso, onde están? Onde aparecen? Mire, hai cousas que se poden manipular e hai cousas que simplemente se pode tratar con elas de gañar uns botiños e hai cousas que simplemente se chaman dignidade e decencia. Esta provincia, durante todos estes anos, está esmagada en todos os concellos que non son do Partido Popular, e seino por experiencia. E está xustamente por un goberno que leva 32 anos facendo. 32 anos facendo. E algúns, se tuveran un mínimo de dignidade e de decencia, serían capaces, polo menos, de saber onde están e por que están aquí. Entonces, sabendo todo eso, ao mellor o sorriso de algún xa se borra da súa faciana, porque aprenderon ben pouco cando tiñan que aprender o que é a dignidade e o que é o progreso social. Vostedes queren conservar un réxime porque aquilo que cambia e progresa non lles interesa. Vostedes únicamente queren facer ruido con esta moción despois de esquecer o que le han feito a esta provincia. Vostedes non teñen ninguna legitimidade e ademais non teñen razón. E como isto é simplemente un tapadillo, algo que fan porque lo mandan de Madrid, pois intentan sair do paso con algún tipo de acusación extra que sobra. Eu entendo que fan a súa labor. Mandanlle isto, súmanse, pois ben, deféndano, pero non falten a verdade, que a verdade todos sabemos cal é. Polo tanto, non hai nada que discutir. Está absolutamente claro. Ou vostedes dubidan tamén ahora mismo das opinións dos abogados do Estado? Non creo que sexa preciso que teña que ler sentencias nin que teña que ler disposicións dos abogados do Estado. Penso que a situación é ben clara. Entendo, compañeiro do BNG? Claro que sí. Desde a súa posición considera que Galiza non ten os orzamentos que necesitaría todos os concellos desta provincia, e non fai falta ser nacionalista, senón simplemente ser decente.
non teñen os recursos que necesitarían para desenvolverse, porque é imposible que nesta Deputación Provincial, imposible, que se den presupostos obxectivos. Pero mire, digo algo para que están aquí todos tan preocupados e énchense que a palabra Ourense. Como dicía Samuel Johnson, non? Bueno adaptar, o provincianismo é o último recurso, refuxio dos canallas. Vou aproveitar esa preocupación xenuína. Miren vostedes. Se vostedes se poñen a facer un plan único a nivel provincial, nos apoyamos isto, oiga, mire por onde. Vamos a falar de provincianismo aquí, pois sí. Fágano, demostren a súa preocupación xenuína por a provincia, fágano vostedes. De momento, nada máis. Segunda quenda de intervencións, Grupo Popular. Por comparar, pois comparamos todo. Que terá que ver o touciño ca velocidade. Perdóneme a frase, pero din alá no meu povo, eso, non? Eu escoito con atención e incluso con respeto, sin reírme siquera, señor Villariño. Vostede non... Sí, non. Discutiremoslo non. Eu procuro ser boa persoa. Usted teña as miñas dúdas. E presumo deso, ademais. Presumo de intentalo. Outra cousa é que o consiga, pero presumo de intentalo. Usted me parece que presume do resto. E mire, fala vostede dun goberno corrupto, matizo o lenguaxe, en todo caso non foi o goberno do PP, foi unhas cousas puntuales do PP, que non é o mesmo que do goberno. Sí, das que había moito que discutir, como habría que discutir do espionaxe que lle afecta a vostedes. O sea, que se empezamos a falar de todo, podemos falar hasta deso tamén. Claro, e de outras moitas cousas, xa desde aquelo de Filés, mira, podíamos falar arrastrándolos, e dos casos que están aí pendentes. Entonces, lle repito o que decía un expresidente desta casa, nós non somos unhos santos, pero vostedes tampouco, ojito. Se hai que falar, igual falamos e pómonos colorados todos, pero algúns igual máis. E pactar, hombre, que nos diga vostede que ese tema ya con Vox, e lo Vox, digo, vostedes pactan hasta cos que matan. Mire vostede, hasta cos que matan. Mire se teñen cara de pactar vostedes, cos que queren romper España, con todos esos. Non, pois o señor Otegui non sei quen é. Igual foi un santo varón que pasou polo País Vasco. Frene non, escoiten vostedes e non se poñan nerviosos, que vexo que non lles gusta cando lle din o que non queren oír. A verdade é que, escoitados a vostedes, disculpas, señor Villariño, poden por calquera. Disculpas pode por calquera, non? E entón, que me circunscriban a actual situación económica, coa que no ano 16, cando estábamos nunha crise profunda, pois, bueno, como disculpa pode estar ben. Agora toca gobernar a vostedes. En todo caso, se o señor Montoro e o señor Rajoy o facían mal, mellor que me escoiten que así saben o que lles digo. Se o señor Rajoy e o señor Montoro feiran tan mal, agora tiñan a oportunidade vostedes de faelo ben. Pero resulta que piden informes aos abogados do Estado, os pedimos todos, ou os piden todos, e agora fale nome do meu partido, e resulta que o que non se podía facer antes, os 4 días pódese facer, e o que non se pode facer cunha comunidade autónoma pódese facer con Valencia ou non sei con cual. Iso é a credibilidade de vostedes. Ou a do señor Caballero, don Gonzalo, que agora acusa a Feijóo de facer teatro, porque sempre lle dixeron que o PSOE pagaría. Frase textual. É dicir, esa confusión do goberno co partido. Dice, o PSOE pagaría, non o Estado. E acusa ao PP agora de ser un risco para a autonomía galega e o financiamento autonómico. O sea, hai que escoitar de todo. Nada máis de momento, moitas gracias. Democracia Ourensana, non fai uso do seu turno, Cidadáns, sí. Eu lle pregunto ao portavoz socialista que repetiu varias veces que asco o que? Pactar con xente que mata? Repito a mesma frase que dixo o compañero do Partido Popular. Eso é o que dá asco e vergoña. Eso é o que lle debería a vostedes como socialistas, decir que é o que lle dá vergoña. Porque a nivel nacional, vostedes fixeron un pacto que os deixou completamente a deriva. Porque o presidente de Bildu, vostede sabe perfectamente quen é, eu non lle vou explicar, porque vostede o coñece, e seguramente opinará exactamente o mesmo que a min desa persoa, seguramente. Entonces, a vergoña, yo asco, é pactar con partidos como Bildu. Nada máis, moitas gracias. Bénega, ten a palabra. Moi brevemente, eu tratei de engadir unhas ideas a esta proposta,
Entendo que non vai a ser posible, pero con todo defendar o que di aquí porque é absolutamente certo. Euskadi e Navarra estes días estaban calaos porque tiñan o seu. E aquí os que choromicábamos éramos o resto das comunidades autónomas. Entón, ese é o problema real de fondo. Quen é o dono dos fondos do Estado? Quen recolle? Porque o que recolle é o que vai repartir. E seguimos a pensar desde o BNG que quen tiña que recoller era a Facenda Galega e a partir desde aí aportar ao Estado o que se estimara fora oportuno para manter os sistemas comuns, pero a partir desde aí ser nós quen de xestionar os propios cartos que se producen e se xeneran en Galicia. Mentras isto non sexa así, pois con estas zarandainas estaremos cando os gobernos de Madrid o teñan a ben, por moito que agora puntualmente protestemos. Seguramente, se hai un cambio de goberno dentro dunhos anos, volveremos, pero á contraria. E aquí estaremos nós no medio. Nada máis e moitas grazas. Grupo Socialista. Que dano fai nomear a corrupción no antro da corrupción? E que malos bichos saca de dentro da xente? Cando digo que asco, digo utilizar a morte da xente como ferramenta de discusión política. Que asco, que asco, que poucos principios para soltar algo así nun lugar como este. Que auténtico asco. Iso é o que quero dicir. E quero dicir asco, ademais, cando mire, isto é unha nota de prensa, pero para que asqueroso. Un debate en la Comisión Municipal de Hacienda en el que Bildu reclamaba al alcalde de Vitoria, Javier Maroto, que apruebe ya un proyecto de presupuesto, se convirtió ayer en el escenario elegido por el regidor para ensalzar que en Vitoria el PP pacta con Bildu, en iguales condiciones y con el resto de partidos. Que asco, que asco. Pero non é asco que pacten os partidos con outros. O que asco é que os mortos son mortos de todos. E con eso non se xoga. E non se trae un debate. Que calamidade moral hai nesa mente para ser capaz de traer unha cousa tan abominable como é este lugar? Que noxo, que auténtico noxo. E por nomear a corrupción. Mire, este non era o debate, pero vostede, públicamente, ten que sair a pedir perdón, non, ten que pedir públicamente excusas porque o perdón é unha cuestión de moral católica. Non vamos a falar eso, vamos a falar de persoas. Pide excusas públicamente por utilizar o nome do Partido Socialista vinculado cas mortes de tanta xente que loitou por este país. Entende? Eso é inadmisible, é abominable. Eso non se fai. Eso non se fai. E non o fai unha persona que ademais é voceiro, que ten unha responsabilidade. E que como responsable, que sabe que cando falo de corrupción falo con pelos e señales, e podo falar moito máis, e cando falo de corrupción estou falando de que eso é inadmisible. E non entro en máis detalles, pero non xogue ca vida de ninguén. Advirto, non xogue ca vida de ninguén e non utilice no debate político, e menos con unha noción tan carroñenta como esta. Unha moción carroñenta que só ten un obxectivo político miserable e que se ampara, ademais, en un feito que vostede coñece de sobra. Cando non están aprobados uns presupostos, hai determinadas cousas que non se poden aprobar. O Estado está facendo todo o que pode para axudar, como sempre, a pesares de non contar co respaldo dos grupos políticos que houberan permitido, coa súa abstención ou co seu apoio, que estuvese gobernando hoxe. Veñen unhas eleccións, novamente a xente poderá decidir. Tras eso, farase cargo seguramente o goberno que este do que está ocurrindo, se é posible, e se non buscará as ferramentas para facelo. Mire, é que é innecesario, eu penso que non era necesario recurrir a isto. Pero mire, a Avogacía do Estado xa dixo nun contundente informe que un goberno en funcións e con presupostos prorrogados non pode facer transferencias. O goberno en funcións exercerá as súas tarefas sin introducir novas directrices políticas nin desde logo condicionar, comprometer ou impedir as que deba trazar o que o sustitúa. Decía o Tribunal Constitucional en decembro de 2005, unha fundamentación legal que a propia Avogacía do Estado tamén respalda no seu informe. Entre as orientacións políticas que ten vedadas un executivo en funcións está a aprobación dos presupostos, pero tamén a revisión das entregas a conta ás comunidades por a súa forte transcendencia cuantitativa e cualitativa.
Que máis hai que decir? Non ten recorrido, non ten recorrido. O 10 de novembro son as eleccións. Os recursos, afortunadamente, non faltan nas administracións provincial, como é o caso, no Concello tampouco de Ourense, nin na Xunta de Galicia. Non creen un falso debate e, sobre todo, non lixen o debate. Turno de peche para os proponentes. Grupo Popular ten a palabra. Gracias, presidente. Por empezar por o final, vou a dicir que ou ben usted non se entera ou non se quere enterar. Pero xa empeza a dudalo, Xa empeza a dudalo porque o que ten dentro é que creo que o fai manipular hasta todo. E lle direi outra vez. Mire usted, acabo de lle dicir, e saliu nos medios de comunicación, que en 10 días iban desbloquear esta situación, o sea que ese informe que vostede leu non debe valer para nada. E o que dixo o seu compañeiro, e supoño que jefe en Galicia, don Gonzalo Caballero, non don Abel, e linlo antes, eso non son palabras miñas. Entonces, o que antes non podía ser, agora pode ser. Bueno, usted me explicará por qué, pero non creo que mo faga. E logo resulta que usted é un manipulador, e non o digo eu, pero agora xa mo creo, porque o digo os seus compañeiros e compañeiras, digo eu, agora sí que o digo eu tamén. Mire, eu non me referín ás mortes que usted dice por falar da corrupción, referíme por os pactos, os que citou vostede. De corrupción falamos cando queira. Igual nos temos que por colorados todos, non porque o seamos vostede e eu, que un non o son, e non dudo que usted o sea tamén. Pero a mellor tuvemos compañeiros e compañeras no partido que merecen que os retiremos e os fulminemos, digo desde o punto de vista político, non persoal. Aí seguramente estamos de acordo. E lle dicen que nós non somos unhos santos, pero vostedes tampouco. E me referín ao das mortes, e o manteño. Vostedes pactaron, e se os meus tamén pactaron, eu non vou a dicir que asco, esas palabras utilizas usted. Repúgname que pactar con esa xente, os que mataron a compañeiros e compañeiras de usted e meus, por o simple feito de ser do PP ou do PSOE. E iso debería entender usted. A iso me referín en ningunha outra cousa. E non manipule nunca máis as miñas palabras, porque é vostede un manipulador. E agora sí que yo digo aberta e claramente, é vostede un manipulador. Por segunda vez xa mo ten feito. E dito isto, vou acabar co que nos ocupa hoxe, que non é ningunha triquiñuela, é que o Estado nos debe aos concellos e ás diputacións e ás comunidades autónomas e non paga. Eso é a tontería, esa é a tontería de vostede. Pero parece ser que para o señor Paje non é unha tontería e para o señor presidente Aragón tampouco. Bueno, a mellor é que vostedes, como son de non sei que signo cada un, pois cambian de opinión según lles vai. Pero, bueno, repito, non manipule nunca máis as miñas palabras. Intente ser boa persona porque non o é. Intente selo. É usted un sinvergonza, aparte de manipulador. Deixe falar os que o respetan cando fala. Por favor, está intervindo o voceiro do Grupo Popular. Eu respeteino cando falou. Entende? Respeteino cando falou. Usted non, porque é o que é. Punto. O que din que é. Que eu conozco pouco e tampouco teño ningún problema en seguirlo conocendo máis. En resumen, o que pretendemos é lisa e claramente que o Estado pague as diputacións, os concellos e as comunidades autónomas o que nos debe. Por qué? Porque están en xogo servicios sociais importantes, sanidade, educación, etc. Bueno, pois se volta a que non. Seguramente vostede, se fora conselleiro de Educación e lle faltara non sei cuántos millóns de euros, pois o arreglaría sacándollos ao do lado. Pero, bueno, esa é a súa filosofía e xa digo eu que para a política valemos todos, incluso vostede e eu. Repito, o libramento desta débeda é algo que debemos exixir todos, eu dixen antes, ao marxe de discrepancias políticas e incluso de debilidades políticas e de consignas de non sei que tipo. Nada máis. Moitas gracias. Democracia Ourensana, non fai uso do seu turno. Cidadáns. Simplemente nada máis que aportar, comparto cada unha das palabras que acaba de decir o voceiro do Partido Popular. Nada máis. Moitas gracias. Rematado o debate, sométese esta moción a votación relativa ao financiamento autonómico e local. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións non hai, queda aprobada. Grazas, pasamos ao punto 14, que é a moción do Grupo Provincial de Ciudadanos para a Unión pola Defensa da Sustentabilidade do sector agrogandeiro na comarca da Limia. A esta moción presentou unha emenda de sustitución ao Grupo Socialista. Ten a palabra a autora da iniciativa, a señora Lama Nova.
Moitas gracias. Bueno, pois estamos no punto máis importante da orde do día no día de hoxe, neste pleno da Deputación, e vou intentar ser o máis breve posible porque son as 3:15 da tarde. Considero que debemos ser rápidos. Vou a facer un breve resumen. De todo se coñecida a situación que se está a vivir na comarca da Limia referente ao sector agrogandeiro e ao medio ambiente. Unha situación alarmante que o único que se está a conseguir é desprestixiar o sector e a comarca sen ter en conta o dano irreparable que se pode provocar. Este daño, a imaxe da Limia, pode levar a ruína a moitas familias e a comarca sufrirá un grave retroceso. Para nós, a auga das nosas terras, dos nosos ríos, son un ben que debe estar protegido e que todos estamos seguros, queremos que sexa o máis pura e limpa posible e por ele debemos frear inmediatamente certas situacións. Non podemos responsabilizar en exclusiva ao sector agrogandeiro e facerlles asumir as nefastas consecuencias de xerar unha alarma social como acontecido pasado mes de agosto que provocou tensas situacións. Pero todos temos que traballar na mesma liña, principiando polas diferentes administracións. Responsabilidades, sí, pero de todos os axentes implicados, non só, como sempre, do último e máis débil elo da cadea, cargando sobre o sector agrogandeiro a responsabilidade de asumir grandes inversións e provocando o peche definitivo de moitas explotacións e granxas que non poderán asumir os custos desta transformación. A Xunta de Galicia, ata o de agora, manifestou unha absoluta pasividade. Si que é verdade que entre que rexistrei a moción e ata o día de hoxe convocouse a mesa da Limia, debe ser que o dito isto que móvese o castiñeiro e caen as castañas, non? É preocupante o abandono no que o Concello de Xinzo de Limia, xunto con Viacua, ten algunhas depuradoras e como a Confederación Hidrográfica Miño-Sil ten os canles da nosa comarca a materia orgánica en descomposición nos leitos que non se limpa e, polo tanto, non drena e acaba causando inundacións de parcelas e asolagamentos dos cultivos arrastrando sustancias contaminantes. Así mesmo, Coren, como máximo expoñente referente empresarial na nosa comarca, está tamén obrigado a actuar de un xeito responsable e a adoitar medidas de carácter inmediato para salvaguardar a sustentabilidade de bandita zona. Non en balde, estamos a falar dunha empresa con gran capacidade de inversión que lle permite afrontar calquer modificación das súas infraestructuras e que se nutre directamente da Limia. Fai uns anos, a través, como todos saben, a través do Plan LIFE da Unión Europea, investíronse 2 millóns de euros no Plan LIFE Regenera Limia, co obxectivo de compatibilizar a actividade agraria e gandeira co bo estado das masas da auga da comarca. A pregunta que todos nos debemos facer é onde están os resultados desa millonaria inversión, pregunta que se fan políticos, granxeiros, agricultores, ecoloxistas, que todos nos facemos. Onde están os resultados desa millonaria inversión? Son moitos os aspectos que debemos analizar, debe preocuparnos a comarca, o sector agrogandeiro e o motor económico da Limia e por parte da economía desta provincia temos que dialogar, cooperar, resolver e protexer as nosas augas a través das boas prácticas e con unha boa xestión dos xurros. A futura lei do Sistema Integrado para a Xestión de Dexeccións Gandeiras xeradas nas explotacións impulsada por a Dirección Xeral de Gandería, Agricultura e Industrias Agroalimentarias pretende solucionar esta cuestión, deseñando un sistema integrado de xestión das dexeccións. Actualmente, esta norma autonómica atópase en fase de alegacións, entendendo como necesaria a súa pronta aprobación, aínda que esperamos que teñan a ben recoller todas as inquedanzas e necesidades dos sectores afectados. As exixencias deben vir acompañadas de propostas e facilidades para os afectados. É un feito que os residuos que se xeran nas explotacións gandeiras poden constituir un problema ambiental, pero tamén se converten en un recurso de que se benefician os propios agricultores e gandeiros. Estes xurros, utilizados como fertilizantes das terras, fan necesario contar con foxos ben dimensionados, capaces de albergar os excedentes de ser o caso. Por iso é preciso adoitar acordos e solucionar a problemática que xurde de un modo global cunha visión de conxunto. Debemos traballar conxuntamente todos os partidos políticos, asociacións,
organismos, institucións e veciños. Estamos a falar do futuro de moitas familias, do futuro da calidade das nosas augas e do futuro que lle pretendemos deixar aos nosos fillos. Debe nos preocupar e importar a Limia, porque a Limia necesita de nós e nos dela. Por todo anteriormente, o exposto, o Pleno da Diputación, para que se procedan os seguintes acordos. Como todos vostedes saben, a mesa da Limia foi convocada, polo tanto, a miña petición é retirar o acordo número 2 da moción e modificar, que xa se trasladou na comisión informativa, modificar o punto 3 en vez de en toda a comarca, foi un erro pola miña parte, e en todo o Concello. Por outra banda, en canto á emenda de sustitución de acordos por parte do Grupo do Socialista, xa llevo a trasladar que non vou admitir ningún tipo de sustitución a esta moción tan importante para a nosa provincia. Nada máis e moitas gracias. Benega, ten a palabra. Pois eu concordo no fondo. De feito, xa no ano 2011, compañeros do BNG reclamaron medidas de actuación ante a invasión das cianobacterias no encordo das Conchas. Non sei se tería algo que ver, pero este ano o BNG levou a Bruselas a distintos colectivos, fixo reaxir a propia Consellería e a Coren, que abriron os ollos ante un problema que leva anos a inflamarse, visualizando este grave problema medioambiental ante o cal se facían oídos sordos. É certo que os gandeiros son os principais actores sobre o territorio, pero a Consellería e Coren, neste caso, deben poñer os medios, a formación e a sensibilización para neutralizar este grave problema que xera na comarca esta grave contaminación. Eu, sinceramente, solicitaríalles aos dous grupos, a Ciudadanos e o Grupo Socialista, porque creo que son en boa medida compatibles as dúas propostas. De feito, a min semellame que a primeira encaixaría perfectamente no primeiro punto do Partido Socialista e a segunda tamén podría encaixar, máis alá despois de exixir o Concello de Xinzo-Limia, que aí xa o comentaba outro día a compañeira, que sería o Concello de Xinzo-Limia e Viacua, e sempre tendo en conta que non é este o maior dos problemas. E engadiría outro punto, que sería que a Xunta decrete unha moratoria ata poñer as medidas acaídas para a xestión sostible deste territorio nos permisos de ampliación e novas explotacións, porque, sinceramente, o que non ten sentido é que hasta que non se poñan en marcha medidas que eviten o problema, porque o problema está aí, non se siga a incrementar o problema dando permiso a novas explotacións. Semella que é algo que non ten absolutamente ningún sentido e o gallá isto se solvente e se poda, por suposto, seguir a xerar economía neste territorio desde un punto de vista sempre da sostibilidade medioambiental, porque a día de hoxe, desgraciadamente, isto non é así. Non teño máis que engadir. Sí que, por suposto, que para nós o sector agrogandeiro, non só na comarca da Limia, sino en toda a provincia de Ourense, é prioritario non xa somente polo que supón de riqueza económica, sino polo que debería de axudar a sostibilidade do noso territorio e incluso a un desenvolvemento sostible a nivel turístico. Nada máis e moitas grazas. Democracia Orensana. Gracias. Simplemente para anunciar que imos apoiar a moción. Nada máis. Gracias, presidente. Bos días a todos e a todas. Benvida, representante de Ciudadanos, a esta preocupación de extrema gravedade que xa levamos anos debatindo neste e noutros foros. Nalgúnha ocasión, esta diputada e daquelas voceira da oposición pediulle disculpas a Plácido porque ten unhas magníficas instalacións no seu concello e era a ser o muro de contención de todo o lixo que baixa por a conca do Limia hacia o seu concello. Por lo tanto, volvo a pedir disculpas, Plácido, porque tes que sufrir en carne propia ti e máis os teus veciños esa explosión de cianobacterias. Pero isto non é novo, chove sobre mollado. E digo que chove sobre mollado porque, como ben decía o representante do BNG, isto xa foi debatido aquí no ano 2011,
e esta diputada e agora alcaldesa de Xinzo presentou no ano 2014, por certo, unha moción nesta institución sobre a creación dun plan de tratamento de purins para a provincia de Ourense. Moción que foi aprobada por unanimidade e que tiña a seguinte proposta de acordo: elaborar un plan de tratamento de purins para a provincia de Ourense por parte da Diputación Provincial. Solicitar ao Goberno da Xunta de Galicia que habilite partida orzamentaria para levar a cabo as instalacións oportunas para xestionar os xurros, dado que nin as terras nin as augas son capaces de soportar máis niveis de agresión. Dende aquela pasaron 5 anos. 5 anos nos que moitas administracións, incluído o Goberno do Concello de Xinzo, a Confederación Hidrográfica, os propios agrogandeiros, pero tamén esta casa, miraron cara ao outro lado. Esta alcaldesa e diputada nesta corporación non o vai a facer. E non o vai a facer por 2 motivos. Porque a situación é tan grave que o propio conselleiro, na primeira mesa da Limia, prometeu que volvería. E volveu o 20 de setembro. E o 20 de setembro se comprometeu a esas cousas que van recollidas nesa emenda que lle presentamos á autora da moción, que din un plan estratégico para o sector agrario da Limia, un plan de formación agrogandeiro para a Limia e o SIDEGA, é dicir, o Sistema de Xestión Integrado de Seccións Gandeiras de Galicia. O señor conselleiro, diante de todas as organizacións implicadas, diante da Confederación Hidrográfica, diante das diversas plataformas medioambientais da comarca, se comprometeu a instalar 4 plantas de tratamentos de xurros en Galicia. E a primeira delas na Limia. Coren vai abrir inminentemente, eso din, a planta de tratamento de xurros que tuveron que pechar cando o señor Rajoy suspendeu as primas e os incentivos a renovables. Recordan? Se pechou a de Coren e se pecharon outras 28 máis que había en España. Polo tanto, o problema dos xurros nesa comarca, noutros territorios de Galicia e noutros territorios do Estado, seguiu a incrementarse ano tras ano. Benvida, señora Lama, ás inquietudes e a problemática que temos no Concello de Xinzo de Limia, pero vostede era concelleira dende o ano 2011-2015 e dende o ano 2015 ao 2019. E agora, na súa moción, nos ven a decir que por que non facemos ou non mostramos como están as depuradoras do Concello. Primeiro dixo da comarca, pero, bueno, temos a competencia que temos e é a do Concello. Pois, mire, a situación teño aquí. Ao mellor vostedes non a coñecían. 20 fosas sépticas de vertidos no Concello de Xinzo. 20 fosas sépticas que dan cabida a 1.534 persoas en núcleo rural. Con respecto á situación das depuradoras, tamén hai aquí un informe da concesionaria solicitado, por certo, en xullo do ano 19. O mellor o Partido Popular non lle interesaba moito nin saber como estaban, nin reclamar os cuartos para reensalas. Polo tanto, non estamos a falar só da depuración das augas residuais das depuradoras. Estamos a falar dun problema medioambiental gravísimo na comarca da Limia, porque hai estudios e datos contrastados no Ministerio da Transición Ecolóxica, porque están afectadas augas superficiais, Plácido, e porque están afectadas augas subterráneas ou en risco. E se temos que declarar a comarca como a comarca da Limia afectada polas augas en mal estado, mala solución vai a ter o sector agrogandeiro. Ojalá eso non chegue a ocurrir. Pero esta alcaldesa e esta diputada que lles fala propúxolle unha emenda que é, primeiro, darlle un marxen de actuación de aquí a final de ano á Consellería e a esa mesa da Limia. Sí, porque a min gustan máis cousas para entronte. E, por outro lado, facer ou implicar a esta Diputación Provincial para que, en colaboración e cooperación e asesoramento cos recursos técnicos, económicos e humanos que foran precisos, se desenvolvan os proxectos de melloras medioambientais en explotacións agrogandeiras na comarca da Limia. Porque, mire, señora Lama,
de nada vale que os que estamos aquí sentados asinemos un documento. Eso non soluciona para nada o problema medioambiental nin o problema económico da comarca máis agrícola da provincia de Ourense. Por lo tanto, lle rogo encarecidamente que revise cada un dos puntos da súa moción e acepte esta engádega de sustitución. E incluso eu me atrevería tamén a asumir a que propón o Bloque Nacionalista Galego, que é trasladar á Consellería do Medio Rural que o millor ten que mirar unha moratoria na instalación de novas explotacións agrogandeiras, sobre todo gandeiras, na comarca da Limia. De momento, nada máis e moitas gracias. Grupo Popular. Gracias, presidente. Moi bo día a todos. Entendemos que a moción presentada por o Grupo de Cidadáns foi presentada efectivamente o día 11 de setembro, antes de que se reunira por segunda vez esta mesa da Limia que tuvo lugar o venres pasado, polo tanto hai cuestións que aparecían aí reflexadas que a día de hoxe xa están superadas. Dende o Grupo Popular concordamos plenamente co obxectivo desta moción, que é a de impulsar a actividade agrogandeira na Limia, desde unha triple perspectiva sustentable, económica, social e ambiental. Para isto, creouse no mes de abril, a principios do mes de abril, esa mesa da Limia na que están representados todos os sectores socioeconómicos e políticos da comarca da Limia e na que o pasado día 20 estuvo unha segunda reunión. Aquí tamén se falou da necesidade de unha lei de xestión de residuos que neste momento acabou o trámite de consulta pública e agora mesmo daráselle estudio a esas alegacións nas que fixeron os distintos sectores para conquerir unha lei para o tratamento de purins co maior consenso posible. Dado que o obxectivo último é poñer en marcha un sistema integrado de xestión de dexeccións gandeiras, o SIDEGA, unha iniciativa coa que se pretende abordar todo o relativo ao aproveitamento e tratamento destes residuos. Na reunión do pasado venres, na reunión da Mesa da Limia, o Conselleiro de Medio Rural entregou aos presentes dous documentos eu creo que ben importantes. O Plan Estratégico do Sector Agrario da Limia, na que se recolle un cronograma das actuacións que se van facer, as mesas sectoriais que se van a reunir e no que se di que a finais e principios do ano que ven se recollerán nunhas xornadas de participación na que estarán implicados todos os axentes socioeconómicos e está previsto que para o verán de 2020 teñamos o que sería ese documento final deste Plan Estratégico da Limia. Tamén presentou o señor conselleiro un plan de formación agrogandeiro na Limia, no que se conclúe que se promoverán actividades formativas para afrontar os retos de futuro e demostrar que unha mellor xestión ambiental das explotacións é compatible coa mellora dos resultados económicos. Por parte de Coren, tamén nesa mesma reunión da mesa, se presentou o seu plan de acción ambiental, no que se comprometeron a reabrir, como ben dixeron, o Centro Tecnolóxico Medioambiental de Sarriaus, que absorbería o 100% dos residuos de porcino, e a traballar tamén na ampliación da planta de biomasa en Santa Cruz de Rabaldo para o tratamento dos residuos producidos nas granxas avícolas. O que nos sorprende da emenda de sustitución presentada polo grupo do PSOE é que aquí coincide que a voceira neste asunto é a alcaldesa da Limia, retire ou queira obviar, non sei se de forma intencionada, tres puntos que aparecen na moción que nos presentou Ciudadanos, que é o de exixir ao Concello de Xinzo de Limia que aporta a documentación de como están as instalacións e asuma responsabilidades oportunas. O punto 5, no que se dice instar a Confederación Hidrográfica Miño-Sil que limpien os leitos e os canles para evitar maiores problemas. E o punto 7, na que se traslada ao Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación a creación dunha gran planta de almacenamento e transformación de xurros. Non sei se iso ten que ver que é mellor botar balóns fora e autosixirnos a nós mesmos, para que, non? Ou que estas dúas entidades, tanto a Confederación Hidrográfica como o Ministerio, aínda que este en funcións, son gobernos amigos. Bueno, no noso caso xa o trasladamos na Comisión Informativa e aquí reiteramos o noso apoio á moción presentada polo Grupo Cidadáns para este tema. Nada máis e moitas gracias. Segunda quenda de intervencións. Cidadáns, ten a palabra. Moitas grazas. Neste aspecto concordo coa deputada señora Ana Villarino,
Non entendo, primeiro, unha emenda de sustitución de 7 acordos que, lóxicamente, o número 2 hai que retiralo porque a moción, porque este acordo xa se levou a cabo o venres pasado. Non entendo como unha moción que levou o seu tempo realizala e que vostede me dice benvida a preocupación. Benvida vostede a preocupación a facer unha emenda de sustitución dos acordos. De 7 acordos baixalo a 2, benvida vostede a preocupación, porque se vostede tiña tanta preocupación non entendo como non existe unha moción do Grupo Socialista para o tema da xestión dos xurros e para o tema do que aconteceu no mes de agosto, no mes de xinzo, que vostede máis eu sabemos, non entendo por que non existe entón ese respaldo tamén. E o que non podo entender tampouco é que non teña ben. Tengo o meu teléfono, somos compañeiras en Xinzo, vostede é alcaldesa, e eu lle rindo o meu respeto sempre. Tengo o meu teléfono, me chama e podemos conversar isto antes de vir ao pleno a traerme unha emenda de sustitución dos acordos da miña moción. Polo tanto, non entendo, por primeiro lugar, non entendo por que quere retirar o acordo de exixir ao Concello de Xinzo de Limia e non lle digo que a responsabilidade sea a súa, eu teño dito, sei que vostede herdou moitas cousas. Vostede non é a responsabilidade, pero ahora mismo ten a responsabilidade como alcaldesa. Vale? Non entendo tampouco por que non podemos instar a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, aínda que se falase na mesa da Limia certas cousas que van nestes acordos, simplemente é recalcar e volver a dar estes acordos e trasladar estes acordos. Eu sei perfectamente que firmar un papel non sirve de nada, son consciente, pero só o feito de que agricultores, gandeiros, ecoloxistas e veciños vexan que nos unimos por a mesma causa sin colores políticos, iso xa é un gran paso. Entón, eu lle pido que me explique por que ten que quedar fora a Consellería de Medio Rural, que en ningún momento falou na mesa da Limia de crear unha liña de axudas específicas para promover estas infraestructuras. Pídolle que me explique por que non podemos trasladar ao Ministerio de Agricultura e Pesca. Vostede fala de que a Xunta de Galicia falou de a creación dunha planta. Cando? Como? E cantas toneladas vai a xestionar ao día? Porque, como todos sabemos, a planta de Coren non é capaz de xestionar todos os xurros que existen na nosa comarca. Entón, eu vou quedar á espera de que me explique por que de 7 acordos que ten a miña moción, teño que obviar os meus 7 acordos que eu entendín e traballei moitas horas e rebaixalos a 2 acordos que vostede cree que son máis necesarios. Nada máis de momento. Moitas gracias. Benega. Xa está. Bueno, pois, pola miña banda, abundar no que comentei anteriormente, eu creo que son en boa medida compatibles, se non complementarias, estas dúas propostas, e, polo tanto, o que lle solicitaría aos dous grupos é que chegaran a un acordo para presentar unha emenda única, porque eu considero que sí que, efectivamente, o tema de fondo é exactamente poñer en valor a unha comarca como a Limia ao mesmo tempo que se atalla unha problemática que pode chegar, de non atallarse, a ser un gravísimo problema e xerar multitude de problemas medioambientais, pero, por suposto, tamén económicos e sociais. E, reiterar a miña proposta anterior, que polo que vin ambas dúas partes, non sei, sí, creo que sí que chegou a manifestar a compañeira a posibilidade de concretar a moratoria, solicitar a Xunta a moratoria dentro das medidas a poñer en marcha. Non teño máis que engadir. Democracia Orensana, non fai uso do seu turno o Grupo Socialista. Moitas gracias, presidente. A razón, vamos a ver. Monse, facer mocións dá moito traballo. Dá moito traballo. E por experiencia propia, porque a veces, e ti sabes, porque noutros foros alguén me decía moitas veces, señora Lama, usted tiene que ler o que le escriben. Pois vai ser que non. Facer unha moción, defendela, buscar información, leva 1, 2, 3, 5 días moitas veces. En cuanto a exixir ao Concello de Xinzo de Limia que asuma as súas responsabilidades polos danos que poidan sufrir no sector productivo agrogandeiro polo deficiente estado das infraestructuras, home, eu non son a culpable, pero aquí lle teño, xa lle digo, dende o mes de xullo, o estado no que se atopan as depuradoras e no que se topan as fosas sépticas do noso Concello, do seu e do meu.
está aquí, como están as depuradoras e como están as fosas sépticas. Por certo, levan algunhas máis de 16 anos sin funcionar. Vale? Eso en cuanto a depuración. Pero saben perfectamente, me parece que está publicado os estudos en diversas administracións, que a causa do problema da contaminación en gran medida non é da depuración de augas residuais dos concellos, porque, como dicía Jácome aquí, o que é medible non é opinable, ás veces, pero o que se pode cuantificar dá uns datos obxectivos. E nesas analíticas, neses muestreos, pois se sabe perfectamente o que é de orixen da depuración humana, o que é da carga agrogandeira, etc. etc. Por lo tanto, eu algunha vez aquí comentei que hai un programa de televisión na Dúas, a min gustame moito ver a Dúas, porque a veces aprendes algo, sobre todo deses documentais. E xa fai moitos anos que había un documental nun programa que se llama El escarabajo verde, que titulas así, Empapados en Purín. Rogaría a todos e a todas que lle deran unha visual, e ese programa documental é de xa fai bastantes anos, dunha comarca de Cataluña, que foi trasladando o problema a Aragón, donde precisamente no mes de abril deste ano se tuveron que adoptar medidas, drásticas medidas, como as que fala o portavoz do BNG, de moratorias en instalación de granxas, por instalación de granxas en determinadas comarcas, por ter as augas e o medio ambiente como o teñen. Defender o sector agrogandeiro é tamén defender o medio ambiente, señora portavoz do Partido Popular. Non todo se basa na economía. O tecido agrogandeiro da Limia ou do Val de Monterrei ten que ser respetuoso co medio ambiente, porque senón non hai tecido que valga. Cando os nosos agricultores e os nosos gandeiros non teñan auga potable para darlle de beber ou para regar os seus campos, mal vamos. E sobre o que me dice xa estamos en tempo de desconto, polo que me dice a voceira de Ciudadanos con respecto á Confederación Hidrográfica, aclararlle que o presidente da Confederación a vindeira semana estará na Limia visitando cada cauce para saber in situ como están os que son da súa competencia e os que son da competencia do medio rural. Teño que lle dicir unha cousa. Temos unha presa en Gudín, con un fermoso camiño ao lado do río, convertido nunha cloaca. Convido a que dé un paseo hasta arriba e que vexa o estado lamentable, o cheiro fedorento e as augas que por ali baixan. Con respecto ao Ministerio, e non é por botar balóns fora, eu serei a primeira, porque, mire, eu orgullo teño yo bastante colmado. E agora que teño responsabilidade de goberno, un equipo de goberno multicolor, pero que funciona, que se está preocupando, que onte mismo estaba en Santiago, que posiblemente a semana que ven teña que ir a Madrid a resolver todo o que o goberno do Partido Popular deixou como herdanza, emponzoñada. Teño que dicir que non me dorán prendas en recorrer os despachos que sexa posible e tocar aquelas portas que sexan necesarias para acadar recursos e melloras para os veciños aos que represento, todos, con independencia do cor político que teñan cada un e con independencia das ideas ou das siglas que poidan votar. Por lo tanto, penso que dixen claramente neste debate, vamos darlle un marxen de confianza á Consellería do Medio Rural ata decembro, plazos, obxectivos e accións concretas. Hai que aprobar normativa no Parlamento de Galicia con respecto a esa lei de deseccións gandeiras para Galicia. Mais alá de eso, esta diputada e esta alcaldesa, espero que acompañada de todos os alcaldes da comarca da Alta e da Baixa Limia, se é necesario, toquemos en todas as portas para que resolvan un problema, porque esa planta de tratamento de xurros ten que empezar a funcionar sí ou sí xa, porque a planta de Cone só pode tratar un 10% dos xurros que se xeran na comarca da Limia. Por lo tanto, estamos a falar dun problema gravísimo. Defensa do sector agrogandeiro, sí, sempre, pero do medio ambiente e das augas limpas tamén. Por lo tanto, aí nos encontrará e rógolle encarecidamente
que acepte a esa emenda de engádega e se quere aceptar a proposta do BNG, pois nós non temos ningún problema a votar a favor. Gracias. Perdón, de sustitución. Grupo Popular. Gracias, presidente. Reiterar o apoio do Grupo Popular á moción presentada por Cidadáns, porque creemos, como xa dixen, que a actividade agrogandeira da Limia ten que ser sustentable, e dixen, señora Lama Fernández, económica, social e ambientalmente. E tamén lle digo que xa sei que agora vostede é alcaldesa, pero que nunca deixe de pedir nada a un goberno, a unha administración, porque esta sexa amiga. Siga exixindo, e por iso nos parece moi sorprendente que retire e que presente esta emenda de sustitución na que non quere que os gobernos amigos teñan ningún traballo nin nada que facer. Nada máis e moitas gracias. Breve turno de peche para a autora da iniciativa. Tenga a palabra. Ben, podo levantarme un segundo? Sí. Esas fotos que vostedes están a ver é a depuradora de Piñeira Seca, Concello de Xinzo de Limia. Oxalá poidera traer o sentido do olfato a esta sala, porque aínda onde a tarde volvín estar ali e saquei estas fotos. Augas residuais fecais durante 250 metros que verten hacia o río Limia. Ese é a realidade das depuradoras ou dunha das depuradoras do Concello de Xinzo de Limia. Eu non digo que a mala xestión das depuradoras sexa o principal problema que temos, non. O principal problema que temos son os xurros, pero que as depuradoras estén en mal estado e se vertan directamente residuos fecais hacia o río é moi grave, incluso é un delito medioambiental. Non limpar as concas dos ríos tamén implica a situación que estamos a vivir. Todo suma, por eso, eu non a responsabilizo. Eu sei que isto non é de hoxe, nin de onte, nin de antonte. Isto é de fai moito tempo. Pero agora vostede é a responsable do Concello. E vostede ten que asumir isto como se fose seu e buscarlle unha solución. Porque mirar cara a outro lado ou intentar retirar da moción de Ciudadanos estes puntos non lle vai levar a ningunha solución. E de verdade que yo digo dendo cariño. E sempre yo dixen. Porque todo suma. As augas residuais fecais é tremendo a situación. E algunhas porque non poden acceder. Porque non se pode acceder ata o río a ver como verte directamente o tubo da depuradora. E tiña que ver as nosas veciñas onte de Piñeira Seca que me cuadrou estar a charla con elas. Se as escoitara, igual cambiaba de opinión. Entón, o único que pido, por favor, é que nos olvidemos da cor política. Da igual os que estuveron antes, os que están agora, ou os que virán despois. Vamos a solucionar o problema. E claro que lle hai que dar un marxen á Consellería para que faga todo o que dixo o conselleiro outro día. E oxalá o faga. Tamén estuvo 7 meses desaparecido, Mesa da Limia sin convocar, agricultores e gandeiros abandonados completamente. Entonces, oxalá o faga, porque o necesitamos. Pero temos que instar e exixir a cada unha das institucións e incluso a Coren, porque ten a súa responsabilidade, a que todos xuntos vayamos no mesmo camiño, porque a solución ten que ser xa, porque pasado mañá vai ser tarde. Entón pechamos e mudamos de Xinzo. Nada máis e moitas gracias por o apoio de Democracia Ourensana e do Partido Popular. Rematado o debate, sométese entón a votación en primeiro lugar a emenda de sustitución do Grupo Socialista. Votos a favor da emenda? Votos en contra? Abstencións? Non hai, queda rexeitada. E agora votamos a moción do Grupo de Ciudadanos do sector agrogandeiro na comarca da Limia. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada. Moitas grazas. Pasamos ao punto 15, que é a moción do BNG relativa á nova cociña do Complexo Hospitalario Universitario de Ourense e a necesidade do mantemento e incremento do persoal. Ten a palabra o BNG. Bueno, si me permite o presidente, neste caso voulle ceder o meu turno de palabra aos representantes dos traballadores da cociña do Chú para que les defendan a moción. Si os voceiros están de acordo, eu non teño ningún problema, pois así é.
Bo día. Bo Diga día. o seu nome e apelidos antes de comenzar a efectos de acta. Me llamo María José Rodríguez Méndez y soy trabajadora de la cocina del Chou. Señores e señoras deputados provinciais, bo día. En nome do colectivo da cocina do Chou, agradezco a oportunidade que se nos concede para poder expresar a situación que se aveciña por mor da apertura da nova cociña deste complexo hospitalario. Esta situación afecta con só o colectivo de cociña, senón tamén a todas as persoas usuarias dos Sergas, porque a alimentación é un elemento clave na recuperación, como todo o mundo sabe. Segundo os orzamentos autonómicos de Galicia, desde o ano 2010 hasta día de hoxe están contemplados 126 pinches. 13 deles atópanse no complexo hospitalario do Barco de Valdeorras. Así que na Concilla do Chou tería que haber na actualidade 113 postos, que por carteleira só se atopan 96. Faltaríamos 17. Isto representa un 15% do orzamento percibido. Destes 96, só están estabilizados 82 e os outros 14 están cobertos con contratos mes a mes, precariedade laboral. Por outro lado, tampouco nos coinciden os postos dos cociñeiros e cociñeiras da memoria dos orzamentos. Aparecen 20 cociñeiros, 4 destinados no centro hospitalario do Barco de Valdeorras e 16 na cociña do Chúo. Faltaríanos 2 que están sen cubrir. Tamén nos faltaría unha gobernanta, porque nos orzamentos aparecen 2 e na actualidade só hai unha. Este número de personal foi creado para un número de pacientes menor ao da actualidade, xa que o número de menús aumentouse no 2005, nos movíamos entre 500 e 600 menús. Hoxe temos puntos de 900, sin contar Verín, que sumaría 100, aos que en breve se lle dará servicio desde Ourense. Na categoría de pinche hai 3 promocións internas sin cubrir, 5 xubilacións sin cubrir, 8 postos que saíron do Servicio por Saúde Laboral sen cubrir. Na categoría de cociñeiro hai unha persoa en logística sen cubrir. Todo isto convértese en precariedade laboral e contratos de mes a mes e de 15 días. Conclusión. Despois de estar todos estes anos roubándonos personal e traballando baixo servicios mínimos con precariedade laboral na contratación, queren reducirnos 31 postos de traballo, cando presumen de aumentar 7 plantas, 15 unidades e 500 cámaras no novo hospital. De pouco vale aumentar en infraestructuras se perdemos personal e calidade. Por outra banda, a experiencia dinos que, noutros casos, por pôr un exemplo, en Lugo, antes da nova cociña, eran 69 pinches. Cando comenzaron coa liña fría, chegaron a un acordo a Comisión de Centros coa xerencia para comenzar con 100 pinches. Co paso do tempo foise reducindo ata chegar aos 79 actuais, por un servicio de 400 menús, 500 menos que en Ourense. Non se pode xogar car cifras e mentir deliberadamente. A realidade é a que é e os números non engañan. Moitas gracias a todos en nome do colectivo do Chúo pola atención dispensada. Agardamos que non caiga en saco roto. Moi ben, grazas. Intervencións dos grupos. Cidadáns, non está a señora Lama. Democracia Ourensana. Non fai uso do seu turno. Grupo Socialista. Si, ten a palabra. Grazas, presidente. Queremos comenzar en nome do Partido Socialista mostrando o noso apoio aos traballadores e traballadoras do complexo hospitalario de Ourense. O noso apoio na súa loita por denunciar os despidos planificados dende os Sergas e denunciar as pésimas condicións laborais, a inestabilidade e a temporalidade de moitos deles, como ben nos expuxo María José na súa intervención. Dende o noso grupo vemos a mesma intencionalidade da que fala o Bloque Nacionalista Galego na súa moción e da que falan e denuncian os propios afectados e afectadas do servicio, que non é outra que a de reducir postos de traballo. É curioso e chama a atención que con este novo sistema mixto que se vai a pôr en marcha na nova cociña do Chúo,
Existe a pretensión de baixar o número de persoal e, en cambio, como tamén se expuxo no Hospital de Lugo coa mesma modalidade de liña fría, o persoal aumenta en 100 persoas. Pois realmente non entendemos estas diferencias de criterio. Non hai que ser moi experto para saber que unha reducción de persoal nun servicio que non en número de dietas o que vai a provocar é unha maior carga de traballo, o que conleva tamén que haxa unha merma na calidade de comidas. Penso que ninguén pode estar de acordo con esta situación, polo que nos unimos á petición formulada por o Bloque Nacionalista Galego nesta moción e tamén nos unimos á petición dos traballadores e traballadoras de Chúo a instar a Xunta de que non se reduza o número de postos de traballo, que se manteña e que, ademais, se incremente según as necesidades do servicio. Grazas. Ciudadanos. Moitas gracias. Eu, na moción do Complexo Hospitalario Universitario de Ourense, teño información encontrada. Por unha banda, a dirección do hospital me traslada que non hai ningunha credibilidade neses datos, pero por outra banda me encontro cos empregados do centro hospitalario, non? Que acabo de escoitalos agora mesmo, non tiven a oportunidade de escoitalos anteriormente. Entonces, como me encontro con información encontrada e realmente non sei cal é a base do problema, porque sí que é verdade que as instalacións son boas, considero que son moi boas, e así o transmitiu tamén o director e profesorado da Escola de Villamarín de Cociña nunha visita que fixeron. E en canto a outro tema, vou a trasladar que o meu voto vai ser de momento abstención, porque considero que ao ter información sesgada de cada unha das partes non podo concluir a facer unha declaración acertada. Entón, polo tanto, decirlle ao meu compañeiro do BNG que me vou a abster na votación. Nada máis. Moitas gracias. Muy bien. Grupo Popular. Moitas grazas, presidente, moi bo día, moi buenos días, medios días, casi tardes, falar de cociña a esta hora sen comer, pois é un pouco irracional. Vamos a ver, exposición de motivos, vexo aquí, independentemente da persoa, da traballadora que o infalar, fala de escurantismo, reducir persoal, detrimento dos traballadores, disminución da calidade. Cando falamos de sanidade, eu aquí se levo moitos anos, sempre a oposición, pois ven con estes calificativos ou descalificativos máis ben, que son catastrofistas, e eu creo que hai que ser un pouco obxectivos, porque a primeira cuestión que aquí non se dixo, en relación ca cociña do Complexo Hospitalario Universitario de Ourense, no plan funcional da cociña dese novo hospital, se investiron nada máis e nada menos que 5,5 millóns de euros. O sea, nada máis e nada menos que 5 millóns e medio de euros. Está catalogada como unha das mellores cociñas de Galicia, sin dúbida, e das mellores de España. De Galicia, sin dúbida, e das mellores de España. Está á espera da apertura. A representante dos traballadores me dixo aquí, nas súas primeiras palabras, a situación que se aveciña. O sea, se está falando en futuro. Efectivamente, este é un tema tan sensible que o Grupo Socialista de Galicia presentou a finales do 2018, concretamente en decembro, unha proposición non de lei, unha PNL no Parlamento de Galicia para debatila na Comisión Quinto sobre o sistema de xestión desta nova cociña. Xa se falaba de aquela, hai 9 meses, sobre a intencionalidade, hoxe non se puxo en marcha, a cociña de desmantelamento da actual cociña coa pérdida absoluta, falaba de postos de traballo, cando non se contemplaba nin sequera un modelo privatizador, que xa falaban dunha xestión privatizada, nin a eliminación para nada de postos de traballo do persoal que presta os servicios en estes momentos do complexo hospitalario, da cociña do complexo hospitalario. Solicitaban que se garantira o mantemento do servicio de cociña nas condicións de prestacións actuais. Pedía o Grupo Socialista, tuve a oportunidade de ler aquela PNL, e que o actual sistema non sexa sustituído en ningún caso polo sistema de liña fría. Contestóuselles, é preciso ter en conta as necesidades actuais, así como as futuras, e que se dé cumprimento á legislación na materia de seguridade
alimentaria, porque unha cociña que non asegura a inocuidade alimentaria arrisca a saúde das persoas, serando impacto da saúde pública especialmente nas persoas máis vulnerables, que son as persoas que están internadas dun complexo hospitalario. E voulles explicar, porque eu que leí na prensa estes días é que iba a ser a cociña de liña fría, única e exclusivamente, e de aí a alarma. Según me explican do complexo hospitalario, estuve falando co xerente en 2 veces consecutivas, no pasado, as necesidades alimentarias e nutricionais dos hospitales baseábanse na preparación de elaborados de xeito inmediato. Se cociñaba e se daba o servicio, o sea, a comida inmediatamente, que é o que se chama, así de rápido, o sistema liña quente. Todo o mundo comprende, se fai a comida e se dan as comidas. Hoxe, polo contrario, gracias á innovación e ao acceso ás novas aplicacións tecnolóxicas, dende fai anos, a cociña industrial aposta por un sistema de liña fría para elevar os niveles de garantía no eido da seguridade alimentaria, porque a seguridade, como dixen antes, é un elemento irrenunciable, esencial nunha poboación vulnerable de risco como son as persoas que están internadas. O sistema de liña fría combina a cociña tradicional co enfriamento rápido e outros sistemas de conservación e permite reducir o risco de crecemento de microorganismos, toxinas, etc. Que o que ocorre no complexo hospitalario universitario de Ourense? Que sempre que hai un cambio, ven consigo unha polémica. Pero optouse, en calquer caso, por traballar nun sistema de liña mixta, con alternancia dos 2 sistemas anteriores. Configurouse unha cociña central onde poder resolver os procesos en liña quente e fría de xeito combinador para dar o servicio garantindo a seguridade alimentaria e todos os procesos dende a recepción das materias hasta a distribución aos pacientes da comida. E máis, o sistema aportado permítenos unha xestión personalizada das dietas en caso de pacientes de alerxia e en caso de elección de menú por parte dos pacientes que cada vez é maior. En Galicia hai outros hospitales que xa están ou está implantado e xa traballan con este sistema mixto de liña que o Lucas Augusti en Lugo e o Chus en Santiago. Aseguramento e mantemento dos actuais postos de traballo e incrementar o persoal que se nos explicou aquí é a parte central da argumentación da iniciativa do BNG. Primeiro, que a nova cociña que pasará a planta -2, e isto non o sei eu, senón que me mandan da xerencia, e, por lo tanto, está escrito, do novo edificio de hospitalización seguirá a ser xestionada polo Servicio Galego de Saúde, polo Sergas, que se acabe, que remate da privatización da cociña que tanto lemos nos últimos tempos. Segundo, non só se manterá todos os postos de traballo actualmente desempeñados por persoal estable, senón que aumenta o seu cadro con introdución de postos de traballo na actualidade inexistentes que serán dotados de xeito estable e segundo normativa de selección do persoal, e previsión de plazas, claro está. Así lle foi transmitido á Xunta de Persoal en Ourense en sucesivas reunións o día 16 e o día 29 de xullo e o 5 e o 14 de agosto, según me di personalmente o xerente, en reunións mantidas directamente co persoal de cociña. Terceiro, non se producirá ningún cesamento de persoal que ocupe praza no servicio de cociña. Cuarto, ninguén vai perder o seu posto de traballo por mor de traslado á nova cociña, pero, ademais, confirmouse a creación de 4 novos postos de traballo para profesionais titulados en dietética e nutrición que aportarán, como todos saberán, ou poden sospeitar, garantía, seguridade e calidade no servicio. Non hai nada, polo tanto, que rectificar, como nos pide o BNG, da súa argumentación. Non temos nada que rectificar, tal e como se pide. Van aumentar os postos de traballo, non vai haber cesamento e se incorporan 4 plazas de nutricionistas e titulados en dietética. E sexto, continuará a realizarse a cobertura de necesidades por ausencias ou reforzos que puntualmente sexan necesarios. En sanidade hai que ver como se din as cousas e deixemos de ser catastrofistas. E non o digo xa tanto como o día de hoxe en esta iniciativa, que tamén, senón que todas as iniciativas e debo de 2011 aquí veñen en plan catastrofista e estes temas non se pode xogar con elas.
unha cousa é a política e outra cousa é a verdade e a sensibilidade que merecen uns pacientes, porque todos somos potenciales pacientes, e poder estar internados un día. E se nos falan que aquí non hai personal, que aquí a alimentación é fría, etc., etc., pois é todo o contrario. Aumenta a calidade e van a aumentar o número de traballadores da cociña. A mellor non en número como que eran os traballadores que están hoxe, pero bueno, pero aumenta. En todo caso, non disminuye. Por lo tanto, nos vamos a votar en contra. Por qué? Porque o xerente nos dixo que non vai a disminuir, que vai aumentar o personal e que se incorporan novos postos de traballo como son os nutricionistas e os titulados en dietética. Por lo tanto, eso de que disminuyen o número de traballadores, que disminuye a calidade do servicio, de liña fría, tamén falaban de privatizar, non é realmente verdade. E máis, como eso yo digo ao señor Bernardo, dicen que os nacionalismos se curan lendo e viaxando. Lendo o que acabo de dicir, a pode lelo despois da acta e conservala como documento. E viaxando, pois sí, me di que se apunten os diputados e diputadas que queiran, que estes días empezaron a ir por os departamentos, entre eles o de cociña, para que poidan ver as cousas in situ, que é como mellor se ven. Por lo tanto, se se queren apuntar e ver co que estou dicindo, ten visos de realidade e preguntar ali, é a mellor forma de contemplar o que está sucedendo da cociña do novo hospital, que digo que empezará a funcionar, según me indican, do mes de outubro, unha vez desbloqueado certas cuestións administrativas. Nada máis e moitas grazas. Ábrese unha segunda quenda de intervencións. Benegá, ten a palabra. Eu agradezo a recomendación, pero xa estou curado. Viaxo cando me parece bastante, e ler son dos que leo. A veces incluí a miña muller que demais. O respecto desta moción, eu non viñen debater hoxe aquí unha moción do PSOE do 2018, viñen debater unha moción porque nos trasladaron desde os traballadores e traballadoras de cociña do CHU unha inquedanza. María Xosé indicou que de nada valen as infraestructuras se non van acompañadas de dotación de persoal. De certo que me congratulo se o que vostede di vai ser así, verémolo co tempo, non vai ser tampouco algo inmedible, non vai ser algo bastante doado de medir. Eu non tería ningún problema en rectificar a proposta de acordo, que María Xosé non leu, no seguinte sentido: o Pleno da Diputación Provincial de Ourense insta a Xunta de Galicia a garantir, quitamos a intención de reducir, o persoal traballador da cociña do complexo hospitalario de Ourense, comprometéndose a manter os actuais postos de traballo e a negociar coas organizacións das e dos traballadores a ampliación dos mesmos, se isto fora necesario, para asumir o mantemento o aumento da carga de traballo. É dicir, non estamos dicindo que teñamos que aumentalos por aumentalos, estamos dicindo se isto fora necesario. E este pleno solicita que se adopten as medidas necesarias para garantir a calidade coa que se debe prestar este servicio público fundamental. A verdade é que esta última parte non parece tampouco que sexa ferinte para ninguén. Se pode ser, e se non, pois votarán en contra. Eu tampouco podo facer moito máis. En calquera caso, sí, trasladarlle a nosa solidaridade, porque eu sei que estes traballadores e traballadoras se están a manifestar todos os mércores e non creo que sexa por facer deporte. E, polo tanto, o que viñemos a traer a este pleno foi unha inquedanza dos traballadores e das traballadoras, non unha inquedanza do BNG. Nada máis e moitas grazas. Cidadáns non fai uso do seu turno. Democracia Orensana tampouco. Grupo Socialista. Sí, bueno, quería comentar que, bueno, aquí non vimos a discutir as novas instalacións do complexo hospitalario, que tamén me consta que así nos lo trasladaron as persoas que xa visitaron, que son unhas instalacións estupendas, coas últimas modernidades, e que nos parece que ten que ser así, non, para crear un bo servicio no Hospital de Ourense. O que vimos a falar aquí é da precariedade deses traballadores, porque se temos unha cociña que vai a ser magnífica, pero temos pouco personal, de nada nos vai a servir.
O comunicado, nós temos outra información diferente e o comunicado que temos nós e por parte dos traballadores que dicen que a xerencia lles comunicou que efectivamente ninguén vai a perder o seu traballo, pero referidos ao persoal fixo, pero non se referiron ao persoal eventual, que supón o 70% de todos eles. Entonces, nós seguimos apoiando a moción do Bloque Nacionalista Galego. Gracias. Grupo Popular. Sí, vamos a ver. Eu tiña, para finalizar, que non tiñamos nada que rectificar a intención de reducir persoal porque non se vai reducir persoal. Entonces, en vez de instar, se vostede acepta, como foi o que propuxo, quedaría o Pleno da Diputación Provincial de Ourense insta a Xunta de Galicia a garantir, non é rectificar, a garantir a súa intención de reducir o persoal de traballador da cociña, de persoal, o persoal traballador da cociña, e a calidade ca que se debe prestar este servicio público fundamental. Quedaría o Pleno da Diputación Provincial de Ourense insta a Xunta de Galicia a garantir a súa intención, a garantir o persoal traballador da cociña, non podía ser que non sona, do Hospitalario de Ourense, comprometéndose a manter os actuais postos de traballo e a negociar cas organizacións dos traballadores a ampliación dos mesmos, tal como xa dixen antes, se isto fora necesario. E o aumento da calidade e a garantir a calidade coa que se debe prestar o servicio público fundamental. Tengo un turno de peche. Benega. Bueno, pois, en principio, como neste caso actuaba únicamente como voceiro dos traballadores e traballadoras e eles me comunican que están de acordo, pois sí que aceptamos esta emenda e propoñemos a votación neses termos. Moitas grazas. Moi ben, entón rematado o debate, a moción convírtese no acordo que se acaba de dar lectura e sométese a votación en virtude desa emenda in voce e dese acordo acadado co propoñente da iniciativa. Votos a favor da mesma? Unanimidade? Moitas grazas. Punto 16, que é o seguinte da orde do día, unha moción do BNG sobre a violencia machista. Ten o uso da palabra o voceiro do BNG. Bom, é que a estas horas xa ni nos acordamos de encender os micros. Aquí simplemente sinalar que vai haber unha proposta de modificación do que serían os acordos. Certamente, cando presentamos esta moción, non agardábamos que estuvera tan de actualidade, aínda que a violencia machista, por desgraza, está sempre de actualidade, pero de certo que acontecementos como o de Valga fixeron que se puxera, por así decirlo, de rabiosa actualidade. Desgraciadamente, o Gallá non fora así, e o Gallá, tanto que pasou en Valga como en outros lugares do Estado español, non tivera acontecido ao longo desde o día 13, que foi cando se presentou esta moción. É dicir, estamos falando de antonte e xa temos máis motivos que nunca para traer esta iniciativa a este salón de plenos. O pasado mes de marzo de 2019, o feminismo galego volveu facer historia cunha folga e unha serie de mobilizacións previas que superaron a asistencia e expectativas xeradas após a tamén histórica xornada do 8 de marzo de 2018. Porén, a resposta exixida nas rúas non ten chegado na parte que compete ás administracións públicas e é preciso tomar conciencia da necesidade de incrementar os esforzos a realizar. Recentemente, Galiza e tamén outros povos do Estado español volvían vivir asasinatos machistas que fixeron saltar a alarma social, pero que, unha vez máis, non mereceron comparecencias específicas dos gobernos como se o fixeron outros asuntos. No mes de xullo, galegas e galegos volvían sair ás rúas para condenar un novo feminicidio no Concello de Vilalba. Feito, como ben indicaba, na semana pasada volveron a sair ás rúas para condenar este triple feminicidio no Concello de Valga. Dúas das víctimas nunca contarán como víctimas de violencia de xénero, por lo tanto, creo que ainda é máis importante.
Compre recordar tamén que este último asesinato, referido a Vilalba, tiña lugar despois dunha orde de afastamento fora quebrantada, o que nos recorda a necesidade imperiosa de mellorar os mecanismos de protección existentes e de mellorar e aumentar os recursos existentes. Estes feitos únense unha longa lista de acontecementos recentes que non son unha excepción, senón que son habituais na nosa realidade máis achegada, e que nos recordan a necesidade de apostar por máis medidas para unha transformación social urxente que debilite o sistema patriarcal que nos violenta e asasina. Recordamos, por exemplo, novos concursos sexistas que tiveron que ser cancelados por presión social, denuncias para agresións sexuais en festas e festivais, agresións verbais aos puntos lilás de moitos eventos, sentenzas patriarcais, puntos de encontro con condicións inadecuadas e, unha vez máis, pechados no mes de agosto ou problemas coa rede de casas de acollida ao tempo que o tan publicitado Pacto de Estado é un titular máis que unha realidade, sen supoñer aínda un só cambio legal relevante para as mulleres galegas. E o cumprimento da lei galega de 2007 está a ser sistemáticamente vulnerado en cuestións tan importantes como a atención psicolóxica dentro da atención primaria. Son moitos os sinais de alerta dunha situación insoportável e que non se avanxa con medidas cosméticas como posicionamentos puntuais nin nas efemérides ou xestos exclusivamente simbólicos e valeiros de contido e compromiso. As administracións teñen unha responsabilidade que debe cumprirse e corrixir o que non funciona e incrementar as actuacións. Debo recordar que isto afecta a máis do 50% da poboación. Por lo tanto, propónse o seguinte acordo: expresar o recoñecemento da corporación ás mobilizacións desenvolvidas polo feminismo galego, comprometerse a incrementar os recursos económicos destinados á prevención e loita contra a violencia machista no vindeiro exercicio económico, demandar do Goberno central o incremento cando menos no dobre das cantías destinadas á administración local para o vindeiro exercicio económico, procurando os mecanismos legais oportunos para garantilos con independencia da situación política estatal e da existencia ou non de novos orzamentos. A reformulación dos criterios de reparto para que se teñan en conta as especificidades do noso país, como son a dispersión, o alto número de entidades de poboación e o avellentamento, para que Galiza deixe de estar discriminada a este respecto. Impulsar as medidas oportunas para cumprir o convenio de Consello de Europa sobre prevención e loita contra a violencia contra a muller e a violencia doméstica, Convenio de Istambul. Demandar á Xunta de Galiza un incremento sustancial dos recursos económicos destinados especificamente a loitar contra a violencia de xénero, que como mínimo deben situarse no 1% dos orzamentos da Xunta de Galiza para o ano 2020. Solicitar do Goberno galego un incremento dos recursos económicos destinados especificamente a loitar contra a violencia machista no vindeiro exercicio orzamentario, así como a aprobación de partidas económicas para dotar de máis persoal especializado en violencia de xénero os medios que existen e que fagan posible unha maior cobertura dunha parte importante do territorio que hoxe carecen deles, dando así cumprimento á Lei 11/2007 de 27 de xullo galega para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero. Ciudadanos, ten a palabra. Perdón. Moitas grazas. Xa como adiantei na comisión informativa, o voto do Grupo Provincial de Ciudadanos vai ser a favor, o dixen, acudirei ás manifestacións que fagan falta, recoñecerei públicamente os grupos feministas que fagan falta, pero a solución, lóxicamente, non a temos nós. A solución está en Madrid, no Estado español, e a solución está na base. Temos unha boa nova, e é que isto que trataba o convenio de Istambul, que me estuve informando do que era, e é, en resume, que se aporten elementos de educación dentro das escolas e xustamente a instrucción do 6 de setembro de 2019 da Dirección Xeral de Educación, Formación Profesional e Innovación Educativa para a elaboración de plans de igualdade no curso 2019-2020 nos centros docentes sostidos con fondos públicos de niveis non universitarios da Consellería de Educación, Universidade e Formación Profesional. Gracias a Dios, vamos comenzando a avanzar, dende logo, o meu recoñecemento á Consellería de Educación por iniciar este paso, que é pequeniño, pero seguramente que dará os seus bons frutos. Nada máis e moitas gracias. Demócrata Orensana. Gracias, presidente. Non me vou extender moito pola hora.
Debo dicir que este pleno hoxe non me gustou prácticamente nada. Non me gustou, quizáis, a vehemencia política, empezando por mí mesmo, tanto en un lado como outro, vivíronse momentos francamente difíciles, duros, produto da tensión. Posiblemente estaba agora reflexionando que algún dos momentos máis complicados ou máis tensos que vi na miña política, na corta vida política que teño, non? Pero teño que dicir que nin de lonxe se achegan algúns dos momentos máis duros e dramáticos que vivín como profesional vindo o medo a violencia machista e sentindo medo propio de actuar judicialmente por medo a causar un mal maior ao cliente que tiña de diante. E por qué? Porque, ás veces, donde falla é nas accións concretas da prevención. É dicir, nós, como profesionais, ás veces, como profesores do dereito, temos medo a tomar algunha iniciativa judicial por medo a represaria. E agora que estou xa na administración atópame cuáles son os problemas, sobre todo no que é o eido da prevención. Que exista un control, non só de vixiancia sobre a presunta víctima, sino sobre o presunto agresor. A detectar, ás veces, altos niveles de riesgo de inminentes accións de violencia de xénero axudaría enormemente a combatir a violencia de xénero. Ás veces os profesionais decatámonos polo que temos de diante de que pode haber unha tragedia. E eu mismo tuve unha experiencia moi negativa nesse sentido, porque vivino moi cerca dunha tragedia dun cliente. Por iso penso que todo o que sexa aportar recursos para a prevención é pouco. Pero non só nos vamos a quedar nos recursos, temos que ir máis alá. A mellor tamén como administración pública temos que sentarnos, falar cos profesionales de dereito, cos colexios de abogados, ca Ministerio do Interior. Temos que plantexar que, por exemplo, ás veces os recursos que nestes momentos se están utilizando son absolutamente insuficientes. Na Policía Local de Ourense só existe un agente para levar tarefas de protección. A Policía Nacional carece tamén de efectivos. E ás veces son os profesionales, tanto do dereito como da medicina, os que poden poñer en alerta ás autoridades do que pode suceder. Hoxe puxémonos un pouco, perdóname a expresión, un pouco tontos con vehemencia política por unhas cuestións que o mellor non conducen a nada, esas actitudes que o mellor tivemos aquí poñendo sobre a mesa plantexamientos con certa vehemencia. Eu primeiro recoñezco e debo pedir perdón a quen houbera agredido verbalmente e de forma indebida. Imagínense o que é isto dentro do ámbito familiar, do ámbito doméstico. É dicir, en Valga houve un crimen por un piso. É dicir, a donde chegan esos sentimentos de forma agresiva? Por lo tanto, eu penso que aquí o que temos que ter moi claro cara a un futuro é que como administración, como institución pública, aparte dos recursos económicos e da política que se faga, temos que intentar achegarnos a medida posible ao cidadano, a buscar de forma concreta e de forma identificada aqueles mecanismos que nos podemos utilizar para axudar a profesionales e a posibles víctimas. Non sei, falando algún tipo de convenio non estou plantexando como unha emenda de engádega nin nada, simplemente cara a un futuro que teñamos que avanzar neste tema. É dicir, isto, o que viu o medo da violencia na cara e o que o sufre por medo a actuar, hai que vivilo. Unha vez que se vive non hai marcha atrás en volcarse na defensa de todo o que sexa necesario para loitar contra a violencia de género. Grupo Socialista. Bueno, gracias, presidente. Bos días a todos e a todas. Nos vamos a votar a favor desta moción do Bloque Nacionalista Galego e a realidade é que nos golpea moi a menudo e as medidas tomadas, os actos e as manifestacións non foron nunca suficientes. Vamos a pedir máis recursos económicos e máis medidas de prevención, seguimento e educación. Noso rechazo á violencia de xénero é un firme compromiso cas mulleres e cos fillos e as fillas víctimas desta lacra social que ten que ser erradicada e para iso necesitamos un compromiso con toda a ciudadanía todos os días do ano. Moitas gracias. Grupo Popular. Bos días, tardes a todas e a todos. Dende o noso grupo non cabe de outra maneira que sumarnos a esta moción, aínda que, como falamos o día da comisión, ca triste sensación
por o acontecido nesta última semana pasada, tanto en Valga como en Madrid e nas islas, de que cada día nos golpea con máis dureza estes crimes execrables de terrorismo machista. Pero hai unha cousa que me chama especialmente a atención e por iso eu agora mesmo facía mención tamén a esa víctima de Madrid. Estábamos tan impactados co que sucedera en Valga que xa parece que nos estamos acostumando como sociedade a que isto ocurre. Dende logo, concordamos e agradecemos por parte do Bloque porque o Bloque Nacionalista Galego aceptase esta proposta de acordo, porque isto xa non é unha cuestión de partidos, esta é unha cuestión de toda a sociedade. É unha cuestión de estar absolutamente unidos na loita contra o terrorismo machista, porque así é como temos que empezar a chamar se queremos empezar a mudar as cousas. Decía a portavoz de Ciudadanos, e eu concordo, e nos alegramos enormemente de que, por fin, en Galicia, que somos unha comunidade pioneira en recursos e en medidas para loitar contra a violencia de xénero, tamén empecemos a cumplir co Convenio de Estambul e empecemos a tomar en consideración que a única forma de prevención da violencia de xénero no noso país é a través da educación. Non hai outra maneira de mudar as cousas, concordo, e creo que todos estamos de acordo, concordo que tamén co que decía a voceira do Partido Socialista, que a educación é o xerme que temos que empezar a plantar todos no mesmo camiño. Non pode haber distincións, nin pode haber en ningún momento egos de ningún tipo, nin políticos, nin sociais, nin de ninguna maneira, se queremos realmente dar un paso adiante e camiñar en prol desa igualdade tan ansiada e tan necesaria neste momento. Moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, Benegá. Pola miña banda, como ben decíamos, creo que todos os voceiros, neste caso, pois, voceiros e voceiras, pois, efectivamente, é un tema moi sensible para a sociedade, é un tema no que considero importante que todos estemos de acordo porque é unha loita que vai ser dura e longa, sen dúbida, e agardar que todas estas medidas que aquí solicitamos se poñan en marcha e que contribúan a evitar este problema que vai ser ben complicado de desterrar da nosa sociedade. Pero agradecerles a todos o apoio porque creo que é unha moción que é de todos e de todas. Nada máis, moitas grazas. Cidadáns non fai uso do seu turno. Democracia Ourensana tampouco. Grupo Socialista tampouco. Grupo Popular tampouco. Intervención de peche. Simplemente entón sometemos a votación o texto da moción coas modificacións as que fixo lectura do texto inicial. Pois sométese a votación esta moción. Votos a favor? Unanimidade. Aprobada, moitas grazas. O punto 17 é unha moción do Grupo Socialista sobre defensa do mapa de titulacións do campus de Ourense. Ten a palabra o Grupo Socialista. Bueno, achegámonos cada vez máis ao final, afortunadamente, que estas sesións creo que van a empezar a ter tempos. A partir da seguinte sesión vamos a agradecer todos, sen dúbida, tamén que nos vexa, porque esténdense demasiado. Bueno, a moción que se trae, neste caso, aquí a colación, ten que ver cunha discriminación que ven sufrindo Ourense como campus desde fai moito tempo. Non é nada novo, todos sabemos que o campus de Ourense ten sido discriminado. Nunha ocasión, ao principio xa de todo, acórdome cando existía aquela titulación de psicoloxía que se dedicaran a pedir a que se compartira como psicopedagogía co campus de Coruña, o resultado foi que finalmente desapareceu. Pasou despois con Dereito, que era unha titulación que tamén tiñamos en exclusiva aquí en Ourense, foi para Vigo e así a propia facultade en Ourense foi minguando. E continuou ata o día de hoxe. Na moción, que creo que non é necesario que a lea, hai unha pequena incorrección que no primeiro parágrafo final dice quedando o campus de Ourense como único dos galegos sin incorporar ningunha titulación. Eso non é exacto, porque incorporouse recentemente a titulación de Relacións Internacionais, que
ninguén pediu, por certo, é que se podería engadir aí, quedando o campus de Ourense coa única incorporación da titulación de Relacións Internacionais, para que teña corrección a propia moción. Basicamente, a moción cínguese, máis alá destes feitos anteriores no tempo, a que a de informática desapareceu do mapa, sin que ninguén soubera por qué, polo menos a nivel oficial, porque o propio rector se laiaba como é posible que unha titulación que ten unha boa acollida en canto a matrículas desapareza e, curiosamente, se cree outra titulación moi parecida no campus de Lugo, onde está precisamente o secretario da Xunta de Galicia de Educación que leva estes temas. Claro, é un agravio para esta provincia, tendo en conta que, ademais, é unha provincia na que quen foi, no seu momento, o responsable de educación, neste caso, que tamén ocupa no Senado, ou ocupou hasta fai pouco tamén a responsabilidade no ámbito das universidades, é Jesús Vázquez, que é desta cidade. Tamén hai que dicir que o propio presidente da Xunta de Galicia de Ourense, que fixera isto con ADI Informática, ten pouca explicación, pero eso non vai curar esa situación, a non ser que se adopten os dous acordos que pedimos hoxe aquí. Un é que se restaure inmediatamente a doble titulación, o doble grao, en ADI Informática, e outro que non volva a acontecer que un máster que temos en exclusiva, un máster que é o que temos agora adscrito, ademais, a unha escola que é única tamén en Ourense, pois se vai a compartir neste caso co campus de Coruña, porque xa sabemos o que vai a acontecer despois. O que vai a acontecer despois é que, conforme se comparta o máster, Coruña acabará reclamando o grao, que xa o fixo, ademais xa o fixo, de modo individual. O que pasa é que rexeitaron a proposta desde o punto de vista económico dende a Xunta de Galicia, e se iso acontece, perderemos unha oportunidade moi relevante, porque temos que dicir que dos 4 cursos que ten agora a titulación en Enxeñería Aeroespacial, están cubertos os 4 con matrícula máxima de 50 persoas, e ademais de ter as 50 persoas con esa matrícula máxima, hai 200 persoas en lista de espera para entrar para o vindeiro curso. Este ano remata a primeira promoción de 4 anos e teñen ese máster que os vai a capacitar para ter ademais unha enxeñería superior. Si permitimos que a nosa deixación de funcións, non reivindicando ante a Xunta, non instando desde esta corporación provincial a que a Xunta manteña o grao, en este caso en aeroespacial, para aquí, para o campus de Ourense, estaremos axudando a que o campus de Ourense, que ten a 4.500 estudantes e alrededor de 500 persoas traballando, vai a cada vez a menos. Creo que é a nosa obriga, e creo que todos os que estamos nesta corporación deberíamos loitar porque isto sexa unha realidade, non? Estas dúas cousas que se piden aquí, que retorne inmediatamente, neste caso, a doble titulación de ADI Informática, que se consolide, que sexa único o máster do que estamos a falar, e que, se é posible, que se vayan engadindo novas titulacións que busque este campus, non titulacións que aparezan sen ter realmente un claro raigame nin unha base que xustifiquen a súa implantación. E, de momento, non vou decir máis. Ciudadanos, ten a palabra. Moitas gracias. En primeiro lugar, decir e trasladar ao Partido Socialista e ao voceiro de que o voto de Ciudadanos vai ser a favor. Esta semana tiven a oportunidade de reunirme e escoitar ao profesorado de aeronáutica, e a verdade é que a conclusión que saco é que temos que protexer o noso campus. E que hai unha certa declinación por parte da Secretaría Xeral de Universidades por quitar cousas da Universidade de Vigo, en especial do campus de Ourense, e leválas para Lugo ou Coruña. Entón, teríamos que, entre todos, intentar facerlle ver a quen lle corresponde, neste caso, é que temos un elemento diferenciador agora mesmo que nos diferencia do resto das provincias da Comunidade Autónoma de Galicia. Creo que debemos, entre todos, levar este tema ata o máis alto, e lle pediría ao Grupo Socialista, non sei se podería ser, que na proposta de acordo incluíamos que, aparte de que se insta a Universidade de Vigo e a Xunta de Galicia, especialmente a Secretaría Xeral de Universidades, que a que toma este tipo de decisións finalmente, porque ao final
O secretario xeral de Universidades é o que toma a decisión, nin o conselleiro, nin o presidente da Xunta de Galicia. Entón, polo tanto, se vostedes o teñen a ver, non pasa nada, vou a votar... Segunda intervención e demais, siguen. Vou a votar a favor da moción, simplemente era aclarar eso porque sei perfectamente, como vostede acaba de relatar, que o problema ven un pouco máis da Secretaría Xeral de Universidades, aínda que está dentro da Xunta de Galicia, todos o sabemos, lóxicamente. Pero para ser máis directos, claros, concisos e transparentes, nada máis. O meu voto a favor, nada máis. Benega. Eu anuncio tamén o meu voto favorable, dende logo que concordamos coa necesidade de recuperar concordamos coa necesidade de que a aeronáutica permaneza en exclusiva en Ourense, posto que senón acabaremosla perdendo. É certo que eu creo que o mapa de titulacións que existe a día de hoxe en Galicia precisaría darlle unha boa volta, porque existen moitísimas duplicidades, existen campos poucos especializados e eso xera moitas veces problemas incluso de falta de alumnado e eso non ten senso. Pero, dende logo, en titulacións como estas, que sí que teñen todo sentido e unha delas era exclusiva de Ourense, o que non ten sentido é que non la podan arrebatar. A partir de aí, pois, nada máis, contarán coa colaboración do BNG para todo aquilo que teña que ver con defender a nosa universidade e creemos que é fundamental o establecemento aquí de carreiras que teñan que ver con I máis D máis I, posto que eso pode facer, sí que pode ser un revulsivo para a provincia de Ourense. Nada máis, moitas grazas. Democracia Ourensana. Ahora, nada, pouco máis que engadir. Nos xa no Concello, todos os grupos aprobamos unha moción en defensa da exclusividade do máster da aeronáutica. Engadimos agora o doble grado de Inxeniería. Desde logo, apoiar a defensa das titulacións universitarias en Ourense penso que é unha obriga, máis que unha necesidade e unha obriga. Nada máis. Grupo Popular. Moitas grazas, presidente. Ben, pois nos vamos a votar a favor tamén da proposta formulada polo Grupo Socialista. Simplemente facer un matiz. Eu creo que sería positivo para Ourense e para a provincia escapar, cando falamos deste tipo de cuestións, de defender aquilo que nos interesa ou aquilo que nos une, escapar dese discurso, desa visión do agravio. Eu creo que esa visión do agravio é unha visión cativa que non fai favor á provincia. Eu creo que nos temos que defender o noso con orgullo, defender o que temos e o que defendemos e o que merecemos e o que queremos para a nosa provincia con orgullo e escapar dese discurso do agravio que nos fai de algún xeito parecer un territorio que ten que ser servil con alguén. Nós non é así, nós estamos orgullosos de ser ourensáns, estamos orgullosos do territorio no que vivimos e por eso defendemos con orgullo que o noso territorio teña todo o que merece, e neste caso as mellores titulacións na súa universidade, unha titulación axeitada ao seu tecido productivo, ao seu tecido socioeconómico e, en definitiva, unha universidade de calidade, un ensino público de calidade, pero sempre dende a visión que é algo que merecemos e que, dende logo, nós non queremos nese discurso do agravio. Nada máis e moitas gracias. Segunda quenda de intervención, Grupo Socialista. Bueno, eu agradezco o apoio prestado. Teño que dicir, neste caso, a voceira de Ciudadanos, que, bueno, podíanse facer máis cousas, incluso podíase quitar o de instar a Universidade de Vigo, porque no fondo, a Universidade de Vigo non decide, quen decide é a Xunta, e incluso se podía poñer o presidente da Xunta de Galicia, como eu non me aquí mesmo, pero eu penso que é suficiente con remitir a Xunta de Galicia, porque se vamos a particularizar no secretario, parece que vamos ter algo particular contra alguén, e creo que non nos beneficiaría como obxectivo. En canto, bueno, a segunda puntualización que fai neste caso o responsable que toma a palabra desde o Grupo Popular, a ver, non é o discurso do agravio, é unha realidade. E se nós non somos conscientes do que ten acontecido con este campus, dificilmente podemos xustificar un empeño en conseguir as cousas. E, por outra banda, eu non sei, usted fala de orgullo, non? Escoito moi a menudo a xente falar de orgullo, non sei se sabe vostede onde ven a palabra orgullo, pero ven do catalán orgull. Non sei se despois de dicir isto seguiría moita xente pensando o mesmo, porque quere dicir sentirse por enriba dos demais ou que máis cos demais. Ourense non somos máis cos demais, non, ninguén é máis que nadie. Pero nós non somos menos. E o importante nesto é que durante moitos anos, Ourense foi menospreciada, e esa discriminación positiva só a podemos pedir dende o punto e momento en que existe. Como vamos pedir unha discriminación positiva se non estamos discriminados negativamente?
Iso non ten outra explicación. Non é por menospreciarnos a nós, non é por ir de víctimas. É por contar unha realidade palpable á vista das titulacións que todo o mundo ten. Pero desto non creo que merece a pena facer batalla. E o que sí agradezo en todo caso é que se teña en conta primeiro que temos unha titulación no caso de informática con moi boa matrícula, que temos unha titulación como é no caso deste máster, unha titulación cun grao que ten agora mesmo ten o 10% de alumnos de Ourense, o 80% do resto de Galicia e o 10% do resto de España. O subdirector da escola fixo un relatorio de todas aquelas empresas nas que están a traballar os alumnos de terceiro. Dou algúns nomes. Coasa, Galfor, Faurecia, máis ou menos por aquí, por entorno, Indra, Utigal, fora de aquí, no aeroporto que está ahora mesmo tamén en Lugo, onde é unha inversión importante do Estado, convenios con Boeing, por exemplo. É dicir, hai unha titulación cunha potencialidade tremenda que non podemos deixar en ningún caso que fuxa para outro lugar nin que perda a súa forza. Por iso é de agradecer a que todo o mundo concordemos nelo e, bueno, non teño máis que engadir por a miña parte. Algúna outra intervención? Intervención de peche? Non, xa está. Entón vamos a someter a votación esta moción do Grupo Socialista. Votos a favor da mesma? Unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto 18, que é a moción do Grupo Socialista sobre o Parque Móvil da Deputación Provincial. Ten a palabra o Grupo Socialista. Como diría Umbral, eu viña aquí a falar do meu libro e viña a falar do meu coche e resulta que, xa o digo de broma, porque vou decir o porqué. Porque eu viña a falar do coche daquele señor e de algún máis que anda nel, non? Entón, algún xa tildou esa cuestión de tontería. Entón, a verdade é que a primeira medida que se adopta non debe ser tanta tontería, que é casualidade que esta moción, que é a primeira que se presenta no rexistro desta Diputación para este plenario, sexa pasada a última. Non é casualidade, é por algo. É porque, sí, é por algo. Non se acostumaba a facer isto, pero se acostuma a facer porque non interesa, probablemente. Por orden de entrada, si é a primeira, sí, se pasa a última. Pero, bueno, iso é normal, eu estou acostumbrado, non hai ningún problema. De todas formas, o asunto que nos ocupa, eu escoitei atentamente as intervencións na propia comisión e, en realidade, me chamaron a atención. Porque, ademais, poñen fácil o debate, porque cada un xa manifestou, evidentemente, a súa posición. Me sorprende que se faga esas alusións a que é unha tontería por parte, por exemplo, de Democracia Ourensana, é o colmo da desfachatez. Non? Porque, claro, eu non falei de ir a pé, nin falei de que ningún deputado, deputada, nin o presidente se trasladara a Madrid a pé, nin a donde fose, nin siquiera que se trasladase a calquer punto desta provincia a pé, que deixara ningún coche, nin siquiera que utilizara o del, como facemos a maioría de parte dos que estamos aquí e somos cargos públicos, verdade? E os utilizamos. Os nosos, digo, non pasa nada. Cando somos alcaldes sabemos o que é. E, polo tanto, aquí hai centos de coches e de vehículos. Polo tanto, aquí o que falábamos é facer un uso racional, xusto, e, ademais, con un control do que se fai con eses coches oficiais. E parece que a alguén lle molesta. Que se faga así. Entón, eu non entendo o porqué de un control sobre esa situación. Non o entendo. E, ademais, non o entendo porque un presidente ou un deputado ou algún de nós, eu tamén podo desvelar, a min como portavoz se me ofreceu ter coche oficial aquí para desplazarme pola provincia. Eu rechacei. Non necesitaba eso. Pero se o necesitan os deputados e deputadas do goberno, que se o entendo, se poden trasladar con calquera dos traballadores que seguramente visita moitas veces calquer tipo de obra ou calquer tipo de cuestión que se plantexe. E iso non significa que non fagamos o que está facendo o grupo de goberno único, que é subastar os coches oficiais dos jefes noutra institución. Por iso lle decía antes, si, no, home,
Ou eu moito me equivoco, ou eso foi titular e alardeo nas redes sociales por o señor Ojeda, dende logo, foi alardear de que era el Nova Más, la subasta dun coche por 3.000 euros, creo recordar, que tiña 500.000 ou que ten 500.000 kilómetros. E iso se vendeu como algo excepcional. Nós dixemos o mesmo que seguimos dicindo. A veces este tipo de medidas, claro que teñen o seu carácter populista, ademais, porque nas fai e que nas vende. Porque a hora da realidade teremos que ver cal é a efectividade se se chegan a facer. A día de hoxe, ata onde eu sei, non se puxo en marcha o mecanismo para facer esa subasta no Concello de Ourense, ata o día de hoxe, creo. E ao mellor estou errado e se puxo estes días, pero dende logo non se fixo. Pero, claro, eu fágome eco das palabras, non? Que cando os alcaldes ou concejales teñamos que desplazarnos, paso a galego, vamos a facer algo distinto, e por eso cancelamos os 2 coches oficiais. El Audi que era para viajes largos e el Opel Vectra que era para viajes por la ciudad. Bueno, aquí que hai centos, non pasa nada, non temos por que ir en Audi, non? Podemos ir noutro tipo de vehículo e podémoslo subastar. É o mesmo discurso. E, polo tanto, cando non hai un uso racional, e logo explicarei o porqué, ademais nesta casa, porque se se fai no Concello de Ourense, despois direi o porqué aquí. E non o direi eu mesmo. Teño a quen referirme, sí, por desgracia, teño a quen referirme. Digo por desgracia porque eu creía que o que estaba dicindo era certo, e sigo pensando que era certo, que se se fai mal uso do vehículo oficial, pois a mellor non se ten que ter en calquer institución pública. Evidentemente que non. Xa sei que van a vir co Falcon, tamén se hai con eso, non se preocupen, que tamén teño para eso. Non hai problema. Pero, claro, morto can, paso a galego, morta a rabia, por eso nós vamos a desprendernos de ambos coches, que en el caso del Audi é da época de Cabezas e ha atravesado todos os alcaldes. Nuevo enfoque en la movilidad, la decisión adoptada por el consistorio va a ser un ejemplo magnífico. Entón, eu pregúntome, se é un exemplo magnífico ali, porque non é un exemplo magnífico aquí, e despois explicarei, ademais, por que aquí se ten que facer, con máis motivo. Descoñezo o uso que se facía no Concello de Ourense. Son honesto e non o coñezo, se se facía mal uso. Aquí sí que o podo dicir, e non o vou a dicir eu, volvo a repetir. Pero entón, volvemos a dicir, nós non estamos plantexando que nadie se mova a pé, nin que... Non, esa demagoxia se fixo por parte de moitos grupos, e se fixo, recordo, se pode dicir ahora, porque algún alcalde o fixo e despois volveu a ele. Non pasa nada, non? Seguramente se faga, pero os coches oficiais non implican que teñan que ser coches de luxo. Esa é a realidade. Non teñen por que ser Audis, que sean, leo aquí, xa sei que son as horas, pero bueno. La Diputación de Ourense compra un cochazo para su presidente y solo invita al concurso público a 2 empresas del mismo grupo. Esta é unha das razóns, porque aquí se fai mal uso dos cartos públicos. Isto non o dixen eu, Despois, se queremos, entramos a ver quen o dixo. E, polo tanto, se invitaba a mesma empresa para poñer 2 cochazos de luxo para que ese señor que está aí sentado tuvera un. O que el quería, como se o comprásemos calquera de nós, pero cos nosos cartos. Porque os cartos de todos, claro, é un problema. Non necesitamos ir neses coches. Por lo menos, nós o entendemos así, non pasa nada, non? Xa sei que me van a decir dos demais presidentes das diputacións e de non sei onde. Pero aquí estamos debatindo de aquí. E, polo tanto, como son un goberno único, teñen que ver se teñen un discurso único ou cambia aí na da garrapiñada ou das garrapiñadas ou cambia un pouco máis alá, non o sei. Pero, dende logo, teñeno que facer mirar, porque entón temos un problema de credibilidade ante os cidadáns. E digo de credibilidade porque non se pode vender unha cousa e facer a contraria, sendo o mesmo color. Eso o dicen vostedes, non o digo eu. E, polo tanto, é así.
Independientemente desa cuestión dos coches oficiais e demais, xa volvo a decir, non pasa nada tamén, que é algo que ven na moción, é que vostedes non se pararon a ler, porque só foron o que lles interesaba, é que hai que facer bo uso deles, independientemente de que non estemos de acordo en que teñan que ser Audis e demais, que se vendan os oficiais para os jefes, volvo a decir. Pero, mire, hai diputacións que no ano 2012, esta tontería que está dicindo humildemente un diputado aquí da Diputación de Ourense, que decía o seguinte, hai un regulamento, non? Que é do ano 2012, que hai un regulamento de como se teñen que utilizar os coches oficiais. E decía este regulamento, logo direi de que Diputación é para que non lle sorprenda. Para unha maior eficiencia, los usuarios utilizarán sempre que sea posible taxi en lugar de vehículo oficial. Isto é un regulamento que existe dunha Diputación bastante máis grande, que non é sospeitosa de ser nin era do Partido Socialista, que era a Diputación de Valencia, no ano 2012. Valencia, que non era precisamente, como vostedes saben, a cuna do bo emprego dos cartos públicos. Por lo tanto, estas tonterías que se traen, a veces hai que medilas en función de cando se fan nos lugares que se fan e despois queremos ter o discurso contrario. Por certo, e antes de que se adiante, non foi o Grupo Socialista, nin este Grupo Socialista humilde da Diputación de Ourense, nin nada que se lle pareza, quen, gastando cartos, bueno, non sei se en A, se en B, se públicos, se privados ou do que fora, montou, cerca de Ferraz, unha oficina, viajes del PSOE e non sei que, gastándose unha burrada de cartos por un alquiler. Si algún dalle a tal, pero temos memoria. Si, en campaña electoral, non fai moito, Pablo. Eso lo hicieron o Partido Popular, vale? Los viajes de Pedro Sánchez e tal. Eso si que é a demagogia, porque claro, un presidente do goberno, aquí falan agora dos coches oficiais, é que é unha tontería. O presidente do goberno igual se ten que desplazar por motivos de seguridade, non ten que ir no avión como iban os demais. Eso sí, sin xamóns caros, sin coñacs e sin demais. Pero claro, eso a un se lle permite e a outros non. Entón, de que falamos? Falamos de regularizar unha situación que aquí, volvo a explicar, era máis grave que en ningún outro sitio. E de momento nada máis, porque estou impaciente de que me digan cales son os seus motivos, e despois rebatiremoslos, porque dada a hora eu viña a falar do meu coche, pero non pude. Moitas gracias. Ciudadanos, ten a palabra. Moitas grazas. Eu xa lle anuncio que vou a votar en contra. Pois como xa o sabía, se quere xa me calo e non lle contesto. Eu que voto en falta, me parece moi ben que traia unha moción sobre o parque móvil da Deputación Provincial. E dixeno na comisión e o repito. Onde está o plan de viabilidade? Os números, o aforro. Onde está? Vostede contabiliza e sabrá, seguramente, como a min, o mellor que a min, os viaxes que ten que facer o presidente, o vicepresidente, ou moitos dos deputados provinciais que teñen asignacións propias na Deputación ou dedicación exclusiva e teñen que sair a reunións e demais. Eu, sinceramente, que non lle pareza mal, pero me parece, a día de hoxe, cas problemáticas que hai na provincia de Ourense, isto agora mesmo me parece o menos grave, sinceramente. Que sí, que podemos valorar que coche hai que comprar un Audi, un Mercedes, un Volkswagen, un Golf, vale, moi ben, pero sinceramente, ter a posibilidade de traer dúas mocións no primer pleno ordinario da Diputación de Ourense desta legislatura e traer unha moción sobre o parque móvil da Diputación de Ourense para vir a facer teatro e demagoxia pura, porque é o que a mí me parece personalmente, pois simplemente decirlle que me costa, sinceramente, cóstame creer que sexa rentable o que vostede di, porque eu entendo que os coches a maioría estarán pagados, non sei se hai algún en renting ou non, pero tendo personal adscrito a este departamento e tendo os medios de locomoción, entendo que o aforro non existe, pero xa digo, voto en falta ese plan de viabilidade. Oxalá con esta moción
se asuntaxe un plan de viabilidade e entonces poderíamos falar de outros temas. Pero agora mesmo eu penso que isto é simplemente a moción do teatro deste pleno ordinario da Deputación Provincial de Ourense. Nada máis, moitas gracias. Benega. Eu, no seu momento, xa anunciei a miña abstención ao respecto desta moción. A verdade é que xa, houve, como se comentaba anteriormente, un debate no Concello de Ourense ao respecto. Eu, sinceramente, sigo sin ver a utilidade. Sí que tería maior utilidade, efectivamente, facer un plan de uso racional dos vehículos públicos, incluso que as próximas adquisicións de vehículos públicos que se fan, que creo que algunha xa se fixo, que foran con vehículos que minoraran, hoxe que estamos no día do clima, as emisións. E, por outra banda, o que levaría o grupo de goberno é que evidentemente tuveran mesura e únicamente usarán os vehículos naqueles casos que foran estrictamente necesarios. Pero, bueno, eso xa vai no seu haber, non é unha cuestión que eu vaya a poder controlar desde a oposición. Polo demais, pois nada máis que engadir. Moitas gracias. Democracia Orensana. Sí, gracias. Cantos anos leva vostede, Nacho, de diputado aquí nesta diputación? Cantos mandatos leva? Non, pero polo menos 4 como mínimo leva, non? Non, é que se lle acorda ahora, despois de todo o tempo que leva, acórdase ahora a traer a cuestión do vehículo oficial 15 días despois de que se tomara unha decisión no Concello de Ourense. Claro, esta non é unha medida nin política de interese político na Diputación, nin de nada. Isto é unha medida de intentar meter unha cuña aí no pacto entre DO e o Partido Popular. A propia moción, que sí que a leín, porque usted dice que non a limos, a propia moción empeza dicindo: o Concello de Ourense acordou recentemente a supresión e poxa dos seus vehículos oficiales polo que o bipartito local de PP e Democracia Orensana pasará a empregar vehículos autotaxi. Para despois dicir: os socialistas creemos que esta decisión non deixa de ser unha medida só de cara a galería se únicamente se executa no Concello da Capital. Bueno, pues está clara a intencionalidade. Hasta ahora importoulle ben o tema dos coches de Deputación hasta que chegou eso. Usted chegou aquí empezou a súa exposición criticando a decisión do Concello de Ourense e dixo literalmente: eu non sei cal é a efectividade desa medida. Claro, eso dice do Concello de Ourense. Non, dixo, estará grabado. Apuntei no aquí con letras moi grandes. Eu non sei cal será a efectividade desa medida. Ali. E aquí cal é? Porque, vamos, se non sabe cal é ali, supoño que aquí tendrá algunha finalidade. Mire, hai un error de plantexamento. Non é un goberno único. É un goberno único na Diputación e un goberno único no Concello, pero son dous gobernos, un no Concello e outro na Diputación. E no Concello, a medida respostará a unhas características e aquí respostará a outras. En calqueira caso, mire, o motivo de por que quedara isto po final e porque dixera eu, quizáis mal dito, que era unha tontería, porque nada do que se traga aquí é unha tontería, ben porque eu non lle podo comprar o mensaxe cando vostedes, e non estou falando de meroteca do ano pasado, senón de fai uns días, 28 de agosto, titular: Faro de Vigo, el PSOE tilda de populista na medida de mentir sobre a hora previsto. O sea, que ahora no Concello mentimos, se aforramos e agora veñan aquí a Diputación co conto. Dice: o Grupo Municipal do PSOE do Concello de Ourense tacha de mentiras las declaraciones del alcalde Gonzalo Pérez Jácome sobre la puesta en subasta de los vehículos oficiales de titularidad municipal, un Opel Vectra, moito luxo de coche, e un Audi A6, e los califica de vender humo. Denuncia que de realizar los desplazamientos en taxi de manera indicada estaría incurriendo en una ilegalidad, ya que debería sacar a concurso la licitación con los taxistas. Entonces, ¿qué están proponiendo nesta moción? Que cometan a Diputación unha ilegalidade? Mire, son plantexamentos distintos. A cidade de Ourense ten o seu tamaño, a súa extensión, e podemos camiñar a pé. Claro, usted dice ahora que nadie dixo de camiñar aquí a pé na provincia. Válgame Dios, se temos que recurrir a provincia a pé. Pero en calqueira caso, en Ourense sí se pode recorrer a pé. E como se pode recorrer a pé, pois o mellor non fai falta ter un vehículo oficial. O mellor tampouco temos un convenio cos taxistas. Vostedes hai outra cousa. Primeiro nos critican e cando ao día seguinte a Asociación Nacional de Autotaxis aplaude a medida, pois veñen e presentan esta especie de pseudo moción que non sei que finalidade hai.
Mire, en calqueira caso, mobilidade, sí, porque usted falou de mobilidade. Estamos tratando de propoñer o uso das pernas na cidade, e que cada cual que deixe o coche na casa. O alcalde quere dar o primeiro exemplo na cidade. Perfecto. Non lle pida isto ao presidente da Diputación, non lle faga ir a pé hasta Valdeorras. Nin el, nin nós. Entonces, penso que a medida, sinceramente, esta moción, sinceramente, e con todo o respeto, se quedou po final é porque era a moción chiste do día. Grupo Popular. Gracias, presidente. Únome, se me permiten, os desexos do señor Caride de que, a ver se hoxe, que é día do clima, conseguir, valga a redundancia, un clima máis templado e, sobre todo, elegante nas formas a hora de debatir aquí determinados temas. Por lo menos intentar facelo. Creo que vai ser difícil con algunha persoa, pero vámoslo a intentar. E, señor Ojea e señor Caride, a estrategia sigue, non nos queda nada. As cuñas que nos pretenderán meter no equipo de goberno dos dous partidos serán continuas e de todo tipo. E ao que nos ocupa, señor Gómez Pérez, xa sabe que yo digo con afecto persoal, porque vostede e eu discrepamos moitas veces, incluso duramente, pero fomos elegantes, incluso creo que somos boas personas e nos temos efecto persoal, que é o que ten que ser. Dá impresión, señor Gómez Pérez, que a consigna é disparar, como dixen antes, contra todo o que se move, e isto é outro tema, non? Brevemente, pero vexo necesario, sin entrar en chascarrillos, porque isto dá para moitos chistes, creo que xa deu, e eu vou intentar ser serio, creo que o vou a conseguir. Pero vou a dar uns datos, digo, para clarificar este tema e que a xente non tome isto, con perdón, a cachondeo. O primeiro que hai que saber é diferenciar ben entre parque móvil da Deputación e parque móvil de Presidencia, señor Gómez Pérez. O parque móvil de Presidencia, adscrito á área de Presidencia, presta servicios que nada teñen que ver cos prestados polo parque móvil da Deputación. Nada que ver. Este parque móvil está formado por 5 traballadores conductores. Para a súa información, dígolle tamén que ningún deles provén do Servicio de Medio Ambiente, tal e como afirman vostedes na súa moción, e 5 vehículos oficiais. Un funcionario responsable organiza e xestiona o servicio asegurando a non discrecionalidade do mesmo, xa que responde ás necesidades públicas da institución provincial e dos seus 92 concellos que así o solicitan, servicios xurídicos, medio ambiente, patrimonio, etc. etc. En todo caso, isto exixe tramitación interna, tramitación interna dunha solicitude que recolle toda a información relativa á prestación do servicio solicitado e uns partes de traballo con toda a información que permite levar un riguroso control interno do servicio. Non o olviden. Aclaro máis. Esta prestación de servicio dá traslado e asistencia aos técnicos da institución provincial para desplazarse incluso aos 92 ayuntamentos da provincia, como acabo de decir. Os cargos electos, algúns pouco, eu nos anos que levo aquí, que debo ser o máis veterano desta casa, creo que utilicei o coche oficial 3 veces. Estuve fendo memoria. 3 veces en 16 anos. A representantes políticos internacionais, nacionais e locais, a personalidades públicas que asisten a reunións de carácter institucional. Por tanto, nin hai numerosos vehículos, como din, só 5, nin están destinados só a cargos ou autoridades. Tamén se lles dá servicio aos técnicos provinciais imprescindible, para o desenvolvemento do seu labor en toda a provincia, como xa dixen. Estamos a falar, señor Gómez Pérez, dun servicio baseado en recursos compartidos, mobilidade compartida directamente relacionada co transporte sostible e o seu uso é sempre racional, eficiente e transparente. E só está relacionado coa actividade pública da Diputación como non podía ser de outro xeito. Deberían saber vostedes que a día de hoxe o ente provincial ten un ámbito de actuación, e iso está claro, e que vou resumindo porque senón vai nos dar aquí o Pentecostés, ten un ámbito de actuación que nada ten que ver co municipal, creo que é de claridade meridiana. O Concello de Ourense ten unha superficie de 85,2 km², se non me deron mal o dato, mentres a provincia de Ourense ten 7.273 km². E, por suposto, non ten as mesmas competencias o Concello que a Diputación. Nada que ver. Isto non. Está moi claro que as alternativas de mobilidade que ten a capital nada teñen que ver
coas existentes para o rural e para toda a provincia. Parécenos, por tanto, unha comparativa feita por vostede surrealista, pero que, de todos os xeitos, comentarlle que os 5 vehículos que forman parte do Parque Móvil da Diputación teñen, e iso é un dato moi importante, distintivo ambiental etiqueta verde, factor a ter en conta se os comparamos, hai que dicilo, cos do Concello de Ourense. En canto á eficiencia e aforro nas arcas públicas da Deputación, permítame poñerlle un exemplo. O desprazamento ao Congreso reciente de termalismo en Lobios, pois cun desprazamento, valga a redundancia, e 2 horas de espera custaría máis de 200 euros, iso facendo uns cálculos moi aproximados. Ou, por exemplo, un arquitecto, un enxeñeiro, desta Deputación que deba desplazarse a un dos concellos da provincia a 30 km de distancia e traballar para prestar cooperación en materia de patrimonio, por exemplo, ou de redacción dun proxecto técnico dunha estrada, en horario laboral costaría outros 200 euros como mínimo. Eu non vexo, señor Gómez Pérez, a eficiencia por ningunha parte. É unha evidencia que nada teñen que ver os desplazamentos relacionados coa actividade do Concello cos que realizados a nivel provincia, nin o ámbito de actuación, nin en franxa horaria. Nada que ver, nada que ver. En todo caso, e para a súa tranquilidade financeira, usted xa preveía, xa nos conocemos moito, xa preveía que lle iba a decir algo, poden preguntarlle aos seus colegas socialistas noutras deputacións nas que as autoridades e cargos teñen vehículos con conductores en exclusiva para os seus desplazamentos. Quizás, por elo, aos seus colegas lles interesaría máis as súas propostas de eficiencia. E, de momento, nada máis, aunque cerrarei a miña intervención dándolle outro dato moi breve. Prometo non gastar ningún minuto. Moitas gracias. Segunda quenda de intervención, Grupo Socialista. Señor querido, o cachondeo de ir a pé non é cousa miña. Entón, os chascarrillos e o cachondeo da rúa non lle é cousa miña. O do falco non, o do halcón non é cousa miña, que agora parece que migraron. Os coches e a subasta e vendelo por toda España non é cousa miña. Decir que estes señores eran... Podo nombrar a innumerable retaíla de cousas, pero mellor non as vou a decir, porque vostede hoxe se sentiu mal, aquí dixo. Bueno, houve uns momentos de rifirrafe, sí, eu entendino nese sentido, uns momentos de rifirrafe. Sí, por eso, si sei... Que fale o voceiro que está no uso da palabra. Si sei o que iba a decir, non se poña nervioso. Digo que na democracia máis antigua, que é en Inglaterra, non pasa nada, hai rifirrafes todos os días e non pasa nada. E non por eso hai que rasgarse as vestiduras. E aquí, bueno, pois houve un rifirrafe entre voceiros e nunha discusión política, pero nada que ver co que teño visto eu no concello que vostede está, tamén yo digo, e xa non lle digo nada noutras épocas. Por lo tanto, creo que sempre houve educación e non pasa nada. Con isto iba a dicirlle unha cousa, que é eso, si vostede se asustou hoxe, eu mesmo, que estaba aquí nesta bancada, non lle digo nada, a cantidade de improperios que se facían aquí, e que algúns que están aquí o saben, e que poñían cara de, bueno, é que agora parece que se olvidaron. Está moi ben ser así. Non todo o mundo é capaz de ter esa mesma capacidade de reflexión, esa mesma capacidade de por un sillón facer eso. Non todo o mundo. Eu non son capaz. A mellor vostede que se estaba asombrando, pois é capaz deso. Buscar, dice o señor Plácido, que a estrategia está clara. É que non fai falta, Plácido, ter unha estrategia. É que, volvo a decir, hai centos de miles de vídeos, centos de miles de declaracións. E nesa incongruencia, por iso que non digan que é unha tontería, mire, isto non o dixen eu, que tamén, eu fun o primeiro, pero non se fixo caso, porque o chiste era máis fácil por parte de Gonzalo, que o facía estupendamente, e que eu a Gonzalo critico como político, non como persona, que eu con Gonzalo vou a ter a mesma relación, se el quere, evidentemente, pero como político, dende logo, a mí me defraudou e eu sigo dicindo, eu vou a seguir dicindo, vale? Pero o que está claro é que Jaco me decía cousas como estas.
El partido de Jácome, si outra, pero hai moitas. El partido de Jácome dice que Baltar hace coincidir un viaje oficial para ver el Real Madrid. Isto decía o partido de Jácome, que é o seu. Bueno, é que? Bueno, explíquenlle aos ciudadanos de quen ven o cachondeo, si de vostedes ou de min, explíquenlle. Solo salga despois e llo explica. Lle dice que o que ustedes dicen por un lado e despois veñen aquí e dicen o contrario. Entón, sigo, es la enésima vez, asegura Democracia Ourensana, a través dun comunicado. E sigo máis, está organizado por unha entidade superfamiliar e influenciable para ajustar fechas según caprichos. Es la enésima vez que Baltar hace viajes institucionales a Madrid, el mismo día que juega el Real Madrid. Es la enésima tomadura de pelo de alguien que usa los recursos públicos en su propio interés. Concluye Democracia Ourensana. Pois eu traigo esta moción porque precisamente penso que aquí se mal utilizan os cartos públicos. E a rendabilidade, señora de Ciudadanos, dos cartos públicos non só se mide na cantidade, a honestidade, o bo facer e todo o que conleva ter coherencia non se mide en cartos, se mide a veces en exemplos. E aquí non é un bo exemplo como se utilizan os coches oficiais. Aínda que a vostede, como dixo outro día, viaxou neles e non lle importaba. Eu o respeto. E non dixen o contrario. Pero mire, o seu partido dice, Ciudadanos renuncia al coche oficial por el gobierno de la Asamblea. Isto dice fai pouco. Por lo tanto, non son tonterías que dice o Grupo Socialista. O dice o seu grupo. E, por lo tanto, aquí hai cousas que son, pois eso, contradiciones continuas, e que eu lle aseguro que o sabe Plácido, por eso está dicindo que eu fago deberes cando veño aquí, sei por onde van a salir, ademais. E me acordo perfectamente do que me dixo anteriormente. Eu vou respostar. Mire, eu levo aquí, vou facer neste, 12 anos, cando remate, sí. Digamos a medias, por diversos motivos que a ninguén se lle escapan. Pero hai cousas, está o señor Rosendo ali, que leva bastante máis que a min, e ese sí que cambia de sitio, porque foi todo, non foi, pois perdón, se non foi vostede, sinto, escoitei que era vostede. Xa saben que lle... Non, pero se non digo que leve menos, digo que leve en moitos sitios. Pero igual, eso non é unha cuestión para debatir. Eu vou dicir algo que non ten nada que ver co que se leve ou non. En todo caso, a min, xa o teño dito outras veces tamén, a min me elixen os meus compañeiros para estar aquí, non o dedo do señor Baltar. Tamén o teño que explicar claramente. A min me elixen os meus compañeiros que lle estou eternamente agradecido, como dice aquí algún. Sí, non sople porque é así. Eu non me eligen a min a dedo. Entón, cando vostede me preguntaba eso, lle resposto por qué. Mire, claro que non me acordei dos coches agora, porque isto que decían vostedes o dixen eu antes, cando era portavoz. Pasa que, eu xa digo, non tiña a mesma capacidade mediática de que a xente o escoitara. Vale? Pero si fixemos outras cousas. Eu, cando era voceiro, sin estar aínda ese señor de presidente, aquí había, por eso digo que non se mide a rendabilidade neso, se mide noutras cousas. En aquel momento si era rendible. Me puxeron, pouco menos, casi non estaba ningún de vostedes, pero algún sí que estaba. Me puxeron, como se dice vulgarmente, como unha folla de perexil. Populismo, non sei que, tal e cual, e tumbadalle. Por o seguinte, aquí se utilizaban cartos públicos para ter garaxes alquilados. E mentras os deputados e deputadas, incluído eu, guardábamos o coche aí cada vez que tiñamos unha sesión plenaria, non pagábamos, por exemplo, o parking como facemos agora, pois, mentras tanto, como digo, a Diputación alquilaba os garaxes e os coches que están agora aí aparcados dos traballadores, os coches da Diputación, se aparcaban bastante máis lonxe desta casa. Xa digo, ese día se nos puxo a caer dun burro. Sabe o que pasou dali a uns meses? Que eso se suprimiu e os coches están aí aparcados. E os deputados deixamos de guardar aquí os coches. Por iso que é exemplaridade, señora Monse. Non é unha cuestión a veces só de cartos, que tamén o era. Lle digo máis,
Cando eu cheguei aquí sorprendido tamén, sorprendido, daquelas os señores Ujieres e señoras, o primeiro a Navidad que eu estuve aquí, chegamos aos coches que aparcábamos aí dentro e nos metían unhas caixas enormes que aquelo era unha cousa sorpresiva nos propios coches como regalo institucional. E este que lle fala dixo que aquelo se tiña que acabar, que éramos deputados e deputadas que cobrábamos por o noso traballo e que non facían falta. Eso antes de que saliran todo da corrupción e todo o demais. E sabe o que pasou ao ano seguinte? Que ao ano seguinte se acabaron os regalos institucionales, se deu unha agendiña aquela pequerrechiña que algún aínda recorda co nome de cada un. E non pasou nada. E seguimos estando aquí e facendo o noso traballo. Por lo tanto, claro que sirven para mudar cousas. E son cousas que a veces se dice que non se deben de facer, pero se fan. E despois se toma ese exemplo. E, por lo tanto, nesto, ya aseguro unha cousa, e remato, de momento, e remato despois porque non teño nada. A exemplaridade, como lle dixen, vai noutras cousas. Yo cachondeo, mire, eu cando presentei esta moción, por moito que digan, houve moita xente na rúa que dicen, vostedes, sobre todo dixo aí o portavoz de Democracia Ourensana e algún do Partido Popular, que toma cachondeo. Non, mire, a min houve moita xente que me coñece gracias á televisión do señor Jácome, non por o que fora, porque estaba en bucle e te conocen tanto na cidade como a mellor a veces no teu propio concello. Hai xente que me dixo, mira, tes razón, porque o mal uso, o uso dos coches oficiais, a parte do Bernabéu e de outras cousas, non é ir buscar aos fillos de nadie a ningún colexio como sabemos que acontecía en Ourense e que o sabe toda a cidade. Por poñer un exemplo. Por lo tanto, ese tipo de usos, dende logo, non son defendibles. E iso é o que queríamos regular. E por eso digo que se hai un coche, e acabo o argumento, que poña Deputación de Ourense como hai centos, volvo a decir, ao mellor esas cousas non se dan. E así nos entendemos todos. Ao mellor os que me están escoitando seguramente entenden que algo que vai rotulado e demais non se fai mal uso del. Nada máis, moitas gracias. Cidadáns, ten a palabra. Moitas gracias. Eu non dixen que non me importaba utilizalo. Dixen na comisión informativa que utilicei sempre de maneira responsable. E xamais eu percibín en ningún momento un mal uso por parte de ningún dos meus ex compañeros do Partido Popular. Pero se vostede di que é así, que se fai ese uso, eu pregolle que se ten as probas que o denuncie, o faga público. Pero denuncio nun xulgado, poña unha denuncia, se realmente existe esa problemática que vostede plantexa e que ven aquí a denunciar nunha moción, eu, se teño esa documentación e teño esas probas e veño aquí a afirmar esa situación, pois me vou ao xulgado e poño unha denuncia denunciando a situación, non? Eu, repito, voto en falta un plan de viabilidade. Eu entendo que ser honesto conleva a ser un bo político, non? E, polo tanto, ser honestos, pódese ser honestos e aforrar cartos, non hai por que ser honestos e despilfarrar cartos. Entonces, eu, de verdade, non hai números, eu non sei o que podería custar ir a Madrid 4 veces o mes en avión, ou ir a Santiago 7 veces o mes en taxi, AVE, e volver outra vez, taxi, AVE. Realmente non sei, é que non podo falar porque como non traen un plan que explique realmente cual sería o plan, pois, polo tanto, ese é a miña decisión de non votarlle a favor desta moción, porque sin números, sin algo tangible, eu non podo posicionarme. Nada máis, moitas gracias. Benega, non fai uso do seu turno, Democracia Ourensana ten a palabra. Moi brevemente, porque son máis das 5 da tarde, como xa estamos a piques de rematar, e estílase neste tipo de eventos acabar, neste tipo de actos acabar con rogos e preguntas, vou facer un rogo e unha pregunta.
Sí, a vostede, porque sei que os rogos e preguntas propiamente ditos se dicen ao goberno, pero eu, como eu o autor da moción, antes de tomar unha decisión a ver que fago ca moción que vostede presenta e en que sentido a voto, voulle facer un rogo. Primeiro, non cambie no discurso do debate o contido da moción. O sea, a moción fala dunha cousa e despois usted ven aquí a falar de todo, hasta meternos unha historia da súa experiencia aquí nesta casa durante anos. Vale, que xa é moi tarde para andar en disquisicións. E a pregunta é, entón, porque ainda non o teño claro, no Concello de Ourense fixemos ben ou fixemos mal co tema dos coches? Porque é que non me quedou claro. Popular, ten a palabra. Gracias, presidente. A ver se cumplo o prometido e non chego a minuto. Unha breve postilla, señor Gómez Pérez, porque parece que desto no aire. Como que a nós nos elixen a dedo, digo, por decreto, porque a todos nos elixen para estar aquí. Hombre, a min elixíronme na mesma fórmula que usted. Ni máis ni menos. E votamos en urna en secreto. O sea, que o que quixo, votou e o que non quixo tamén. En certos sitios houve algunha polémica, como supoño que terían vostedes, pero ao final votamos libremente. E con respecto ao presidente, hombre, eu por lle recordar algo, estuve aquí apuntando mentre falaba vostede, o meu recordo, e que me corrixa, aunque non estamos en horas deso, creo que foi en 4 legislaturas deputado autonómico, foi concelleiro de Esgos que o é, deputado provincial que o é, presidente da Diputación en 3 mandatos, presidente do PP, que é algo interno, pero tamén en 3 congresos, na Xunta do Goberno da Federación Española de Municipios e Provincias, que non vin que nadie aquí o felicitara, vivan las buenas formas, pois presentouse nunha lista única, incluso con xente de vostedes, e tamén foi elixido. É dicir, que aquí elíxenos a todos, e elíxenos porque queren. E dito isto, o que nos ocupa, e moi brevemente, porque teño que cumplir o que prometo como intento sempre, porque este asunto, a verdade é que xa non dá para máis, digo para máis, falando desde o punto de vista serio. Para cachondeo, a verdade é que o que deu e o que seguirá dando, seguro. E eu simplemente digo, señor Gómez Pérez e compañeiros do PSOE, tal e como lles respondeu o presidente da Deputación no seu momento, vostedes atribúense sempre, parece que é patrimonio de vostedes, a cualidade de mestres das boas prácticas. Acabámoslo de ver no tema do financiamento, onde veñen a darnos leccións que o seu máximo líder non cumpre, e iso é evidente, non paga o que debe. Agora, no transporte, seguen a dar leccións esquecendo, e tiña que yo dicir, porque vostede quere que yo diga, non? O Audi, aquel famoso Audi, do señor Touriño, nada que ver que a súa persona que era un caballero. Non abundan por aí, non abundan. Non? O xa famoso Falcon, por suposto, que tamén podía viaxar o señor presidente Sánchez de algunha outra maneira, incluso ás bodas dos familiares, que me parece ben. E rematando, credibilidade, polo que se ve moi pouca ou ningunha, mentiras, unhas cuantas. E isto que está claro, moción revanchista, é evidente a todas luces, porque non souperon pactar con Democracia Ourensana, aunque agora dicen o que, e polo que se ve non dan aceptado que están na oposición. Polo tanto, nada máis. Moitas gracias a todos pola súa asistencia e un conselliño, señor Gómez Pérez, vostede ten capacidade para traer aquí cousas máis serias e non estos enrediños. Moitas gracias. Breve turno de peche, Grupo Socialista. Gracias por o da capacidade. Xo sei que ao mellor pode ter ou ao mellor non, pero, dende logo, eu teño visto aquí debates hasta recordo hasta o cambio climático debido a non sei que de efectos nucleares e non sei onde. Bueno, quero decir, doulle tamén as gracias ao señor Caride, porque me fai vostede máis importante do que son. A verdade é que yo agradezo, porque que me fai a min rogos e preguntas, a min xa me fixeron tantos que teño estado hasta as 12 da noite. Pero, mire, aínda así voulle contestar. O rogo voulle decir, eu non cambiei ningún sentido do debate. Eu falei dos exemplos que se poden facer do bo uso dos cartos públicos. Nada máis. É que dende aquí se poden facer. E se algunha vez ocurre algo ou aparece un regulamento, xa veremos. A pregunta. Vostede
decía si fixeran ben ou mal ali. Sabe o que lle teño que respostar? Parece ser que non o fixeron. Entón, o que estuveron dicindo é mentira porque ainda non o fixeron. Polo tanto, a pregunta é ao revés. Vostede fixo ben ali e faino mal aquí ou ao revés? Claro, ese é o problema. A incongruencia non é miña, a incongruencia de vostede, que vostede ali votou ou dice que aquilo hai que facelo, yo en teoría o vai afirmar, e aquí dice que non hai que facelo. Bueno, xa sei que non se votou, dixen o segundo, se non me escoitou, que en teoría o vai a afirmar, ou vai ao mellor a tomar a decisión. E, polo tanto, eu digo o que digo, e nunca me voto para atrás, e se me equivoco, como no tema de Rosendo, tamén o digo, se non era así. Vale, non hai ningún problema, polo tanto, a resposta é esa, vostedes aínda non o fixeron, venderon algo que non fixeron. Polo tanto, non era unha pregunta para min, terá que ser unha pregunta para o seu alcalde. Vale? En todo caso. E despois, cando falamos de exemplaridade, mira, vou a rematar cunha cuestión. A señora de Ciudadanos, eu fago denuncias públicas e denuncias políticas. Se teño que facer denuncias no xuzgado por outras cuestións, primeiro as decidirá o meu grupo, non eu. Eu non son un grupo unipersonal, como é vostede, aquí, e, dende logo, hai unha serie de persoas que son as que dirixen e tomaremos as decisións cando corresponda, non neste caso, creo, estou xa adiantándome eu a eso, pero facemos denuncias públicas e denuncias políticas e, polo tanto, as denuncias políticas se fan para chamar a atención sobre cuestións que están mal. Se tuviéramos probas de certas cousas, ao mellor algunhas cambiarían, pero hai xente que non se atreve a decir ou a evidentemente, facer fotos de mal uso de cousas. Pero, con esa cuestión en concreto, non fai falta ir ao xuzgado. A mellor ten que facer vostede, que estaba no grupo de goberno. Mire, ao portal de transparencia lle trai fechas de cando coincidía coa mesma persona un día tras outro que había reunións en Madrid e xusto á tarde había partido do Real Madrid. Eso están aí as fechas e coincidían. Non é unha cuestión. Incluso dito por o portavoz naquele momento de Democracia Ourensana, tamén con conciertos incluso de música. Eso non o dixen eu. Entón, as cuestións do bo uso, Plácido, recordo tamén perfectamente, vou poñer un exemplo porque era meu compañeiro de Galiñeiro cando nos destinaron ali, que nós somos obedientes, era de templete, tiñamoslo así establecido. Non é que salíramos e entráramos moito, é que estábamos ali o que tocaba. Que é Miguel Bautista, que seguramente nos este vendo. E ademais lle mando un saludo, porque lle teño aprecio no personal e no político, porque foi un bo alcalde, un gran alcalde, é un tío exemplar. E digo isto, miren por que o traigo. Fíxese vostede, señor Miguel Caride, houve aquí viaxes, nadie fala de que haxa aquí viaxar a non sei onde, cando se viaxou a Argentina con recursos públicos, é cuestionable, para ir ali a entregar tal, é cuestionable, houve un certo debate, houve tal. O señor portavoz do seu grupo, houve un momento que a través das redes sociales ou todo, englobou a todos no mesmo saco. Dixeron que iban ali con cartos públicos e que facían mal uso e todo o demais. Nese momento, Miguel tamén viaxou, pero houve unha diferencia, que tuvo que rectificar o seu portavoz. Porque Miguel foi o único dos que viaxou hasta onde eu coñezo. A mellor me equivoco, pero aquí nadie o desmentiu, que viaxou cos seus propios cartos. E tuveron que vostedes desmentilo. E foi facer un viaxe porque el quixo e pagou do seu peto. Por lo tanto, esas son as cuestións que a veces se debate. E volvo a decir, non é cuestión de números, é cuestión de actitudes. Nada máis, moitas gracias. Rematado o debate, sométese a votación. Votos a favor desta moción? Vostede vota a favor. Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. Punto 19, asuntos de urxencia. Podemos considerar así esa proposta de declaración institucional. Non sei se os voceiros tiveron a ocasión de
de lela. Se lles parece a leo, ou se non, dámola por como queiran, Eu estou aquí para... Por suposto, como teñen coñecemento da mesma, entonces doulle traslado da mesma ao secretario xeral para que incorpore acta como declaración institucional na sesión plenaria de hoxe. Moitas grazas. Punto 20. Comunicacións da Presidencia, dación de conta das relacións de decretos do mes de abril, maio, xuño, xullo e agosto de 2019 e dos seguintes adicionais, 3 de decembro de 2018, 3 de xaneiro e 1 de marzo de 2019. Moitas grazas. Punto 21. Rogos e preguntas. Sí, ten a palabra. Vou a tratar de ser breve, porque eu salín do barco casi de noite, creo que vou volver de noite. Unha cuestión que é a seguinte: fai uns meses, en novembro do 2018, no Concello de Pobra de Tribes redactouse un proxecto de reforma da piscina municipal por un orzamento de 150.000 euros. En febreiro deste mesmo ano hai un informe do arquitecto aquí da Deputación que é o que asesora urbanísticamente o Concello de Tribes, no que se lle pide que o Concello reforme aí unhas pouquiñas cousas, o técnico que redactou o proxecto, unhas pequenas detalles do proxecto, e nese mesmo mes, o 6 de febreiro do 2019, o señor presidente da Deputación asina un convenio co alcalde do Concello de Tribes para acometer esa obra da reforma da piscina municipal de Pobra de Tribes. Ben, en febreiro tamén o técnico corrixe eses pequenos detalles que se lle pedían. O proxecto corrixido é aprobado polo Concello o 25 de febreiro, é remitido aquí á Deputación e aquí na Deputación procédese á súa tramitación para a contratación. O 7 de xuño reúnese a mesa de contratación para a apertura de propostas e o 13 de xuño entra aquí un escrito do alcalde do Concello de Pobra de Tribes dicindo que o proxecto contratado non é o aprobado. O 21 de xuño deste mesmo ano, de 2019, o señor presidente asina unha resolución, a número 2019/3587, na que se desiste do procedemento para a execución da obra denominada primeira fase reforma da piscina municipal no municipio da Proba de Tribes. Ata aquí os feitos. Entonces, a pregunta é moi fácil. Bueno, a semana pasada, no periódico A Rexión, saliu a noticia de que a obra continuaba para diante, que postos en contacto desde a rexión con fuentes de aquí da Deputación que sí que a obra que estaba en marcha, sin embargo, a alcaldesa se lle transmitiu que a obra estaba desistida. Entón, a cuestión é a seguinte, é dicir, aquí houve algún fallo intermedio que non vamos a crucificar a nadie porque entendo eu que ese proxecto que veu aquí o mellor non é o que se aprobou, ou veu aquí un proxecto que é o que se aprobou pero aquí sacouse a concurso. Tampouco se trata de buscar aquí quen foi o que... Bueno, pois aí onde está o fallo ese, senón a pregunta é moi simple. É dicir, hai un orzamento, hai unha aplicación orzamentaria que é a 450.12/762/01 que dotaba con eses 150.000 euros esa obra, e a pregunta é moi sinxela. Os veciños de Tribes van a disfrutar o ano que ven desas piscinas reformadas, adaptadas á normativa vixente, porque a día de hoxe a alcaldesa non sabe nada. Se a obra vai para diante, dende logo a alcaldesa a min o que me transmitiu é que ela non sabe nada e está preocupada, lóxicamente, e a pregunta é tamén en que fase está logo ese procedimento, se volve a estar en fase de contratación, se susanan os erros que había no proxecto ou qual é o procedimento no que se está ahora mismo. Moi ben, a resposta simple á súa sinxela pregunta é sí, que vai adiante a obra, e, en segundo lugar, con relación ao procedimento, dicir que está xa en contratación con todos os trámites en marcha. Agradezco a resposta breve e, ademais, positiva por parte do presidente. E unha segunda cuestión, que isto é máis unha cuestión técnica, pero eu creo que nos afecta a todos os concellos, é a seguinte. Nós temos unha tesoureira que aterrizou ali no barco fai pouco e que nos dixo que estábamos facendo algo irregular, e era que estábamos pagando todo tipo de anuncios que se insertaban no boletín oficial da provincia, cando hai unha legislación, que é a Lei 5/2002 de 4 de abril, que dice que todos aqueles anuncios que sean oficiais, bueno, unha determinada tipoloxía de anuncios que non se deben de pagar.
Bien, ela puxose en contacto coa Diputación, non sei agora mesmo con quen se puxo en contacto, e así se está facendo, pero a partir de aí surdiu un problema, que os anuncios que envía o Concello do Barco para ser publicados se están demorando o máximo que permite a lei. Eu entendo que o mellor é por algún problema técnico ou algún problema de personal, porque, desde logo, os técnicos nosos, Secretaría de Intervención, se nos están queixando de que, dende que se fixo esa reclamación, parece ser que a demora na publicación dos anuncios se está levando o seu máximo de tempo posible. É simplemente unha cuestión que a mí me plantexan os técnicos e que eu traslado aquí. Moitas gracias. Bueno, é unha apreciación que me pon aquí de manifesto e eu informareime sobre a cuestión, pero en ningún caso vexa ningunha relación das que parece suxerir coa preparación ou coa publicación tardía dos anuncios do Barco, en absoluto. Algúna outra cuestión, rogo, pregunta? Non hai? Entón, levántase a sesión. Moitas gracias.